Moi bo día, vamos a tardar 2 minutiños para solucionar un problema técnico. Ben, moi bo día. Imos volver. Sí, esto sí, este sí. Hey, Hola. No. a mesa. Hola, hola. No, este funciona. Este vai ben. Prueba aí. Si funciona. Sí, sí. Si está funcionando. Hola, hola, hola. Sí, agora vai. Ben, bo día e disculpas por esta cuestión técnica. Vamos dar comezo a sesión plenaria de hoxe. Infelizmente, ainda que non nos pareza, hoxe non imos comezar gardando aquí o minuto de silencio no propio pleno, máis porque sairemos a 12 en punto, faremos un descanso, sairemos a gardar un minuto de silencio por dúas mulleres, dous últimos feminicidios acontecidos, un o 17 de decembro en Murcia e outro onte mesmo sabemos na localidade de Viveiro. Pasamos daquela ao que son as intervencións solicitadas por distintas persoas representando os colectivos asociacións no propio tema e 4 intervencións feministas de Carmen Iglesias, de José Beiroa, de Catuxa Lombao e de Roberto Pampín. Imos comezar pola primeira delas, que é a de Carmen Iglesias Vázquez, que quere falar no relativo á situación no servizo da rede de centros socioculturais do Concello. Ten 5 minutos, cando queira. Bo día. Son Carmen Iglesias, delegada sindical na rede de centros socioculturais do Concello de Santiago na empresa Serviplus. Ese servizo tan pouco coidado por este Concello ao longo dos anos. Vou falar dos lotes de animación a monitorado e novas tecnoloxías. Fajamos un pouco de memoria. Ano 2018, 37 traballadoras, 26 a media xornada ou menos, das cales 7 a menos de 10 horas. Neste ano, o persoal da rede de centros convócalle unha folga á nova empresa adxudicataria do servizo, Ferrovial, ante a negativa da mesma de negociar un convenio propio para un servizo totalmente precarizado. A folga acaba por desconvocarse antes de ter lugar tras a mediación do Goberno municipal. No 2019 asínase o convenio propio. Ano 2022, 40 traballadoras, 21 a media xornada ou menos, das cales 13 a menos de 10 horas, e imos subindo.
O persoal da rede de centros convoca unha folga ante a negativa das novas empresas adxudicatarias, Serviplus, Atlantic Ponte e Norintegra, de aplicar o convenio propio ao persoal subrogado. Tras semanas en folga e sen chegar a acordo, as delegadas da CIGA iniciamos judicialmente un conflito colectivo para que se recoñecese a aplicación do convenio propio. A xustiza acaba por darnos a razón. Seguimos en precario, pero cun convenio que nos dignifica un pouco. Ano 2023. Ante unha dobre escala salarial e social no servizo entre traballadoras subrogadas e de nova contratación, solicitamos actualizar un convenio de mínimos para regularizar a situación e dignificar a todo o persoal, mellorando a vez a calidade do servizo. A empresa e a Concellaría de Centros de Xanduro xogan con nosa pelota durante un ano inteiro. A nova negociación depende para a empresa da resolución de conflitos internos entre empresa e Concello. Chamémoslle polo seu nome máis cartos. Ano 2024. 64 traballadoras, 44 a media xornada ou menos, e delas 23 a menos de 10 horas. A negociación do convenio está totalmente estancada, xa en prórroga, e despois de manifestar durante todo o ano os seus problemas económicos, inexistencia de formación, inexistencia de revisións médicas, carencia na reposición de uniformes, problemas na compra do material, problemas para dar horas de programación, problemas que nós tamén puxemos en coñecemento da Concellaría de Centros desde un inicio, sen que se fixese nada, a empresa Serviplus solicitou por rexistro unha rescisión do seu contrato. E así estamos, cunha dobre escala salarial que castiga a quen entrou máis tarde no servizo cun pago da hora ao redor de 3 euros menos, cun convenio caducado que se aplica só a unha parte do persoal, provocando unha dobre escala de dereitos e que non ten trazas de actualizarse. Con 2 meses nos que houbo un atraso no pago das nóminas e os que poden vir. Cunha paga extra que este ano non vai ser, xa está confirmado. Con traballadoras que non poden pagar o combustible para ir traballar a 17 km, poñamos por caso a peregrina, se non cobran a súa nómina ao día. Cunha coordinación na empresa que non hai comunicación e sobre a que o Concello non exerce ningún tipo de supervisión nin control. Cunha imposibilidade da empresa para cubrir días, baixas, excedencias porque ninguén vai traballar se non sabe se vai cobrar a fin de mes. Con 0 euros para material. Cunha solicitude de extinción do contrato por parte da empresa Serviplus que nos deixa ante un futuro inmediato e incerto. Co abandono dun Concello que non ten previsto un plan B ante esta marcha inminente, que pode ser en calquera momento, e que deixaría 64 traballadoras na rúa e un servizo de animación de centros fechado. Cuns pregos que non acaban de saír e que nos van sumir noutro novo proceso de desgaste laboral, social, emocional e humano. As traballadoras da rede de centros, prego tras prego, levamos 20 anos sufrindo a precariedade nas nosas xornadas, salarios, dereitos e na nosa eterna inestabilidade e inseguridade laboral. Podemos considerarnos case que o servizo máis precario do Concello. Estamos cansas, aburridas e, sobre todo, enfadadas de que se nos trata así. Exiximos aquí, públicamente, a todos os grupos, todos, absolutamente todos os que estades nesta Cámara, que este servizo ten que ser internalizado de urxencia. Sabemos que é o Pleno, todas e todos vós, co voso voto, quen decidides o noso futuro, por maioría. Queremos que este Pleno se posicione e vote. Queremos que este servizo se internalice xa. Lari, Sara, Icía, Gisela, Rosa, María, Dolores, Andy, Javier, José, Ángel e Alberto, Javier, Cristian, María, Jaime, Mar, Sandra, Vanessa, Suelki, Teresa, Óscar, Iago, Minia, Adrián, Sandra, profesionais excepcionais que deron anos ao servizo e acabaron por fuxir desta eterna inestabilidade nos últimos 5 anos. Non queremos que a lista medre. A internalización é a única solución. Estamos cansas, é certo, pero o enfado pode máis co cansazo. Faremos todo o que estea na nosa man porque, repito, a internalización é a única solución e a responsabilidade é vosa. Obrigada. Xa sabe que despois o tema tratarase máis adiante, pero que sempre se pode facer o seguimento da sesión por streaming. Ten agora a palabra Xosé Beiroa en relación á moción relativa ás peticións da veciñanza da Almáciga cando queira. Ola, bo día. Os que chegamos a Almáciga andando o ano 87, teñemos que contarvos un pouco que naquel momento, que hoxe é un dos parques máis bonitos de Compostela, por certo, abandonado, era todavía unha campa onde todavía habitaban ciganos, animales e demais cousas. A continuación fomos tratando, organizándonos os veciños en diversos colectivos e fomos logrando unha serie de cousas, como o parque que temos e tal.
Pero temos unha cousa pendente. Levamos fai moitos anos insistindo no tema da mobilidade, sobre todo que é o tema do autobús. Na Almáciga vive xente xa que supera os 70 anos e sería moito importante que contemplara esa posibilidade de darlle unha solución a esa xente. Os tempos foron cambiando, e si é certo. Outra cousa tamén que temos con respecto á mobilidade é o tema de Santa Clara. Agora, cando baixaba para Acó, acabo de ver como 5 ou 6 carros invadían as aceras do lado noso, dos peóns. Falei outro día co concelleiro, algo intentaron facer, de todas formas eu penso que se non se soluciona habrá que colocar uns volardos. Contarvos que, ademais, ao longo destes anos participamos desde o goberno do UCD cando chegamos, ao segundo goberno do PSOE, ao terceiro do PSOE, ao cuarto do PP, con o señor Cidrás, e así fomos conquistando unha serie de cousas. O parque, o local social, que ademais é curioso, non lo cede o señor Cidrás do Partido Popular. Nunca escoitei a ningún destes grupos que presumiran ou intentaran presumir do que nos foron dando aos veciños. Non nos deron nada. É todo froito dun traballo, dunha loita social que fomos levando os colectivos que están dentro dos barrios de Compostela. Eu agradeceríamos moitos, que agora estás aquí presentes, que o bairro non é ir unha hora e velo, pasar. Non, o bairro hai que camiñalo. E que mellor sabemos o que acontece no bairro somos os que vivimos nel, os que moramos, os que andamos, os que camiñamos. Tamén lle habíamos dito fai tempo a alguén do Concello de que un parque sin vida é un parque morto. Demostrouse. O que se acaba de facer ca cativada abaixo. É un compromiso que fixo o señor Bugallo na campaña electoral, non nesta, na anterior, cando salíamos do planteamento que estaban para as eleccións, a presidenta comentoulle a Pepe: sería boa idea facer un parque aquí? Compromiso dixo: sí, non vos preocupedes. Testigo desto é Gonzalo Muiños, Emil e tal. Sempre se intentou. E de agora, no bo tempo, e veredes como o barrio e a campa ten vida, ca cativada, cos pícaros xogando, todo eso. Eu pouco máis vos teño que dicir. Non sei se hoxe a miña estancia aquí valerá para algo. Non é a primeira vez que petamos na porta. De todas formas, non estaría mal que vos lembrara unha cantiga de Fusan os ventos. Non queremos berzas con unto, nin navisas con aceite. Non queremos nos ir a vaca e que outros nos leven a leite. Saúde e terra, e mobilidade. Adiante. Eu rematei. Obrigada. Como dixen antes tamén, esta cuestión será tratada máis adiante. Pasamos agora á intervención de Catuxa Lombao, que fala en relación coa moción que ten que ver coa solicitude do CEIP das Fontiñas. Ela fala como secretaria da AMPA do CEIP das Fontiñas, cando queira. Bo día a todos e todas. Son a secretaria da AMPA Fontela do CEIP das Fontiñas e veño en representación da mesma para solicitarlles expresamente que apoien a moción presentada polo PSDG-PSOE relativa á sustitución do patio cuberto do Centro de Educación Infantil e Primaria das Fontiñas por un pabillón deportivo. O patio cuberto é o espazo que se emprega no cole tanto para impartir as clases lectivas da asignatura de Educación Física como espazo de lecer nos recreos e tras o uso do servizo de comedor, así como para realizar nel diversas actividades extraescolares organizadas pola AMPA, como o judo ou patinaxe. Tamén é un dos espazos que utiliza o Club ADB das Fontiñas, club no que están inscritos alumnos de moitos centros de Santiago e o que se están vendo continuamente afectados polas deficiencias que nel hai. Teño 2 fillas, e entre as 2 levamos xa 10 anos como usuarias deste patio. Non lembro un ano que por un motivo ou outro non se convertira nun espazo inutilizable, con todas as consecuencias que iso implica, deixar de impartir educación física, nenos mollados logo do recreo ou do comedor, suspensión de actividades extraescolares pola imposibilidade de realizalas, con todos os prexuizos que nunha sociedade como a nosa implica, xa que se dificulta ou directamente se impide a conciliación das familias. Chegamos incluso a ter que suspender actividades extraescolares organizadas pola AMPA como baile galego ou skate por non chegar a un número mínimo de inscritos polo triste motivo de non poder garantizar que se celebre a actividade todos os días que se impartía. Este espazo é empregado habitualmente por máis de 400 alumnos,
E foi obxecto de numerosas intervencións menores, tanto do Concello como da Xunta, que nunca conseguiron solucionar este problema. Este outono chegamos a ter ata 3 palmos de auga, o que fai que os nosos escolares se vexan moi prexudicados. Sen ir máis lonxe, onte, que tampouco foi un día que chovera tanto, o estado do patio cuberto fixo que fose absolutamente imposible que o Club ADB das Fontiñas puidese ter os entrenamentos que tiña establecidos para ontes. E tivo que suspender a actividade comunicando a AMPA unha hora antes da celebración da mesma, por enésima vez no que xa levamos deste curso. Polo tanto, solicitámosles a todos os grupos municipais que apoien a moción presentada polo PSDG e PSOE para buscar unha solución definitiva para este problema. Non podemos seguir poñendo parches a algo que non se soluciona, nin poñendo portas, nin limpando canalóns. Animo vos a todos que veñades ao cole das Fontiñas calquer día de choiva normal como hoxe e vexades ás 2 da tarde en que estado está ese patio cuberto, en que estado están os nosos cativos que están ali. Grazas. Moitas grazas. Tamén será debatida ao longo desta sesión. Esta cuestión xa o dicimos máis tarde, pero tamén se pode facer ese seguimento a través do streaming. E pasamos á última das intervencións, neste caso de Roberto Pampín, relativa a unha moción que fala da posibilidade de que Santiago presente a súa candidatura como cidade creativa da artesanía e das artes populares, cando queira. Bo día. Señora alcaldesa, señores e señores membros da Corporación Municipal, son Roberto Pampín Tato, presidente durante 12 anos do Gremio de Ouribes de Compostela desde o 2007 ao 2019 e actualmente son membro da xunta directiva desta asociación. Son orfebre, ademais son fillo de orfebre, irmán de orfebres e pai de orfebre. Desde neno comprobei na miña casa o aprecio e admiración que os ouribes de Compostela despertan lonxe das nosas fronteiras. Sería incontable nomear as institucións, as ollerías, as entidades religiosas e cidadáns particulares que levan realizando encargos de pezas na miña casa desde hai tantas décadas. Esas pezas que encontran hoxe espalladas por todo o mundo. Como anécdota, podo mencionar que incluso para a alcaldía de algunha das máis cinematográficas e icónicas cidades do planeta se teñen enviado pezas da nosa ourivería e desde os nosos talleres. Esta admiración que despertamos dá conta de que a ourivería é unha imaxe esencial na proxección exterior da cidade de Santiago, unha imaxe que levamos proxectando a quenes nos visitan desde hai de máis de 1000 anos. Antes de existir a catedral que temos aquí ao noso carón, xa estábamos os ouribes traballando en Compostela. Por iso todo, e este esforzo e todo o proxecto que trate de alcanzar a conservación dos nosos oficios, máis as centrais, debe concitar o apoio desta corporación municipal. Formamos parte da personalidade desta cidade e constituímos unha aportación a Compostela, a personalidade artística e universal, sendo oficios genuinamente composteláns. Somos, ao mesmo tempo, un xeito de universalizar Compostela. Por tanto, consideramos que a ourivería de Compostela reúne méritos para que Santiago sexa incluída como cidade creativa da artesanía e das artes populares pola UNESCO. Esta declaración, a vos seguro, permitiría afrontar novos proxectos de conservación, de transmisión do saber e promoción dos oficios da pratería e da cevichería de Santiago. E permitiría optar ao financiamento de actividades de difusión procedentes de institucións nacionais e internacionais. Por iso, agradecemos a iniciativa do Grupo Municipal Propoñente e solicitamos o apoio a toda esta corporación para a moción. Para a cidade, supondría unha oportunidade de destacar a súa personalidade, a súa singularidade, ao tempo que destacarse novamente como centro artístico de referencia a nivel de formación, inspiración e centro de traballo. Considerando a sensibilidade que este pleno ven amosando con ouribes de Compostela, agardamos contar co seu voto favorable e co seu posterior traballo conxunto a prol de conquistar o obxectivo. No meu nome e no do gremio que veño representar, damos as gracias. Grazas a vostede, como xa foi dito, estas cuestións trataránse máis tarde ao longo da sesión plenaria. Imos pasar logo xa ao inicio da sesión plenaria. Comezamos polo tema dos asuntos urxentes que teríamos que aprobar a súa declaración de urxencia. Temos dúas cuestións, unha, a aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 2024 REC 05 para aprobar gastos registrados na conta 413 e outros gastos e unha toma de coñecemento do estado de execución do orzamento xeral no cuarto trimestre do exercicio 2024. Entón, se queren, pasamos a declarar a urxencia destas cuestións para incorporalas ao pleno. Votos a favor desta incorporación? Votos en contra?
Abstencións? Ben, quedan aprobadas, serán feitas ao final dos asuntos económicos. Comezamos logo xa coa orde do día. A primeira é a aprobación se procede de actas de sesións anteriores. Non sei se hai algún problema, algunha cuestión sobre as actas. Non, dámolas por aprobadas e pasamos ao primeiro punto daquela que é o levantamento do reparo formulado pola intervención xeral sobre as facturas contables F/2024/1974, F/2024/2439, F/2024/2951, F/2024/3454, F/2024/4020, F/2024/40 4389, F/2024/4709 e F/2024/5467 por un importe total de 13.230 euros con 10 céntimos. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, moi bo día a todos e a todas, e aínda que penso que xa marcharon pois tamén as 4 persoas que acaban de falar, porque, bueno, é moi importante tamén a participación da cidadanía neste pleno. Esta cuestión da que vamos a falar agora xa veu o pleno en anteriores ocasións e xa o tratamos varias veces, tanto aquí como na Comisión de Facenda. Trátase do contrato de asistencia para a recollida, verificación e sistematización dos datos das persoas usuarias dos servizos xestionados polo Departamento de Educación, co fin de simplificar os procesos de inscripción ás actividades e facilitar o tratamento posterior por parte dos servizos municipais. O Departamento de Educación é a unidade administrativa quen lle corresponde velar polo efectivo cumprimento destes contratos. Como xa explicamos varias veces aquí, ata principios do ano pasado eran as empresas adxudicatarias as que cobraban directamente as familias por este servizo e dende xaneiro do pasado ano pasou a facelo o Concello. Por tanto, entendemos que é o Departamento de Educación quen ten que recoller, verificar e sistematizar os datos das persoas usuarias destes servizos. Precisouse dun tempo para que tanto o persoal do Departamento de Educación como as empresas se adaptasen a mecanizar este traballo e durante este tempo fixo falta esta asistencia externa. Neste momento xa non fai falta, xa o persoal do Departamento é quen fai isto sin ese apoio externo, xa que este contrato rematou o pasado día 5 de decembro. A intervención municipal considera que o gasto das facturas das que estamos falando debería terse imputado á política de gasto 93, que é a que comprende os gastos correntes da administración financiera da entidade, e non a política de gasto 32, tal e como se fixo, que comprende os gastos derivados da creación, conservación e funcionamento dos centros e institucións de ensinanza e os seus servizos complementarios. Ao non considerar a aplicación proposta para a imputación do gasto contraído a axeitada a natureza deste, a intervención municipal repara estas facturas. O traballo feito por esta empresa, insisto, como comentaba ao principio, é un traballo propio de asistencia técnica ao Departamento de Educación, é dicir, a empresa non fixo traballo ningún, nin de recadación, nin de liquidación de prezos públicos. Polo tanto, é este quen ten que xestionar o contrato e é na política de gasto correspondente aos servizos educativos onde ten que ir enmarcada. Por todo isto, propoñemos a este pleno, con esta argumentación, a resolución da discrepancia e o levantamento do reparo. Moitas grazas. Moitas grazas polo Partido Grupo Municipal Socialista, señora Val, cando que. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, agradecer as intervencións de Carmen Iglesias, de Xosé Beiroa, de Cartuxa Lombau e de Roberto Pampín, bueno, que viñeron aquí a expoñer a este pleno da Corporación Municipal as súas importantes demandas que dunha ou doutra maneira, pois espero que todas sean tidas en conta porque realmente son necesidades que se deben de atender. En segundo lugar, e permítanme que utilice solo un minuto desta intervención, non está correndo tempo, alcaldesa, simplemente o digo, pero para agradecer, bueno, hoxe último día de traballo do director de área de réxime interno e de contratación, permítanme a licencia de agradecerlle o traballo, os servicios prestados durante estes anos que estuvo traballando no Concello. Sempre digo que se fixeron moitas cousas en un período de tempo máis ben corto e convulso, porque non podemos esquecer que pasamos unha pandemia que nos obligou a retrasar algúns dos proxectos que tiñamos en mente, pero que a pesar de todo, pois os executamos prácticamente na súa totalidade durante o anterior mandato e algúns pois acabaron de concluir este mandato. Estou me referindo esencialmente ao proceso de estabilización, homologacións de niveis, incluso a RPT que vostedes concluíron, pero que
porque, sin dúbida, o traballo de codificación de postos de traballo se fixo na anterior legislatura, concursos que se están agora celebrando, ofertas de emprego público. A verdade é que, bueno, sempre me din na miña casa que de ben nacidos ser agradecidos e, dende logo, bueno, quero mostrar o agradecemento por parte do Grupo Municipal de Socialista, e, en concreto, se me permiten a licencia por parte desta concelleira, pois a importante labor e o incansable traballo e lealdade que sempre tuvo este traballador, este servidor público coa organización municipal. Polo demais, e entrando neste fondo do asunto, xa sabe a concelleira que o voto do Grupo Municipal Socialista vai a ser a favor. Así votamos en falta na súa intervención o esencial, ao fin e ao cabo de todo deste problema, por decirlo así, como está a situación da tramitación dos prezos públicos bonificados, que realmente axudará a xestionar mellor o que é este problema e, sobre todo, tamén permitirá ás familias saber xa de antemán se poden acceder a unhas exencións ou unhas bonificacións no servicio de comedor, sin ter que estar a expensa de unha resolución de convocatoria de axudas. E tamén, bueno, tamén moi importante como está o proceso de parametrización deste tipo de ingreso a través da aplicación de xestión de ingresos de estima. Polo demais, bueno, esperando que a concelleira nos conteste na súa intervención sobre estes dous asuntos, manifestar o voto a favor do Grupo Municipal Socialista. Gracias. Grazas polo Partido Popular, señor Rubio, cando queira. Bo día a todas e a todos. Súmome os agradecementos das persoas das 4 intervencións ao inicio deste pleno. Temos outro levantamento de reparo por parte da intervención xeral sobre un gasto que efectivamente levouse a cabo por parte do Concello. A min, persoalmente, chámame a atención que un gasto que, como ben dixo a concelleira na súa intervención, a señora Louzao, que non é novo. É un gasto que xa había o ano pasado e que volveuse a imputar mal nun exemplo do que ao final falamos de que si é no 93, no 32, e ao final hai un fornecedor deste Concello que leva meses en cobrar de novo unha factura. Si eu collo a proposta de resolución que teño na documentación de educación, falase de 8 facturas, igual que no punto deste pleno, pero si despois vou os informes de reparo, de fiscalización, figúranme 7 facturas solo nestes informes. Non sei se é porque non teño toda a documentación ou porque solo nestes informes de reparo, no informe 1490, falase da factura 2439, 4709, 5467. No informe de fiscalización 958 falase da factura 2951 e no informe de fiscalización 1270 falase da factura 3454, 4020 e 4389, faltando da relación que veñen na proposta de resolución o informe de fiscalización da factura 1974. Non sei se é correcto, se eu non teño esa documentación, ou se imos votar un levantamento de reparos sin existir ese informe da intervención municipal. Entón, se mo poden aclarar, agradecería yo. Moitas grazas. Grazas. Tempo para a réplica da señora Louzao. Estou revisando o listado de facturas, porque uno que teño aquí está a 1974, pero espera que... Si queres, aclarámoslo co señor interventor, sin problemas. A verdade é que non repasei o listado de facturas, hai 3 informes. Espera que o miramos. Bueno, se non, en todo caso, por explicar, se non, esa factura, evidentemente, se non está no informe, entendo que non se poderá levantar o reparo desa factura. Non é que sigamos incurrindo no mesmo erro, que a anterior vez que falei aquí eran as primeiras facturas do contrato, agora veñen outras, e xa lles adianto que queda unha dos 5 días de decembro, como dicía, remata o contrato 5 de decembro, queda unha que quedará para despois, pero parecíanos importante aprobar estas efectivamente para que a empresa cobrara todas estas, a pesar de que iso significa que teremos que volver unha vez máis a dar a mesma explicación, o cal podíamos evitar, pero non nos parecía o correcto. E en relación ao
ao que comentaba a compañera Marta Val, este é un punto económico, se me permiten, voume cinxir o que di o regulamento do Pleno, aquí estamos facendo un levantamento de reparo, polo tanto, diso é do que creo que debemos falar, o cal non quita que cando considere a señora Val ou calquera outra persoa da corporación, podamos falar do resto dos puntos, sen necesidade de vir ao Pleno, en calquera momento saben que estou a súa disposición, pero este é un punto económico, entón, se me permiten, vámonos cinxir a esta cuestión. Tempo para a señora Abal. Espere, agora sí que yo poño. Nada, teño que reconocer que me deixa un pouco sorprendida, vamos a dicir a palabra, porque realmente se estamos en este punto é porque esta situación aínda non se resolveu, as cousas como son. Este servicio foi contratado precisamente porque o ingreso non estaba parametrizado, o ingreso non estaba a través do sistema de aplicación de ingresos. Foi unha empresa que realmente nos axudou a defender un pouco, a entender un pouco como se comportaba esta tipoloxía de ingresos, dándonos as pautas necesarias precisamente para a súa parametrización a través do sistema de xestión de ingresos. Entonces entendemos, a verdade, que a pregunta é super oportuna e necesaria realmente, porque é para poñer fin a realmente un problema de xestión que dende logo alixeraría moito a situación do Concello. E despois, por outro punto, pois tamén sí que está vinculado, porque xa fai máis dun ano que o Grupo Municipal Socialista trouxo a este pleno a moción ou proposición, non me acordo moi ben, que foi aprobada por unanimidade para a aprobación de precios públicos bonificados ou exencións, e nada sabemos ao respecto. Entonces, bueno, pues sí que nos aparece a caída que polo menos un mínimo de explicación por parte da concelleira. Nada máis. Ten a palabra o señor Rubio, cando queira. Sigo sin ter claro se os informes de Vai mirar, fiscalización... está comprobando o interventor e agora vai dicir se está incorporada e se non retiraríamola, pero acabe a intervención e logo comentámolo. Vale. Non, pero gustaríame sabelo antes de rematar a miña intervención. Vale, pois entón esperemos un momento, claro. A ver se... Ola, bons días a todos e a todas. Eu estou comprobando os informes e sí que é certo que os 3 informes que asinei eu non estaba a factura na que se refire o concelleiro, pero a 1974 estaba informada polo anterior interventor. Eu non sei se a remitiron ou non a remitiro. Aquí o secretario pode dicilo, porque eu non remito a documentación. Ese informe non asinei eu, xa había informado a previo polo anterior interventor. Entendemos daquela que sí que está a documentación, non? Enviado. Espere, que está o señor secretario. Estou preguntando ao secretario. Desde logo no expediente electrónico está. Vamos comprobar se na ficha remitida está. Se me permiten, pois está incluído no expediente electrónico, pero efectivamente na ficha que se remiteu non está, porque trátase dun documento que lle falta asinatura de órgano. Entón, nas fichas que se remiten só se
a aplicación só inclúe os documentos que levan un tipo de sinatura electrónica. Entón, non sei que puido pasar para que non se incluíra, porque efectivamente no expediente electrónico está, a ficha foi incorporado o 9 de decembro, a ficha do expediente xerouse o día 11. Xa digo, realmente non sei que cuestión técnica puido suceder para que non se incorporara a ficha. Ben, acabe a intervención logo, comprobado xa, como dixo o secretario. Sí, nada, erros. Había dúas opcións, ou que non estivera incluída a documentación, ou o que sería peor que non houbera ese informe de fiscalización pois por calqueira cousa, non? A min gustaríame, imos absternos nesta votación, pero gustaríame que ao final, antes do pleno, igual que, bueno, revisáramos entre todos tamén as documentacións que se facilitan. Moitas grazas. Pois grazas pola súa intervención e así o faremos. Pasamos á votación, señor secretario. Levantamento de reparo formulado pola intervención xeral sobre as facturas contables F 2024-1974, F 2024-2439, F 2024-2951, F 2024-3454, F 2024-4020, F 2024-4389, F 2024-4709 e F 2024-5467, por importe total de 13.230 euros con 10 céntimos. Votos a favor? Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupo municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos ao seguinte punto, un levantamento de reparo formulado por intervención no informe de fiscalización 1445/2024 sobre a factura emitida pola Fundación Carlos Casares. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, bo día de novo e digo pola sorpresa que comentaba a compañera Marta Val, simplemente porque, como xa falamos varias veces na Xunta de Portavoces e desde logo esta concelleira vai nos respetar, vou a cinxirme, como dicía, aos temas dos que traten os puntos que traemos aquí. O cal non quere decir, saben vostedes, que eu non teño ningún problema en falar en absoluto e que estamos traballando no parte final xa desa ordenanza reguladora para que non vexa que non é unha cuestión de esconder a información para nada. No caso do que falamos agora, falamos dunha factura da Fundación Carlos Casares de importe de 5.957 euros pola organización e xestión das cuartas coordenadas Diálogos Literarios que se celebraron o 12 de xuño deste ano na Praza da Quintana. Considera a intervención municipal que non estamos ante un contrato administrativo porque o Concello non recibiu contraprestación a cambio deste gasto e que, polo tanto, é unha actuación de fomento e a relación debería ser unha subvención. En consecuencia, a aplicación orzamentaria que se debería imputar este gasto tería que ser, segundo a intervención, no capítulo 4 en lugar do capítulo 2. O contrato realizado coa Fundación Carlos Casares forma parte da programación literaria da SELIC que se celebrou en xuño deste ano e en cuxo seo tiveron lugar o día 12 todas estas actividades. A estrea dun videoensaio, a presentación de 2 libros con lectura e comentarios por parte das persoas autoras e 2 actuacións musicais para acompañar esas presentacións con recitais. Por tanto, queda claro que si hai unha contraprestación, xa que son actividades que o Concello contrata para a Semana do Libro de Compostela, SELIC, que organiza, como saben vostedes, cada ano no mes de xuño nunha carpa colocada para iso na Praza da Quintana. A colaboración con diversas entidades galegas do ámbito literario é unha liña de actuación promovida polo Concello dentro da SELIC co obxectivo de enriquecer e agrandar a programación, ademais de achegar múltiples propostas e puntos de vista a unha programación de por sí xa plural. Como acredita o expediente, o traballo foi efectivamente realizado e puideron gozar desas actividades os centos de composteláns e compostelás e persoas visitantes que pasaron pola carpa da SELIC ese 12 de xuño deste ano. Corresponde, por tanto, satisfacer a factura para non incorrer en enriquecemento inxusto. Por tanto, entendemos que queda aclarada a contraprestación e propoñemos ao Pleno que apoie o levantamento deste reparo. Moitas grazas. Grazas polo Grupo Municipal Socialista, señora Val, cando queira. Moitas gracias, nada. Simplemente manifestar o voto a favor do Grupo Municipal Socialista. Está totalmente claro o problema do que adoece o expediente e compartimos a exposición que se acaba de facer, con lo cual, pois, votamos a favor. Moitas grazas polo Partido Popular. Señora Baleato, cando queira.
Bo día a todas e a todos. Neste pleno véspera do Nadal, gustaríame ser o máis amable posible, pero póñeme moi difícil polo reparo. E que o reparo é o que é. Non é obviamente unha felicitación, senón o contrario, non é un sobresaliente, nin un aprobado, senón un suspenso, e non é un piropo, senón unha crítica. E que un reparo non pode ser obxecto de eloxio en ningún caso, nin tampouco podemos pasar de costas. O reparo, na miña opinión, señora Louzao, debe ser obxecto do máis duro dos reproches administrativos. En primeiro lugar, gustaríame reflexionar sobre o refrán "ninguén naceu aprendido". É obvio que vostedes aínda teñen moito por aprender, pero deberían facelo algo máis rápido porque xa levan máis dun ano e medio gobernando e o ritmo de aprendizaxe está a ser lento. Teñen técnicos e teñen asesores e teñen un informe moi claro no expediente do que deberían aprender de cara ao futuro, polo que agardamos que esta confusión non se volva a producir e pediremos aos Reis Magos que nos deixen para todos os membros desta corporación lucidez e coñecementos xurídicos para actuar co maior rigor e coa maior dilixencia posible. Pero este refrán fíxome pensar máis alá das súas 19 letras e de que hoxe é día 19 de decembro nunha das 14 obras de misericordia, aquela de ensinar o que non sabe. E cando falamos de ensinar ou de aprender, tamén me ven a figura do mestre, esa persoa que nos ensina algo que nos deixa a súa pegada e que nos prepara para o futuro. Eu agardo que vostedes aprendan deste informe, que o consideren obra, neste caso, do seu mestre, e que fagan del o seu manual de cabeceira, ou mesmo un mandamento na xestión orzamentaria, porque, ademais de ser técnicamente impecable, é un bo resumo dos moitos manuais de dereito administrativo e de xestión orzamentaria. Por suposto que eu non pretendo ser a súa mestra, pero sí me gustaría sinalarlles nesta intervención un par de cuestións. É moi importante a natureza xurídico do gasto. Non é o mesmo unha subvención que un convenio de colaboración en actividades de interese común que un contrato administrativo. E a súa distinción radica nunha diferencia de grao atendendo ao interese progresivo da Administración na actividade a desenvolver. A subvención viría a representar simplemente a achega de fondos públicos a fondo perdido acompañado da carga de desenvolvemento dunha actividade a cargo do particular da que se considera que está presente unha finalidade pública. O convenio administrativo de colaboración nunha actividade de interese xeral suporía un maior grao de interese da Administración na actividade e unha participación desta no seu desenvolvemento, utilizando os mecanismos deseñados no convenio ata o punto que nos permitiría falar non dunha mera subvención dunha Administración, senón da existencia dun concurso de achegas entre a Administración e a entidade coa que se convenia. E o contrato administrativo é un negocio xurídico sometido á Lei de Contratos do Sector Público e implica a existencia dunha contraprestación e normalmente perseguen a equivalencia entre os beneficios e as obrigas asumidas polas partes. Esta peculiaridade apréciase tamén no artigo 1274 do Código Civil, onde se indica que os contratos generosos enténdense por causa para cada parte contratante a prestación ou promesa dunha causa ou servizo pola outra parte. Con respecto á segunda cuestión que lles quería indicar é que a partida orzamentaria e o crédito, por suposto, dependen da natureza xurídica que teña o acto e a súa cualificación dun gasto como contrato ou como subvención, como vostede dicía, determina, polo tanto, a súa clasificación económica e, por conseguinte, a existencia de crédito axeitado e suficiente, que neste caso, como sinala a intervención municipal, non existe, o que determina a nulidade de pleno dereito do acordo adoptado sen prexuízo, ademais, das responsabilidades a que isto dera lugar. Coa súa actuación vulnérase, polo tanto, o artigo 2 da Lei Xeral de Subvencións, o artigo 172 da Lei Reguladora das Facendas Locais, o artigo 173.5 da Lei Reguladora das Facendas Locais e o artigo 47 da Lei de Procedemento Administrativo Común. Non sei se son verdadeiramente conscientes do que implica o reparo ou a nulidade dos actos administrativos, pero como xa antes mencionei as obras de misericordia e os mandamentos, agora vou falar, se mo permiten, dos pecados. E a nulidade dun acto administrativo e desde o máis absoluto dos respectos é un pecado administrativo. Non é un mal menor. En caso de que concorra, os seus efectos serán desde a súa orixe e provocan a desaparición, darse por eliminado o acto administrativo do ordenamento xurídico.
Polo tanto, e para rematar, ademais da reprobación que debemos facer neste acto e o suspenso na tarefa de xestión, lembrolles que esta praxe pode levar aparellada a responsabilidade administrativa patrimonial das autoridades do persoal ao servicio das administracións públicas, responsabilidade derivadas da Lei de Transparencia, Acceso a Información Pública e Goberno, responsabilidade contable e, incluso no peor dos casos, responsabilidade penal. Moitísimas grazas, nada máis. Grazas, señora Baleato. Tempo para a señora Louzao, se quere comentar algo. A verdade é que logrou sorprenderme, señora Baleato. Non esperaba eu que neste punto falase vostede de misericordia e pecados. Eu creo que xa quedou perfectamente explicado por que consideramos que é un contrato e cales foron as contraprestacións e que, por tanto, só queda aprobalo, entón pouco máis teño que engadir. Grazas, señora Val, señora Baleato. Pasamos á votación logo, señor secretario. Levantamento de reparo formulado pola intervención no informe de fiscalización 1445/2024 sobre a factura emitida pola Fundación Carlos Casares. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela, Verte e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos ao punto número 4, levantamento de reparo das facturas F/2024/4078 e F/2024/4388 do Centro Xestor 30 de Deportes. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, bo día a todos e a todas. As facturas referenciadas corresponden a dous proveedores e suman o importe de 12.293,78 euros e atinxen a contratos para a realización dos Xogos do Eixo Atlántico e a organización dun evento de judo en instalacións municipais. Os Xogos do Eixo Atlántico son un evento deportivo que se desenvolve no marco da Asociación de Entidades do mesmo nome da que forman parte distintos concellos e cámaras municipais. Desde o seu inicio, o Concello de Santiago participou con seleccións deportivas sub-16 de diferentes modalidades. Os e as deportistas que integran a representación compostelá son seleccionados polo Concello de Santiago a través da colaboración con distintas entidades deportivas sen ánimo de lucro. É o Concello a entidade responsable, organizadora ou participante no evento, segundo onde se celebra a edición, e quen require ter os servizos ou as administracións que precisa de non contar cos medios propios dispoñibles. Recorre, polo tanto, a realizar os contratos necesarios, neste caso menores, por razón da súa contía, para obter o que precisa para desenvolver a competición. En consecuencia, existe unha contraprestación que motiva o procedimento seguido. Respecto á factura emitida polo Servizo de Organización da quinta xornada de Liga Galega Rías Altas de Judo, 4.185 euros, a entidade contratada, o Compostela Judo Club, como se acredita no expediente, realizou as prestacións encomendadas, dado que o Departamento de Deportes non dispón dos medios técnicos específicos necesarios para leválas a cabo. E corresponde, polo tanto, satisfacer o gasto para non incorrer en enriquecemento inxusto. A segunda das facturas, emitida por Deportes Caneda SL, corresponde á suministración do equipamento necesario para a participación dos equipos na competición, por un importe de 8.128,78 euros, que foi efectivamente entregado, como acredita o expediente, e cuxo custo compre satisfacer pola mesma razón. Á vista do exposto, solicito o apoio do Pleno para ordenar o levantamento do reparo e recoñecer as obrigas por un importe total de 12.293,78 euros. Obrigada, señora Lueiro. Polo Grupo Municipal Socialista, señora Val. Nada, simplemente manifestar o voto a favor do Grupo Municipal Socialista. Grazas polo Partido Popular, señor de la Fuente. Bos días a todos. Pois estamos ante un novo levantamento de reparo, nesta ocasión por utilizar, según manifesta o informe de intervención, a contratación de un modo inadecuado cando, segundo o tipo de prestación, debería haberse tramitado un expediente de subvención en lugar dun contrato administrativo. Estamos ante unha nova aportación do BNG ao xa profuso e largo catálogo de irregularidades na xestión administrativa con que nos está mostrando nesta legislatura. Se están mostrando tremendamente creativos nas irregularidades administrativas. Sin dúbida, un exemplo magnífico da conveniencia de artellar mecanismos regulamentarios, regrados, xustos e equitativos para canalizar cara ao deporto as políticas de fomento que debe realizar o Concello. Estamos convencidos da necesidade de regulamentar a distribución e a asignación destes cartos. Necesidade que a proliferación excesiva, entendemos, e non sempre ben justificada, de levantamentos de reparo e recoñecementos extraxudiciais está poñendo de manifesto. Por iso presentamos en xullo
unha moción que trataba de aportar algo de racionalidade e sistema á política de fomento da actividade deportiva do Concello. Debatimos, como dicía, no pleno de xullo pasado unha moción do Partido Popular que perseguía que o Concello elaborara unha normativa reguladora dos convenios que se formalizan con clubes, con entidades deportivas e para a celebración de eventos deportivos, a través dos que se canalizan gran parte da política de subvencións cara ao deporte que practica o Concello. Entre outras cousas, para dotar de certa axilidade, de certo sistema, de certa racionalidade e de certa equidade a esa parte da xestión que é tan importante para a viabilidade de clubes e entidades deportivas. E a concelleira respondeume naquel pleno de forma moi gráfica, incluso de forma simpática, o recordará, tarde piaches, me dixo. Tarde piaba, segundo a concelleira, porque curiosamente había uns días que precisamente o goberno local se había posto a traballar xunto ca Universidade de Santiago nese aspecto, que benéfica casualidade, facendo a necesidade de virtude nos acusaba, creo que tamén con humor, a oposición de andar a remolque das iniciativas do goberno. O certo é que a moción foi aprobada por unanimidade, pero como na maioría dos casos, 5 meses despois nada sabemos desa regulamentación, nin siquiera si se está traballando nela. Non dubidamos que a Administración Municipal debe incentivar, fomentar, apoiar a actividade deportiva, tamén mediante a disposición de fondos para activar e favorecer a práctica deportiva, pero debemos evitar que os clubes e deportistas acaben preguntándose realmente si existen criterios deportivos obxectivos de acceso a esa financiación. E que non ocorra como ahora, que a ausencia de normativa ou de criterios, polo menos coñecidos, non fai máis que xerar a inevitable e fundada sospeita de certa arbitrariedade. Mellorar a financiación de actividades e clubes con un proceso regrado, obxectivo e equitativo que hoxe non existe é unha necesidade que a xestión destes levantamentos de reparo pon de manifesto e que chegou, entendemos, o momento de atender. É necesario acabar coa imaxe de que o Concello reparte cartos segundo criterios caprichosos. Coa normativa que propuxemos elaborar, e vostedes non son quen de redactar, huberamos librado desta situación, de situacións como esta. A súa falta de interés en sacar adiante aquel acordo plenario non fai máis que alimentar a sospeita de que, en realidade, se atopan cómodos xestionando o orzamento de deportes sen regras, sen criterios e sen equidade. Non vamos a votar a favor deste levantamento de reparo. Grazas, señor de la Fuente. Se quere comentar algo, señora Lueiro. Non, señora Val. Señor de la Fuente. Pasamos á votación logo, señor secretario. Levantamento de reparo das facturas F 2024 4078 e F 2024 4388 do Centro Xestor 30 Deportes. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e PSOE. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupo municipal do Partido Popular, apróbase. Pasamos daquela ao debate conxunto por acordo da Xunta de Portavoces dos puntos 5, 6 e do punto de urxencia incorporado ao comezo deste pleno. Os puntos fan referencia á aprobación de expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 2024 REC 03 e REC 04 e REC 05 para aprobar gastos registrados na conta 413 e outros gastos. Ten a palabra o señor César. Obrigado, alcaldesa. Tamén quero agradecer aos grupos da oposición que aceptasen introducir por urxencia na orde de traballos deste pleno o expediente 2024 REC 05 para o seu debate conxunto cos expedientes 2024 REC 03 e 2024 REC 04. Dito isto, estamos traendo ao pleno para a súa aprobación gastos realizados en exercicios anteriores ao presente, que para evitar ter que recorrer a vía xudicial son tramitados mediante recoñecemento extrajudicial de crédito. Os tres expedientes suman un total de 2.968.268,30 euros, dos cales 2.931.592,30 euros, é dicir, o 98,76% do total pertencen a débedas coa empresa Viacua, que se remontan até o ano 2016. Por primeira vez veñen ao pleno desta corporación estes recoñecementos que se viñan adiando e que acrecentaban as débedas de xuros xerados co paso do tempo, agravando innecesariamente as finanzas municipais.
Son cuantías debidas á compensación por falta de revisión das tarifas do Servizo de Xestión Integral do ciclo da auga desde 1 de xaneiro de 2019 até 1 de maio de 2020. Tamén fan referencia á prestación do servizo das novas instalacións da EDAR da Silvouta terceira fase desde 1 de xaneiro de 2017 até 1 de maio de 2020. Igualmente, compensan débedas derivadas da prestación do servizo de xestión das novas instalacións de saneamento do colector de Arins, da EDAR de Arins, da EDAR de Nemenzo, da EDAR da Xionlla, da EDAR da Lavacolla e da EDAR de Enfesta, desde 1 de xaneiro de 2016 até 1 de maio de 2020. A seguinte factura, por importe, pertence ao Centro Xestor 15, Medio Ambiente e Sanidade, por un importe de 11.616 euros polo aluguer dos terreos da Vía Verde entre Cerceda e Santiago, da anualidade 2023 emitida pola DIF. De seguido aparece a factura do Centro Xestor 33, Turismo, por un importe de 6.050 euros emitida pola empresa Ana Trevisani SL por servizos realizados polo evento da presenza da imaxe do Concello de Santiago de Compostela no 8º Congreso Mundial da Pastoral de Turismo 2022. O Centro Xestor 44 Informática trae unha factura por un total de 5.445 euros da empresa Better Consultants SRL polo servizo de mantemento de atestados para a Policía Local de abril a decembro de 2023. Aparece a continuación o Centro Xestor 37, órganos de Goberno e Administración Xeral, con 8 facturas que suman en total 3.653,92 euros de varias empresas por gastos de mantemento de elevadores das dependencias municipal, fotocopiadoras e redacción de diversos relatorios. O Centro Xestor 5, Servizo de Extinción de Incendios e Salvamentos, ten unha factura de 3.623,95 euros da empresa Incipresa en concepto de adquisición dunha ferramenta. O Centro Xestor 26, Centros Cívicos, vai de seguido cunha factura de 3.267 euros emitida por Constantino Carballeira Salgueiro en concepto de diversos obradoiros de cociña de Nadal para o ano 2023 en diferentes centros socioculturais. De seguido aparece o Centro Xestor 23, Cultura, cunha factura de 1.644,83 euros emitida pola empresa Caligan Water Spain, Sociedade Limitada Unipersoal, en concepto de aluguer de fontes 48 Rúa Nova 21 e 49 Rúa Nova 22 dos anos 2022 e 2023 para o Teatro Principal de Santiago. O Centro Xestor 38, protocolo con 3 facturas que suman 875,60 euros, dúas de José Ángel Iglesias Calvo por centros de flores naturais que suman 198 euros e unha terceira emitida por Atlántica de Información e Comunicación de Galicia S.A. por un total de 677,60 euros en concepto de inserción publicitaria en tempos digital dun banner entre 1 a 21 de maio de 2023. Por último, o Centro Xestor 29 Festas e Festexos cunha factura emitida pola Asociación Veciñal Brañas de Andrés por un total de 500 euros por unha actuación musical o día 27 de xullo de 2023. Solicitamos o voto favorable de todos os grupos aquí presentes para poder restituir económicamente a estes fornecedores. Moito obrigado. Obrigada polo Partido Socialista, señora Val, cando queira. Bueno, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, indicar que parece que o equipo de goberno se está acostumbrando a meter moitos asuntos por urxencia, a facer comisións informativas por urxencia, a meter asuntos no pleno por urxencia. Bueno, esperemos que este comportamento se vaya rectificando no futuro, porque a verdade non podemos ir a golpes de urxencia, a golpe de emerxencia. Os expedientes deben de ser mirados con calma, estudiados, analizados, para poder tomar a decisión que sea máis axeitada á vista dos asuntos. En segundo lugar, e entrando no fundo destos expedientes, a verdade é que
dende o Grupo Municipal Socialista nos queremos centrar no tema relativo á auga. Como ben dixo o concelleiro de Facenda, prácticamente a totalidade, a meirande parte do importe, 2,9 millóns de euros, pois refírese a unha débeda contraída con Viacua, é dicir, unha débeda que se debe a decisións ou a non decisións que se tiñan que haber adoptado no seu momento e non se adoptaron, cando se podían haber adoptado. En primeiro lugar, no ano 2012, cando cabía a revisión de precios, non se revisaron os prezos. E por iso estamos agora pagando as consecuencias dunha falta de revisión de prezos do servizo no ano 2012, cando está claro que se tiñan que haber revisado os prezos, porque así tamén se puxo de manifesto en vía xudicial. E, en segundo lugar, por non haber modificado o contrato cando se podía haber modificado. É dicir, no ano 2016 o contrato estaba en vigor, pero en lugar de modificar o contrato para introducir a explotación da terceira fase da Darda Silvosa, da terceira fase tamén de introducir tamén nese contrato as novas instalacións de saneamento da Dar de Arins, da Dar de Menzo, da Dar da Sionlla, de Lavacolla, da Edad de Encesta, non se fixo unha modificación do contrato. Entonces, claro, estamos en este punto, pagando o principal, que se pode dicir que é un pago indiferido, pero realmente estamos pagando intereses que son perdas para o Concello e que creo que máis ou menos debe rondar en torno a medio millón de euros, que realmente sí que se podería afrontar moitas e importantes necesidades precisamente no saneamento, non só no urbano, sino tamén, sobre todo, no rural. Xa sei que, bueno, parece indicar que o equipo de goberno non lles interesa ou realmente lles molesta que lles preguntemos en este punto por como está este asunto, como está o tema do concurso da auga, pero realmente entenderán vostedes que é super acaído. É dicir, non só polo evidente estado deficiente no que se atopan as instalacións, que eso non fai falta que o diga o Grupo Municipal Socialista, sino que realmente prácticamente todas as semanas nos atopamos cunha rotura preocupante das instalacións de saneamento e do suministro de auga, sino tamén porque realmente esta situación que se está estirando no tempo, non sabemos moi ben para que, pois está provocando graves prexuicios para a Facenda Municipal. Polo demais, pois realmente hai que pagar e, en consecuencia, pois o Grupo Municipal Socialista votará a favor. Obrigada, señora Val, polo Partido Popular. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todos. Pois aquí estamos no último pleno do ano e, como non podía ser de outra maneira, con máis expedientes de REC. E outra vez, como no pleno anterior, incluindo na orde de día asuntos que non foron previamente informados na comisión correspondente. Estou totalmente de acordo coa compañeira do Grupo Socialista en que isto non se pode converter nun costume e que os temas que se traen a pleno deben vir informados e, sobre todo, que toda a documentación veña completa para que poida ser revisada como corresponde. En vez de tratar de acumular o REC nos primeiros meses do ano e que os proveedores poidan ver pagadas as súas facturas o antes posible, neste Concello pásase todo o ano traendo a pleno este tipo de expedientes, o que supón que os proveedores teñen que esperar moitas veces ao remate do ano para ver como por fin se desbloquea o pagamento. Pero claro, se os orzamentos se aproban en marzo como este ano, pois logo así andamos. E xusto a finais do ano conseguen reducir a débeda para incrementala de novo nos primeiros meses do ano. Recórdolles que este ano se acadou unha cifra récord de período medio de pago a proveedores, 119,71 días no mes de xullo. Voltando ao tema que nos ocupa, nestes tres REC, como explicou o concelleiro, a cantidade máis importante está formada pola débeda de Viacua, 2.931.592 euros con 11 céntimos e case 350.000 euros en xuros, que se corresponden cos intereses que hai que traer das arcas do Concello por non asumir antes esta débeda. E todo por ter este contrato en precario e tamén por non actualizar as tarifas como establecía o contrato. Destas 4 cantidades que se traen a pleno, que se deben a Viacua, destacamos que no pleno de xullo se aprobou un expediente de modificación de crédito extraordinario para atender a execución de sentencia dictada polo contencioso administrativo por importe de 310.000 euros
en concepto principal e de 64.000 euros en concepto de intereses. E pasado case 6 meses, aínda se trae agora este REC. Como é posible que se dilaten tantos prazos dos pagamentos neste Concello? Un dos motivos que urxía a modificación orzamentaria era non ter que pagar máis intereses e logo tardan tanto tempo na súa tramitación. O resto dos gastos destos 3 REC se corresponden con prestacións de pouco importe, aínda que seguimos atopando facturas por prestacións realizadas no ano 2022, como algunha de ascensores, da luguer de fonte para teatro principal ou da presencia da imaxe do Concello de Santiago na Pastoral de Turismo. Non pode ser que sigan aparecendo facturas de fai 2 anos sen pagar. As irregularidades das que adoecen estas facturas son moitas delas vistas xa anteriormente nestos REC. Temos algún caso novo de irregularidade, como o gasto polo aluguer da Vía Verde de Santiago Cerceda, que se caracteriza polo incumprimento do procedimento xurídico-administrativo. Falta entre a documentación informe de asesoría. Despois temos unha serie de gastos menores derivados do Centro Xestor de Órganos de Goberno correspondentes a diferentes períodos dos anos 2022 e 2023. Algunhas destas prestacións terían que ser licitadas mediante procedimento aberto, como son as das copias emitidas polas empresas Solitium e Rico España, polo seu carácter recorrente. Destaca tamén no informe de interventor, e presente tamén noutros informes que se viron ao longo de ano, que algunhas destas facturas poderían ser tramitadas mediante anticipo de caixa fixo, como as dúas de ascensores ou a de entidade pilot pola realización do informe de baixa temeraria no servicio de limpeza. Polo que sería convinte que se habilitase este sistema de anticipo de caixa fixa para pagar este tipo de gastos. Temos outras facturas nas que non se seguiu a tramitación axeitada dun contrato menor, obviándose trámites previos como a preceptiva aprobación de gasto, o informe que xustifica a necesidade do contrato, o informe relativo á alteración do obxecto do contrato para burlar os limiares do contrato menor, como son os gastos de protocolo por importe de 198 euros en compromiso previo do gasto, os gastos derivados da prestación de servicios correspondentes á presencia da imaxe do Concello de Santiago por ser a factura anterior previa á aprobación de gasto, gastos como as insercións publicitarias das campañas publicitarias de Prima 2023 e Banquete de Conxo, no que a resolución é posterior ao inicio da prestación, gastos nos que non exista preceptiva aprobación do gasto, como é a factura polo concepto de obradoiros do Concello de Nadal para o ano 2023 en diferentes centros socioculturais de Santiago de Compostela, así como a da actuación musical da Asociación de Veciños das Brañas de Andrés. E despois tamén temos gastos que polo seu carácter recorrente... Rematou o tempo. Ai, perdón, se me descontamos, sí, por favor. Que deberían terse recorrido a un procedimento aberto de contratación, como serían os gastos derivados pola prestación de servicios realizados por Better Consultas correspondente ao mantemento de atestados para a Policía Local, así como anterior dos obradoiros de cociña nos centros socioculturais que terían en caixa a súa tramitación no procedimento aberto ao tratarse dunha prestación de carácter recorrente. E, por último, os gastos adquiridos polos servicios de extinción de incendios en concepto do suministro dunha ferramenta de entrada forzada que se caracteriza por un incumprimento de prazos de execución e de pagamento. Bueno, non me vou a repetir, creo que sobre o REC xa está todo dito. Non pode ser que unha factura no Concello de Santiago tarde un ano e incluso 2 en pagarse, como acabamos de ver. Teñen un gran reto por diante. Espero para o ano 2025 que presenten pronto os orzamentos, que vexamos menos expedientes de REC e que sexan capaces de abogar as facturas no prazo establecido pola Lei de Contratos. Como sempre, o importante é que se paguen as prestacións e o noso voto vai a ser a abstención. Grazas. Grazas, señora Ferreiro. Tempo, se quere comentar algo, señor César. Bon, agradecer o voto afirmativo do Grupo Municipal Socialista, agradecer os vos desexos natalicios da señora Ferreiro para o ano 2025. E nada, aquí traese gastos que moitos deles teñen responsabilidade en gobernos anteriores, moi anteriores ao presente. E desculpar, introducir por urxencia algún destes expedientes, o que se refire ao REC 05, porque consideramos que, dadas as datas nas que se está celebrando o pleno e as datas de feche do exercicio, vimos
conveniente pois traelo a este pleno e non deixalo para o ano que ven. Non? É mellor que os fornecedores que están afectados pois cobren un pouquiño antes e non esperar adialos máis no tempo. Moito obrigado. Obrigada, señora Val. Non quere intervir. Señora Ferreiro. Non quere intervir. Pasamos á votación, señor secretario. Aprobación de expediente de recoñecemento extraxudicial de crédito 2024, REC 03, para aprobar gastos registrados na conta 413 e outros gastos. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase. A continuación, aprobación do expediente de recoñecemento extraxudicial de crédito 2024 REC 04 para aprobar gastos registrados na conta 413 e outros gastos. Votos a favor, grupos municipais BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular. E, finalmente, a aprobación do expediente de recoñecemento extraxudicial de crédito 2024 REC 05 para aprobar gastos registrados na conta 413 e outros gastos. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, non hai. Abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase tamén. Antes do apartado das proposicións, tomamos coñecemento do estado de execución do Orzamento Xeral no cuarto trimestre do exercicio 2024 e pasamos xa ao capítulo de proposicións. A primeira delas presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para priorizar o desenvolvemento urbanístico do Sud 4 da Pulleira no crecemento residencial de Santiago de Compostela. Ten a palabra a señora Rosón, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Tamén un saúdo cordial a Carme Iglesias, Xosé Beiroa, Catuxa Lombao e Roberto Pampín. A Xunta de Galicia, do Partido Popular, promete a construcción de vivenda. E faino despois de non facer absolutamente ningunha en Santiago logo de 15 anos consecutivos no goberno galego. E poñendo como data prevista de inicio das obras, no mellor do caso, no ano 2028. Xa nada di do ano no que alguén podería entrar a vivir neses hipotéticos pisos. É que os anuncios políticos a 10 anos son como castelos no aire, maxestuosos en promesas, pero sin cimentos nin escaleiras para chegar a eles. E no caso do Partido Popular, cando se trata de vivenda, as promesas repítense e a credibilidade esmorece por momentos. É o que ocurre, por exemplo, con esas 70 vivendas de aloxamentos compartido temporal para menores de 36 anos anunciadas pola Conselleira de Vivenda na parcela de Xoán 23. Poderíamos creer que se van facer, pero esa fe xa tivemos hai 20 anos, no ano 2004, cando, con Manuel Fraga Iribarne, pois aínda na presidencia da Xunta, se anunciaran a creación dunhas 40 vivendas destinadas ao alugueiro social para mozos na mesma parcela. Poderíamos creer que se van facer, como digo, se non fora porque o Partido Popular, cando estivo na alcaldía, xa intentou facer unha permuta dese mesmo solar coa complicidade da Xunta de Feijóo pola construción de 36 vivendas sociais en Lamas de Abade. Unha permuta cuestionable, pero que quedou de novo en nada. Como digo, a Xunta do Partido Popular promete a construción de vivenda. Da igual cando o escoiten. A Xunta promete vivenda, pero non inaugura vivenda. A pesar de levar, como digo, 5 legislaturas ininterrumpidas no goberno. Agora promete o impulso do denominado ensanche norte, pero faino anunciando o desenvolvemento do polígono de vivendas do Sud 1, un sector que se atopa na marxe dereita da Avenida de Asturias. Unha boa nova, non? O problema chega cando vemos cales eran as opcións da Xunta para impulsar o crecemento residencial de Santiago. Na zona norte hai contemplados no plan xeral 4 polígonos de vivendas para que todo o mundo o comprenda, 4 solos que suman 130 hectáreas de espazo para edificar. Deses 4 polígonos, só un conta cun plan aprobado, chanzo imprescindible para poder seguir os trámites de parcelación, urbanización e edificación
edificación nese ámbito. O único polígono que conta co plan parcial aprobado dende o 1 de outubro de 2010 é, como decía, o polígono da Pulleira, con 30 hectáreas de parcela e capacidade para 2.200 vivendas, das que 1.800 estarían acollidas ao réxime de protección. A Xunta de Galicia sabe perfectamente que iso é así, entón, por que decide iniciar o desenvolvemento do polígono de Mallou en lugar de continuar coa Pulleira? Que intereses ten o goberno galego para sacrificar os prazos e desenvolver o polígono de Mallou primeiro? Por que non comeza polo solo que está máis avanzado? Efectivamente, a Xunta de Galicia e o Partido Popular promete de novo a construción de vivenda, pero semella non querer inaugurar vivenda. Porque, senón, como se explica que non escolla o polígono residencial que ten os traballos adiantados para edificar cuanto antes, traballos adiantados en tempo que supón un mínimo de 2 anos e pico? Sabendo que nos últimos días o presidente Rueda dixo nunha entrevista que estaba aberto a que os concellos lle indiquen os solos nos que se sentirían máis cómodos para acometer esa construción de vivendas, propoñemos esta iniciativa que priorice o desenvolvemento urbanístico do Sud 4 da Pulleira. De priorizar este polígono poderíamos dispoñer de vivendas nun horizonte de 3-4 anos se axilizan os trámites. De feito, constanos que hai propostas de algunha cooperativa que mostrou un interese por comenzar a construir nese polígono. Polo tanto, priorizar ese desenvolvemento urbanístico do Sud 1 da Pulleira, que está máis avanzado co plan parcial aprobado. E, paralelamente, retomar os plans parciais dos outros 3 polígonos de Mallou, Cancelas e Amio Norte. Ese sería un plan de traballo acertado, realista e cuns prazos máis acortados. Iso, se queremos inaugurar algún día vivenda protegida en Santiago, se é o obxectivo é seguir lanzando anuncios alá cada quen. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Bueno, pasouse 10 segundos. Imos a segunda intervención. Ten a palabra o señor Lestegas, cando queira. Bon día. Non estamos de acordo con esta proposición do Grupo Socialista. Sorpréndenos o seu enfoque e o seu contido. É lóxico que a Xunta de Galicia optase polo Sud 1 de Mallou na súa estrategia residencial. A Xunta quere desenvolver solo urbanizable en Santiago de Compostela. Deixounos claro dende o principio nas xuntanzas que mantivemos que a súa estrategia para incrementar a oferta residencial non pasa nin por rehabilitar edificios baleiros e abandonados, como queremos facer nós, nin por actuar nos espazos que están aínda sen edificar dentro da cidade. Estas son dúas alternativas para incrementar a oferta residencial en Compostela que se puxeron sobre a mesa, que o Concello puxo sobre a mesa, pero a Xunta desbotounas de inmediato. As súas premisas, as premisas da Xunta, son obra nova e gran escala. Esas son as súas premisas. Isto implica, necesariamente, actuar en sectores de solo urbanizable localizados nas marxes da cidade. Entre eses sectores, o máis adecuado pola situación e polas súas características é o Sud 1 de Mallou, que está en contacto directo co tecido urbano de Salgueiriños de Abaixo e das Cancelas, e que polas súas dimensións, case 35 hectáreas, e pola densidade que lle asigna o planeamento, o PEXON, 100 vivendas por hectárea, permite construir case 3.500 vivendas ao sur da Avenida de Asturias. Non tería ningún sentido, non respondería ao criterio de racionalidade que ten que guiar a actuación das administracións públicas, que a Xunta priorizase o desenvolvimento do Sud 4 da Pulleira, que está ao norte da Avenida de Asturias, por moito que teña plan parcial aprobado, sobre o desenvolvimento do Sud 1 de Mallou, que está ao sur da Avenida de Asturias, máis próxima ao centro urbano. Por algo, o PEXOM lle asignou o número 1 ao sector urbanizable de Mallou, que chama primeiro ensanche na memoria de ordenación, de feito, e o número 4 ao da Pulleira. A previsión do planeamento é que se desenvolva o de Mallou antes que o da Pulleira, que é aínda máis periférico. De feito, desenvolver o Sud 4 antes que o Sud 1 requiriría facer expropiacións anticipadas no Sud 1 para executar infraestructuras urbanas básicas, concretamente a rede de saneamento. O Sud 1, como dicía, aparece na memoria de ordenación do PEXON como primeiro ensanche. Ademais, o Sud 1 ten adscrito 2 sistemas xerais, un deles o EU2, da ampliación do Campus Sur,
que ten 33.712 metros cadrados, hai asinado un convenio de cesión dende hai 15 anos coa propiedade a cambio dun aproveitamento, dunha reserva de aproveitamento no Sud 1, e ten tamén outro sistema xeral adscrito que é o EU11 de Poza de Bar, Parque Universitario Deportivo de Poza de Bar, que ten 54.718 metros cadrados, os dous deles a obter por cesión a través do desenvolvimento do Sud 1. Que significa isto? Que desenvolver o Sud 1 permitiría adquirir por cesión estes dous sistemas xerais adscritos, o EU2 e o EU11, perdón, EU2 e EU11. Compartimos a estrategia residencial da Xunta de Galicia? Non, non a compartimos, non é a nosa estrategia. Consideramos que o ámbito máis axeitado no noso municipio para desenvolver a súa estrategia é o Sud 1 de Mallou? Sí, sen dúbida. Por que? Como dicía, pola súa localización e polas determinacións que o Plan Xeral fai para este sector, que esperamos que respecten, así lle lo trasladamos, aínda que poidan introducir algún axuste menor, por exemplo, na súa delimitación. Por que digo que non compartimos a estrategia residencial da Xunta? Porque o deber das administracións públicas é priorizar nas nosas propias actuacións e nas nosas políticas de vivenda a rehabilitación e a regeneración urbana. Porque o deber das administracións públicas, a través das nosas propias actuacións, é aproveitar mellor o que xa temos, o que xa existe, o que xa está construído. E isto non o invento eu, a Lei de Rehabilitación e de Regeneración e Renovación Urbanas de Galicia, que votou no Parlamento Galego o Partido Popular en 2019, establece no seu artigo 3 que as administracións favorecerán cos seus plans, proxectos e programas a rehabilitación e regeneración urbana. A Axenda Urbana Española, que aprobou o Consello de Ministros, creo que tamén en 2019, inclúe entre os seus 10 obxectivos estratégicos evitar a dispersión urbana e revitalizar a cidade existente. E a Unión Europea estableceu un obxectivo de consumo cero de solo para 2050 que só poderemos acadar promovendo a rehabilitación e a regeneración urbana cunha política de vivenda que esteña baseada nos principios de racionalidade e de eficiencia no uso dos recursos limitados, incluído o territorio, que tamén é un recurso limitado. Nós propuxémoslle á Xunta, e o que me pase, por favor, descónteme da segunda quenda, que este tema é importante, propuxémoslle á Xunta establecer un marco de colaboración entre administracións, entre a Administración Autonómica e a Administración Local, para adquirir e rehabilitar edificios e destinalos a vivenda pública en alugueiro, pero foi categórica na súa aposta pola edificación de obra nova. Esa é a aposta da Xunta de Galicia. Suxerímoslle, entón, actuar en ámbitos de solo urbano non consolidado, que están aínda sen edificar dentro da cidade, no interior da cidade, porque o seu desenvolvimento, se se fai adecuadamente, contribuiría a completar a trama urbana e contribuiría a conectar mellor algunhas pezas da cidade que están desconectadas entre sí. Pero a Xunta tamén foi categórica na súa aposta polo desenvolvimento de solo urbanizable a gran escala e propuxo actuar no Sud 1 de Mallou. Nós esperamos que a futura ordenación deste ámbito de case 35 hectáreas garanta a creación de espazos urbanos de calidade. Esperamos que non se repitan os erros cometidos en tantos desenvolvimentos urbanísticos fracasados nas últimas décadas en todo o mundo, tamén aquí, tamén en Santiago. Queremos ter voz e voto, así lo trasladamos, nun proceso que dará lugar á creación dun novo barrio de máis de 3.000 vivendas no norte da nosa cidade. Non é, como diría Rajoy, non é cosa menor, dicho de outra maneira, é cosa maior. De como se deseñe, de como se execute e de como se xestione esta actuación dependerá en boa medida o seu éxito ou o seu fracaso. Grazas. Grazas, señor Lestegás. Ten a palabra polo Partido Popular. Sí, o señor Constela cando poida, sí. Descontarelle 50 segundos despois, señor Lestegás. Muchas gracias, buenos días. Bueno, pues yo quiero empezar agradeciendo al Partido Socialista que traiga esta proposición, porque nos va a permitir hablar de vivienda, algo que nos preocupa, nos ocupa y nos interesa. Mire, esto es un problema que nos afecta exclusivamente a Santiago. Desde el año 21 se está produciendo en España un desajuste importante entre la oferta y la demanda creciente, que está tensionando el mercado, hace que los precios suban de manera muy importante y de manera concreta, pues colectivos como los jóvenes o los más vulnerables, pues están teniendo un acceso nulo a la vivienda y por tanto esto nos preocupa y es muy interesante que podamos hablar de esto gracias a su aportación, señora Rosón. Santiago debe optar por un modelo de ciudad compacta, buscando siempre un crecimiento ordenado, sobre todo si pretendemos que ser medioambientalmente respetuosos, eficientes, sostenibles a la hora de gestionar los servicios públicos. Por ello, las políticas públicas de promoción de suelo pues deben combinar la iniciativa pública y privada y ordenarse en función de su proximidad con el núcleo urbano con el objetivo de compactar la ciudad. De ahí, señora Rosón, que este sea el criterio que maneja la Xunta para anunciar el inicio de los trámites para construir 3.400
60 viviendas en el Sud 1 de Inmayou. Lo que pretende es consolidar la trama urbana del Ayuntamiento, ya que este ámbito limita, como bien decía el señor Lestegas, con zonas urbanizadas y consolidadas, como son las Cancelas, Mayou y Salgueiriños. En ningún caso, como usted afirma en el texto de su proposición, llena de, como poco, inexactitudes, lo que pretende es dilatar los plazos. Miren, algo que tendría que ser motivo de celebración y que además ustedes han demandado pues, en múltiples plenos, es que ante la ineficiencia y la ineficacia del gobierno municipal para promover vivienda pública, pues que fuese la Junta la que construyese esas viviendas, y ahora que nos anuncian que van a construir casi 4.000, pues a ustedes la ubicación no les parece bien. Yo, francamente, estoy completamente convencido de que si la ubicación fuese la que ustedes pretenden, pues lo que les parecería mal y lo que fuese objeto de su falsa indignación, pues sería los tendales, el color de las fachadas o los jardines. Con todo respeto les digo que ustedes son los mejores exponentes del modo de actuar del perro del hortelano. No come ni deja comer. Señora Rosón, ¿cuál ha sido su legado en materia de promoción de vivienda? Pues a lo más que he llegado buscando la hemeroteca es anunciar en precampaña electoral que de volver a gobernar impulsarían el ensanche norte con 4 nuevos polígonos, Apulleira, Amio, Cancelas y Mayou, y que construirían del orden de 10.000 viviendas en un plan a 12 años. Señor Lestegas, ¿y de su gobierno qué podemos esperar? Que su apuesta por la rehabilitación se materialice en la compra de una casa en el Arco de Mafarelos de 2 alturas y 4 habitaciones. Bueno, o de resucitar la empresa municipal de vivienda de Muvisa, que nada sabemos de cómo se va a financiar. Tienen ustedes un compromiso desde el mes de abril de aclararle a esta corporación cómo vamos a pagar esa fiesta, y si una vez más tendrán que ser los bolsillos de los sufridos santiagueses los que tendrán que abonar, como digo, esos gastos, ¿no? Mire, si quieren ser parte de la solución y no seguir siendo cómplices de este problema que afecta tanto a nuestros vecinos, yo les voy a dar 3 recetas mágicas, incluso casi 4. Una es modifiquen el PEXON, ya están tardando. Es una herramienta que ya no sirve para su finalidad, lo que está provocando es más dificultades que solucionando problemas. 2, realicen concursos públicos para la adjudicación de parcelas municipales con fines residenciales. 3, revisen las ordenanzas fiscales, rebajando, como les hemos pedido en reiteradas ocasiones, pues desde el tipo impositivo del ICIO o la tasa de licencia para las obras nuevas y rehabilitación con fines residenciales, o establezcan nuevas bonificaciones fiscales para la obra nueva y rehabilitación, como usted defendía en su introducción hace un segundo, o bien bonifiquen el IAE para la actividad de promoción inmobiliaria destinada a vivienda de promoción pública. Y por último, bueno, quizás le voy a dar 2 más. Implementar una política clara y definida de rehabilitación. Usted la defiende y yo la secundo. Me parece que es un buen elemento. En Santiago puede ser necesario. Y por último, potencien la colaboración interadministrativa, firmando convenios con otras administraciones públicas. De manera singular, yo quiero traer aquí el recuerdo popular, pues los convenios firmados con el IGVS para desarrollar el polígono de las Fontiñas. Funcionó muy bien. Ustedes cedieron las parcelas, el IGVS desarrolló un polígono magníficamente gestionado y que funciona muy bien ese entorno. O los convenios con la Dirección General de Vivienda del Ministerio para la delimitación del área de rehabilitación integral ARI, que también han funcionado en Vistalegre o en Pontepedriña. Miren, este es el camino. Desde luego, felicitar a la Junta por querer comprometerse con nuestra ciudad y construir 4.000 viviendas, querer hacerlo de manera ordenada y, desde luego, hacer lo que ustedes no están haciendo. Muchas gracias. Grazas, señor Constella. Tempo para a réplica para a señora Rosón. Debería deixar 10 segundos. Nada, señor Iago Lestegas, dende logo, eu creo que as políticas de vivenda e as iniciativas en materia de vivenda do goberno dos gobernos socialistas en Santiago son absolutamente incuestionables, algúns compartidos precisamente co BNG. Dende logo, nos creemos firmemente na rehabilitación, como vostedes, creemos que é absolutamente imprescindible de unha vez que se aclare cale a vivenda baleira para poderlas poñer no mercado. Temos moi claro que unha das iniciativas fundamentais é poder coser a cidade a través de todos esos solos urbanizables, urbanos, que están, que teñen ocos dentro da toda a trama urbana de Compostela, e tamén sabemos que é necesaria vivenda nova. Todo é absolutamente compatible e as políticas de vivenda deberían armonizar todas estas cuestións. Dende logo, cando se decidiu, e recordo que o BNG estaba no goberno con nós na legislatura 7-11, cando se optou por impulsar o Sud 4 o a Pulleira, respondía a unha necesidade de vivenda no entorno de todos os polígonos industriais da cidade. Era unha cuestión de mobilidade,
dificultade, era unha cuestión de oportunidade tamén. En todo caso, contestándolle o señor Constenla, que vexo que agora vai a tomar a portavocía en materia de vivenda, e alégrome moito. Creo que non todos estamos igual de legitimados para falar da vivenda. Mire, este grupo municipal, o que eu represento neste momento, e esta concelleira que lles fala, cando volvemos no ano 19, ao goberno no ano 19, iniciamos trámites para recuperar a empresa pública de vivenda solo, para regular, modificamos o planeamento para regular e ordenar as vivendas de uso turístico e outros usos necesarios de repensar nese momento. Tamén regulamos, como dixen, as vivendas de uso turístico para que non seguiran retirando vivendas do alugueiro convencional, como pasou noutras cidades. Impulsamos o programa de axudas á rehabilitación. En esa mesma liña, na incorporación das vivendas baleiras no mercado inmobiliario, recuperamos o rexistro de solares para poder intervir e sacar a poxa as vivendas que se atopan abandonadas, algo que sabemos que este goberno ten interese en facelo, coincidimos con ese... Bueno, pois o sinto. Ten 2 minutos e 10 segundos, señor Lesteas. A ver, como faigo, porque hai moitas cousas para dicir sobre este tema. Eu non dixen nada sobre as políticas do goberno socialista en materia de vivenda, creo que eu non dixen nada, nin a favor, nin en contra, non me pronunciei, non vivo no pasado, vivo no presente. Expliquei cal é a situación actual. Xa que menciono o rexistro de soares, cando nos chegamos aquí, o 17 de xuño de 2023, había 0 inmobles inscritos no rexistro de soares. 0 inmobles inscritos no rexistro de soares. O sea que non sei, isto de que o goberno socialista recuperou o rexistro de soares, non é certo, non había ningún inmoble, nin estaban os procedimentos preparados, non había nada. Ningún inmoble inscrito no rexistro de soares. Ahora temos 4, podría haber máis, a mí gustaría que houvese máis, pero temos 4, había 0, que sacaremos a poxa pública próximamente. O señor Constela deume 3 recetas, algunhas delas compartidas, por certo, así que voulle dar algúns datos. Teño 15, pero non creo que me dé tempo a dar 15. En Santiago de Compostela hai 56.745 vivendas, de acordo co censo do INE de 2021. O IGE estima unha poboación residente real de 116.000 persoas. Iso significa que tocamos a 2 persoas por vivenda. Tendo en conta que o tamaño medio do fogar galego hoxe é de 2,43 persoas e a proxección para 2039 é que seña de 2,29 persoas, o noso parque residencial, o que xa temos, o que xa existe, non debería ser insuficiente para satisfacer as necesidades de vivenda de todas as persoas, non? Se estivese ben aproveitado, pero non está ben aproveitado. Só 39.315 desas 56.745 vivendas son o lugar de residencia habitual de alguén, non? E, por tanto, hai moita marxe para traballar aí, tanto por parte do Concello como por parte da Xunta. Creo que xa non me queda máis tempo, así que Quedanlle aínda uns segundos, 20 segundos. Eran 2 e 10 segundos non dá para moito máis. As boas políticas de vivenda son políticas a longo prazo, as boas políticas de ordenación do territorio e urbanismo son políticas a longo prazo, non se improvisan nin se resolven en poucos anos, ni moito menos en poucos meses. Votaremos en contra desta proposición. Espero que poña o seu tempo agora, señor Constela, cando queira. Muchas gracias. Tiene usted razón, señora Rosón, no todos estamos igualmente legitimados para hablar de esto. Usted no lo está en absoluto, dada su experiencia, bueno, entre su ineficacia de gestión, porque ha pasado por esa concejalía durante unos cuantos años y su balance es absolutamente cero. Por tanto, evidentemente, no todos estamos igualmente legitimados para hablar de este tema. Usted no lo está en absoluto. Mire, desafortunadamente no podemos apoyar su proposición y no lo podemos hacer por 2 criterios que a mí me parece que es importante destacarlo, ¿no? Uno, porque no es verdad que se elija el sub-4 por una cuestión de plazos. El sub-4 tiene aprobado un plan parcial hace 15 años que habrá que actualizar, habrá que acomodar a la situación actual de los vecinos compostelanos y de la normativa que se ha aplicado en estos 15 años, que como usted conoce o debería, no ha sido poca. Por tanto, el tiempo que se va a tardar en modificar el sub-4 para que se pueda extender licencia,
bueno, pues va a ser superior al que se hará con el sub 1, porque este proyecto se va a considerar de naturaleza autonómica y por tanto se van a cortar mucho los plazos, ¿no? Mire, y luego también hay un elemento que yo quiero trasladarle para que le quede también un poco claro. Es fruto también del diálogo entre la administración autonómica y la administración local. Y yo desafortunadamente entiendo que usted ignora esta circunstancia y desafortunadamente tendrá que pedir explicaciones a sus socios de gobierno, pues porque no le cuentan estas cosas. Pero mire, la Xunta hace las cosas que tiene que hacer, que es sentarse con la administración local para, de manera conjunta, ver, bueno, dentro del margen de decisión de cada uno, ver cuáles son las mejores ubicaciones. Y como digo, el elegir el sub 1 es fruto de esa negociación. Señor Lestegás, yo no quiero tampoco acabar sin ponerle algunas tareas, ¿no? Algunas tareas para que ocupe su tiempo, ¿no? Yo sé que usted es un hombre ocupado, pero quizás hay que priorizar. Entonces, vaya usted desarrollando, vaya usted haciendo los planes parciales del sub 1, sub 2 y sub 3, porque recitando al presidente Rajoy, que me parece que es una cosa interesante, no es una cuestión menor. Yo creo que la ciudad necesita suelo, tiene suelo a disposición de los operadores, pero tiene que estar en condiciones de que pueda ser desarrollado. Y por último, reservo estos 50 segundos a una reflexión final que me parece no menor, ¿no? Trabajen ustedes en lo que yo creo que es el mayor de los elementos que obstaculiza el desarrollo de la ciudad, que es cambien el pexón. Aproveche, usted, si quiere, déjese de las aventuras de comprar casas para rehabilitar, déjese de otras aventuras, cambie el pexón. Trabaje en eso, haga un pexón ajustado a la realidad de los tiempos que vivimos, que permita que la ciudad se desarrolle como merece y no como algunos ideólogos piensan que puede hacerse, ¿no? Modifique las cargas que sobre los operadores en la ciudad pesan en el actual pexón. Si hace esto, se va a consagrar, don Iago. Dedíquese a eso, déjese de otras cuestiones que al final son menores y que no van a tener repercusión en la vida de los vecinos. Muchísimas gracias. Grazas, señor Constela. Pasamos á votación cando queira, señor secretario. Uso do meu minuto, que realmente unha pregunta... Espere un minuto que poña o tempo. Unha pregunta brevísima a Iago Lestegás. Contésteme, por favor, a esta pregunta. Se inscriben no rexistro de ruínas e soares de forma simultánea, digo, rápida, inmediata? Mire, vale. Non se vai poder contestar, pero insisto que este minuto é única e exclusivamente para decir cuestións relativas á posición de voto ou cuestións que reafirmen ou que engadan novos argumentos non utilizados. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para priorizar o desenvolvemento urbanístico SUD 4 da Pulleira no crecemento residencial de Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupo Municipal Socialista, votos en contra. Grupo Municipal, Compostela Aberta, BNG e Partido Popular, abstencións, non hai, rexéitase a proposición. Pasamos á segunda das proposicións, proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para fomentar a creación de comunidades enerxéticas de fontes renovables e limpas. Quen a defende? Señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. Dende o primeiro momento pedimoslle ao goberno do BNG que fose un goberno innovador, non? É evidente que non o estamos conseguindo. En todos os eidos, as propostas deste grupo da oposición en materia de política social, en materia de urbanismo, en materia de cultura, en materia de vivenda, en materia de mocidade, en materia de mobilidade, a gran parte destas propostas que levamos poñendo sobre a mesa ao longo destas semanas ían nesa línea de convertir a Santiago a través do goberno do BNG nun goberno nunha cidade innovadora e pioneira. En todos estes eidos, como digo, presentamos medidas, presentamos iniciativas e presentamos proxectos. Dicímolo, digo con toda humildade, pero tamén con toda sinceridade. Creo que deberían de escoitarnos un pouco máis. Un pouco máis. Estamos facendo unha oposición constructiva pensando nos intereses de Santiago. Estamos poñendo a disposición do BNG e de Compostela Aberta, creo que xenerosamente e responsablemente, moitos dos nosos proxectos, moitas das nosas ideas, moitas das nosas medidas. E preguntámonos, de verdade, non lle sirve ninguna?
ningunha das propostas, ningunha das medidas, ningunha das ideas do partido que gañou as eleccións nesta cidade non sirve ningunha. Como digo, creo que nós estamos sendo xenerosos, que estamos sendo responsables e pedimos, sinceramente, humildade. Hoxe traemos outra, que son as comunidades enerxéticas. O Concello de Santiago pode liderar, pode poñerse ao fronte desta figura que ten beneficios ambientais, disminución de enerxía consumida, aumento de enerxía renovable, reducción de combustibles fósiles utilizados, beneficios sociais, creación de tecido comunitario, creación de emprego local de calidade, reinvestimento de beneficios e beneficios económicos, incremento do autoconsumo, aforro económico para as familias, especialmente para as familias máis vulnerables, polo tanto, loita contra a pobreza enerxética e evitar, moi importante tamén, a dependencia das grandes corporacións eléctricas convencionais. Estas entidades están reguladas na normativa europea. Esta normativa menciona expresamente as entidades locais, as autoridades locais e aos municipios como protagonistas para o desenvolvemento destas comunidades. E que teñen como paradigma ou como finalidade principal proporcionar, como decía, beneficios ambientais, sociais e económicos dende o punto de vista social e, sobre todo, evitar ou non pensar únicamente no suministro de enerxía nas ganancias financeiras e corporativas. Di expresamente a normativa que regula estas comunidades que os ingresos e beneficios destas actividades deberán destinarse a proporcionar servizos e beneficios medioambientais e socioeconómicos da comunidade local. Estas comunidades enerxéticas teñen que utilizar enerxía renovable. Xeotermia, biomasa, solar, etc. E, polo tanto, calquera tecnoloxía limpa que vaya a xerar calor ou electricidade sen usar, como decimos, combustibles fósiles e contaminantes. Conseguimos, polo tanto, unha alternativa limpa, autóctona, segura e rentable. Son os municipios vascos e Euskadi, a comunidade autónoma e os municipios vascos, sobre todo, os que están levando a iniciativa nestas comunidades enerxéticas. Por iso propoñemos que Santiago sexa, ou polo menos que se estudie a posibilidade de que Santiago poida ser un exemplo, poida ser pioneiro como unha das principais cidades a nivel estatal nesta materia. Poñer en marcha unha política de liderado en enerxías limpas. De todas as comunidades enerxéticas que existen hoxe en España, máis do 50% están protagonizadas por concellos, que son os protagonistas e os facilitadores das mesmas. Remato xa, presidenta. Por lo tanto, estamos falando de iniciativas eminentemente locais e que encaixan perfectamente, ou deberían encaixar, e creemos que poden encaixar, nun concello como Santiago. Queren ser vostedes pioneiros? Queren levar a iniciativa? Propoñemos outra medida para que sexa estudiada, analizada por este Concello e, como dicía ao comezo, deixamos unha nova proposta que esperamos poida seguir adiante. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Polo Partido Socialista, señora Castro, cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. E un saúdo tamén para Carmen Iglesias, Xosé Beiroa, Catuxa Lombao e Roberto Pampín, que interviron ao inicio deste pleno. Ben, fomentar un consumo responsable da enerxía e poñer en marcha políticas que impulsen as renovables para abordar a transición enerxética é, desde logo, un reto que nos interpela, como decía o voceiro do Partido Popular, o señor Berea, interpélanos a todas as institucións públicas e, por suposto, tamén a institución local. Non vou profundizar moito no tema, pero para centrar un pouquiño o debate, as comunidades enerxéticas son entidades xurídicas baseadas na participación aberta e voluntaria de persoas ou entidades, tamén os concellos, que están situadas nas proximidades de proxectos de enerxías renovables. Efectivamente,
como tamén decía o voceiro do Partido Popular, promoven o autoconsumo e as novas formas de enerxía. Por poñer algún exemplo para que se entenda mellor, un edificio ou unha comunidade de veciños pode crear unha comunidade enerxética para instalar conxuntamente unhas placas solares no tellado do edificio e así se beneficia toda a comunidade desa enerxía. Outro exemplo, unha asociación de empresarios instala nunha parcela compartida do polígono unha planta de enerxía solar para repartila entre as empresas participantes. Ou nunha cidade ou un pobo instálase un xenerador nun terreo municipal que abastece edificios municipais e a veciñanza que desexe participar. Perfecto. Isto pode supor, ademais de camiñar, como decíamos, cara a unha transición enerxética, un aforro e incluso unha fonte de ingresos porque se pode vender ese excedente de enerxía que se poda producir. Claro, a nós o que nos falta nesta proposición é que nos digan o que queren vostedes impulsar exactamente, porque no texto da proposición fálase de que o Concello inicie estudos, proxectos para promover a creación de comunidades enerxéticas. Entonces, que queren vostedes? Que o Concello promova, por exemplo, a creación de unha comunidade enerxética municipal? Queren que o Concello impulse un programa de axudas para afrontar as inversións de proxectos de comunidades enerxéticas cidadáns e empresariais? Queren vostedes que o Concello preste asesoramento para as persoas físicas ou xurídicas que estén interesadas en crear unha comunidade enerxética e que así conten con unha oficina que lles poda axudar e que as poda guiar neste sentido? A pregunta é, queren todo isto que eu estou propoñendo agora? Claro, non parece moi lóxico que se pida no primeiro punto de acordo que o Concello promova a creación de comunidades enerxéticas e que no segundo se diga que o Concello fomente o autoconsumo de enerxía renovable entre a cidadanía para a súa instalación. Quero decir que o primeiro e o segundo punto, ao final, pois casi o mesmo. Eu diríalle, claro, ningunha destas propostas que eu dixen con anterioridade non aparecen especificadas na proposición. O texto que se presenta é unha suma de intencións que para nós parecennos difusas, sen propostas concretas, e digo yo sinceramente e con dor de corazón, porque nós estamos a favor desto, pero isto vai ser un texto que non vamos a poder apoiar favorablemente, aínda que estemos de acordo na intención, porque, repito, non hai nada que se propoña máis alá de unhos estudos e unhos proxectos así no aire. Entonces, xa sei que é moito pedir e que non vai ser posible, pero eu pediríalle que esta proposición poderíamos retirala, que non a votásemos hoxe e que viñese no próximo pleno con esas propostas nos acordos que temos que tomar, con esas propostas ben definidas. Desde logo, o noso voto iba a ser sempre favorable a esta cuestión. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez. Moitas grazas, alcaldesa. Pois nada, a produción e distribución da enerxía é unha actividade estratégica nas sociedades modernas. O que debería ser un dereito fundamental da cidadanía converteuse nun ben de consumo de alto custo e sometido aos intereses dun mercado que non protexe precisamente eses dereitos. A actual regulación do sector enerxético non impide aos movementos especulativos e favorece un réximen de oligopolio no que unhas poucas empresas teñen o control de case toda a cadea, xerando beneficios multimillonarios para un reducido grupo de actores e graves prexuízos para a maioría social. Temos defendido reiteradamente os cambios estruturais no modelo enerxético que pasan pola intervención pública no sector, medidas de reducción do prezo, supresión dos beneficios inxustos, eses que lle chaman caídos do ceo, ou a creación dunha tarifa eléctrica galega que permita rebaixar o prezo da luz atendendo a condición de Galiza precisamente como productora e exportadora de enerxía eléctrica de orixen renovável. Nos últimos anos agromaron movementos sociais que cuestionan o sistema enerxético centralizado e oligopolístico
e defenden como alternativa modelos distribuídos de proximidade que na práctica supoñen un maior grado de socialización e democratización do acceso á enerxía e que ademais tamén propoñen unha transición cara ao consumo de enerxías 100% renovables. Como resposta a estes movementos, a Unión Europea creou a figura das comunidades enerxéticas. Precisamente estas figuras xurídicas foron trasladadas á legislación estatal mediante o Real Decreto 23/2020, aínda que o desenvolvemento normativo non foi nin áxil nin facilitador, precisamente. Esta indefinición, incluso inseguridade xurídica, provocou a ralentización dos proxectos que moitas veces acabaron tramitándose como proxectos de autoconsumo para salvar o baleiro legal. Recordo o imposto ao sol, que vostedes puxeron no seu momento. Por outra parte, as limitacións establecidas á distancia ou ao punto de produción ou a potencia, entre outras, foron condicionantes e dificultades engadidas á súa viabilidade. Para este goberno, o aforro enerxético e a sustentabilidade ambiental e económica son de grande importancia, polo que desde o primeiro momento se lles transmitiu aos servizos técnicos implicados o interese por iniciar de maneira efectiva un proxecto de comunidade enerxética local e, por tanto, por recoller a información e avaliar as posibilidades para a súa creación. O persoal técnico encargado avaliou xa algunhas propostas, está actualmente participando nun grupo de traballo a partir dunha acción formativa da USC que analiza técnica e económicamente precisamente a creación de 3 comunidades no noso territorio, así como as opcións tecnolóxicas máis acaídas. Seguiremos traballando a partir das conclusións para crear o grupo motor, implicando a outros axentes, redactar e aprobar os estatutos coa forma xurídica máis adecuada, redactar os estudos económicos e os proxectos técnicos para concretar os investimentos necesarios e procurar o financiamento. A respecto das medidas para facilitar o autoconsumo, compre considerar as posibilidades de actuacións municipais. O Concello pode incluir bonificacións que incentiven o autoconsumo nas ordenanzas fiscais, algo que xa existe. Pode revisar as condicións destas bonificacións, algo que temos previsto. Pode contribuir á formación ou á divulgación. Agora ben, non é o Concello o ámbito acaído para este tipo de políticas, que é competencia doutras administracións, como vostedes saben, que contan con recursos e con capacidade para incentivalas, con accións máis directas cara a estes modelos. É algo que parece que estas outras administracións non fan, ou non o fan na medida que deberían. En calquera caso, imos a votar a favor, por canto compartimos os obxectivos e estamos a traballar para avanzar na súa consecución. Obrigada, señor Domínguez. Señor Berea, ten 20 minutos menos. Aí vamos. Perdón, 20 segundos, perdón. Volvo a comezar, ademais. Se son minutos non hai problema. 20 segundos menos, cando queira. Pois eu respóndolle, pregúntame a concelleira do Partido Socialista que concrete unha comunidade enerxética. Eu doulle a solución. Déixeme vostede ser alcalde. Déixeme vostede ser alcalde. Ademais que depende de vostede. Vostede preferiu que unha candidata con 6 concelleiros sexa alcaldesa que o candidato con 11 non o sexa. Se vostede pon a miña disposición, insisto, depende de vostede, os medios orzamentarios, os medios administrativos, os medios de persoal, non se preocupe que lle vou traer unha comunidade enerxética concreta, específica, rentable e viable. Mentres, facemos o noso traballo dende a oposición, que marcar a xenda política, que marcar a xenda pública e intentar que os que están gobernando con 6 concelleiros nas eleccións, intenten sumar as nosas propostas as súas medidas de goberno. Non estou de acordo coa intervención do BNG, agradezo o voto a favor, pero sí creo que o Concello ten que ser, pode ser e está sendo protagonista principal como administración competente no desenvolvemento das comunidades enerxéticas. Hai moitos exemplos noutras comunidades autónomas, mencionei unha, que se poden seguir. Por lo tanto, isto non depende de outras administración, de outras políticas superiores, senón que un concello con iniciativa, un concello con ganas de poñer en marcha comunidades enerxéticas,
pode facelo, e aí están os exemplos, porque, ademais, a propia normativa europea é a que está dicindo que as autoridades locais e os municipios teñen que ser protagonistas no desenvolvemento destas entidades. Imos a seguir coa nosa oposición constructiva, imos seguir poñendo sobre a mesa medidas, imos a seguir poñendo sobre a mesa ideas e proxectos, e esperamos que o Goberno do BNG asuma algunha destas ideas e a poña en marcha. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, vamos a ver. Miren, o primeiro que lle vou decir é que eu considero un erro, poñome tan nerviosa que as cousas que nos dice desde aí, que non se retire esta proposición. E creo que é un erro que esta proposición non se retire, porque entonces estamos ante unha oportunidade perdida. Quero decir, nos puxemos a alcaldesa que temos, isto é unha democracia representativa, e con noso voto a señora Goretti San Martín é legítimamente a nosa alcaldesa. Pero nós precisamente estamos aquí para poñerlle deberes a este goberno, e para que faga cousas polas veciñas e polos veciños. Por iso eu lle digo que isto de quedar así, perdemos unha oportunidade de que vostede lle poña eses deberes específicos, porque sí que é certo que a miúdo estamos oindo continuamente por parte deste goberno que estamos estudando, estamos facendo, imos ver, entón a eso me refiro. E volvo a insistir, nesta proposición non se propón, por exemplo, que o Concello habilite unha liña de axudas para asumir os investimentos. Non se propón un programa de asesoramento e información que tamén viría ben para as veciñas e os veciños. Nin tampouco propoñen, por exemplo, que se inicien traballos para crear unha comunidade enerxética municipal que podría facerse. Non vou insistir que é un texto baleiro, pero eu quero recordar que o Real Decreto Lei de 23 de xuño 23/2020, polo que se aproban medidas en materia de enerxía e que introduce o concepto das comunidades de enerxía renovable e comunidades cidadás de enerxía no noso país, teño que recordarlle que este Real Decreto foi sometido a convalidación do Congreso dos Deputados o 15 de xullo de 2020 e o Partido Popular nese momento abstívose criticando que esa medida impulsaba unha transición enerxética, e cito textualmente o que decía, que, abro comillas, favorece directamente unhas tecnoloxías. Agora, é certo que vostedes queren impulsar neste Concello as novas tecnoloxías de produción de enerxía que noutros foros institucionais se rexeitaron. A min pareceme fenomenal, benvidos á Axenda 2030, estamos todos neso, diso vai a transición enerxética precisamente. Eu non teño nada máis que engadir que se non cambia de opinión, pois o noso voto vai ser a abstención. Grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez cando queira. Grazas de novo. Bueno, como dixen antes, non todos son competencias municipal, en este caso, pois as competencias non están no tellado municipal, non? Lembrarlle, pois, que foi, unha vez máis, o PP quen promoveu a medida máis desincentivadora do autoconsumo enerxético coa creación, o que decía antes, do mal chamado imposto ao sol. Desincentivou a aposta polas enerxías renovables. Non parece oportuno que nos pidan ao Goberno municipal cubrir ese traballo que debe facer a Xunta de Galiza, que si o fai en Euskadi. Precisamente por eso as comunidades enerxéticas en Euskadi están máis desenvolvidas. Seguimos agardando polas axudas anunciadas pola Xunta de Galicia no mes de outubro para fomentar estas comunidades enerxéticas e lembrarles que fai escasos días, o día 12 deste mesmo mes de decembro, pois a Xunta acaba de abortar unha licitación do contrato para o desenvolvemento e implantación dunha solución innovadora e integral para as xestións das comunidades enerxéticas nas aldeas modelo de Galiza. Mal exemplo, me parece, de fomento, abortar precisamente unha liña de contratación para, onde iba máis de 1 millón de euros precisamente para desenvolver esas actuacións. Nada máis, grazas. Grazas. Pasamos á votación, señor secretario.
Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para fomentar a creación de comunidades enerxéticas de fontes renovables e limpas. Votos a favor? Grupo Municipal, Partido Popular, BNG e Compostela Aberta. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupo Municipal, Partido Socialista. Apróbase a proposición. Vale, facemos agora, imos baixar a facer un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero e facemos o descanso, volvemos ás 12:30 en punto.
Ben, se vos parece, imos ir comezando, porque creo que as persoas que faltan non van ser as que defendan a seguinte proposición. Paréceme, non? Entón, imos coa seguinte proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular relativa á candidatura de Santiago de Compostela como cidade creativa da artesanía e das artes populares. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias de nuevo. Quiero yo empezar saludando a Roberto Pampín, a Vicente Sande y a Lisardo Núñez, que nos acompañaban esta mañana de Olives de Compostela para apoyar esta moción. Miren, la Red de Ciudades Creativas de la UNESCO se creó en 2004 para promover la cooperación hacia y entre las ciudades que identifican la creatividad como factor estratégico de desarrollo urbano sostenible, de integración social y de vida cultural. Dicha red la componen más de 180 ciudades que trabajan juntas para posicionar la creatividad y las industrias culturales en el centro de su plan de desarrollo local y cooperar activamente a nivel internacional en la materia. Cubre 7 ámbitos creativos: artesanía, artes y artes populares, artes digitales, cine, diseño, gastronomía, literatura y música. España cuenta con varias ciudades creativas: Sevilla lo es de la música, Bilbao del diseño, Granada de la literatura, Burgos de la gastronomía, Denia gastronomía y Barcelona literatura. En 2021 se presentó en este pleno municipal una propuesta que animaba a trabajar en la inclusión de la ciudad en esta misma red, pero en el apartado de música. Santiago de Compostela, su entorno, su provincia pueden beneficiarse del importante reconocimiento internacional que avala la inclusión en la red de ciudades creativas, y dado que contamos con un sector productivo tan relevante e importante como la orfebrería, asociado a nuestra tradición, talento y creatividad, quizás el apartado en el que más podamos aportar sea el de la artesanía y las artes populares. Esta iniciativa se sumaría a las emprendidas en el seno de nuestra ciudad, como el apoyo a la entidad Ouribes de Compostela, antes señalada, o el trabajo formativo que se realiza en el Centro Mestre Mateo, entre otros. No podemos olvidar que la Asociación Ouribes de Compostela integra a los gremios de fabacheros y plateros con más de 1.200 años de presencia en la ciudad, antes, como decían ellos esta mañana, antes de la construcción de la propia catedral. La orfebrería constituye un símbolo de la ciudad, una parte indisoluble de nuestra identidad. Los grandes museos del mundo cuentan con colecciones integradas por piezas de nuestros orfebres compostelanos. Esta expresión artística alcanzó en nuestra ciudad cotas singularmente destacadas debido a la fusión de los artesanos locales con los estilos que llegaban a través del Camino de Santiago. En la actualidad, más de 300 personas desempeñan su actividad profesional en la orfebrería compostelana, por lo que además de constituir un factor cultural, patrimonial y, como decía antes, identitario de la ciudad, también debe ser valorada su importancia como sector económico. Sin duda, pasar a formar parte del grupo de ciudades creativas de la UNESCO va a significar, por una parte, un elemento esencial para nuestros Ouribes de Compostela en su lucha por su trabajo, para que su trabajo sea reconocido y valorado fuera de nuestras fronteras, y desde luego para la consolidación internacional de nuestra ciudad como una de las más innovadoras y creativas del mundo. Para terminar, me gustaría desearles a todos feliz Navidad, ya que esta será mi última intervención en este pleno, y desde luego lo mejor a título personal, no políticamente, pero a título personal para todos ustedes. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Constenla. Señor Guinarte, cando queira. Bos días a todos e todas. Saúdo tamén as 4 persoas que interviñeron ao inicio desta sesión, especialmente os representantes de Ouribes de Compostela. Bueno, é certo, como decía o propoñente, que esta non é a primeira vez que ven a este pleno municipal unha proposta referida a esta rede creada no ano 2004. España ten 11 cidades que nalgúna das 7 redes temáticas participa nesta rede de cidades creativas. E, efectivamente, nos pensamos que, dende logo, Santiago podería aspirar a ser parte, probablemente, de máis de unha destas redes. Dende logo, pensamos que, por exemplo, podería perfectamente integrarse na rede de gastronomía de cidades creativas sen dúbida, non? Porque, por outra parte, tamén é verdad que as cidades, salvo algunha excepción, hagas algunha significativa excepción,
pois non son especialmente coñecidas por ese sector. Valladolid sí polo cine, Barcelona sí pola literatura, e a única cidade que está no ámbito da artesanía e arte popular, que é a cidade valenciana de Manises, pois sí tamén, porque, bueno, pois ten un museo da cerámica e, en fin, a tradición de azulexos e cerámica de orixe árabe que é case milenaria ou sen case, non? Bueno, a proposta que se plantexa céntrase no tema da ouribeiría e quero recordar que o goberno socialista do mandato pasado apoiou este sector a través de diversas iniciativas, sobre todo a través da Mesa de Seguimento do Sector, con presencia do Concello, do Departamento de Cultura, de Turismo, de Comercio, pero tamén da Axencia de Turismo de Galicia, da Consellería de Educación e, por suposto, dos artesáns e comerciantes de ourivería. Nesa mesa, precisamente, impulsouse a creación da formación profesional dual que agora se desenvolve na Escola Mestre Mateo, pero tamén se colaborou no impulso da creación da marca colectiva de calidade e tamén dende a Concellaría de Turismo se apoiou a exposición dos Ouribes de Compostela que con notable éxito tivo lugar en Fonseca de xullo a setembro do ano 22, a exposición O esplendor do camiño, 8 séculos de pratería e acibeches en Compostela, na que se exhibiron pezas de artesáns composteláns e que tivo máis de 100.000 visitantes. Bueno, e tamén promovemos os obradoiros de orfebrería na rúa dende o ano 2001 para achegar esta actividade aos composteláns e ás compostelás e ás persoas que nos visitan. A proposta realmente ten de positivo, sen dúbida, que se irradia en diversos sectores que son importantes para a cidade. Os propios artesáns que necesitan manter esa tradición milenaria e para iso precisan de recoñecemento e difusión, o comercio local que é a canle casi exclusiva pola que os produtos desa actividade artesán chegan aos consumidores e tamén o turismo que busca afortunadamente cada vez máis referentes auténticos nos lugares que visitamos. Por eso, nos imos apoiar esta iniciativa con noso voto favorable. Únicamente querería, para rematar, decir que non sei se a formulación das dúas propostas que están no números primeiro e segundo quezáis debería ser a inversa. Non sei se primeiro habería que confeccionar ese dossier con participación de todos os sectores implicados e logo pedir a adhesión das institucións ás que se lle solicita ese apoio. Nada máis. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, moi bo día de novo. Gustaríame comezar dicindo que esta proposta, no fondo, ten un punto en que estamos de acordo con vostedes, e que como tampouco son moi habituais estas concordancias, pois vou comenzar por aí, destacando esta cuestión. Concordamos na necesidade de impulsar iniciativas que recoñezan e poñan en valor a importancia do tecido artesanal de Compostela. E concordamos tamén en que o traballo que fan os Ouribes de Compostela, unímonos ao saúdo a Roberto e a toda a asociación, como dicía, o traballo que fan é un dos máis característicos e propios da cultura compostelá e, por tanto, un elemento diferenciador de enorme relevancia na nosa tradición, na nosa historia e no noso tecido cultural e tamén productivo. De feito, tanto é así que desde o Goberno apoiámolos e contamos con eles para varias iniciativas, tanto desde as Concellerías de Capital Cultural e Turismo como desde Promoción Económica e Comercio. O compromiso deste Goberno cos Ouribes está, por tanto, máis que contrastado. Mais, moi ao noso pesar, aquí acaba a concordancia coa proposición.
Non sei se por descoñecemento, quero pensar que non, ou por un erro de cálculo, pois quería facerlles notar que a súa proposta presenta en concreto unha lagoa importante que é a dos Prazos. Eu acredito en que vostede, señor Constenla, como eu mesma, ten en alta estima a capacidade de traballo e o vou facer do equipo de cultura deste Concello. Mesmo podía parecer, a teor desto que vemos agora aquí nesta proposición, que ten unha confianza inquebrantable no traballo deste goberno e da concellería que represento. Eu agradezollo de corazón. Pero certo é que en relación aos tempos necesarios para a elaboración desta proposta, máis que capacidade de traballo precisaríamos case ata maxia. Dou por feito que ten vostede lido as bases que rexen a presentación das candidaturas e terá comprobado que a data límite é o 31 de xaneiro de 2025. É dicir, pouco máis dun mes e con Nadal polo medio. Entenderán, por tanto, de partida xa que esta proposición é imposible de levarse a cabo no que vostedes solicitan. Non vou afondar en todo o que hai que, en todos os trámites, documentos, plans de traballo, etcétera, que hai que preparar, pero parareime en que incluso nas propias bases se indica que a preparación e formulación da solicitude debe ser o resultado dun proceso participativo, no que se involucren as partes interesadas, tanto o sector público como privado, así como toda a sociedade civil. Este goberno é de natureza dialogante, non ia haber ningún problema en pactar e promocionar unha candidatura á altura do que esta cidade merece, pero meditado con tempo. E falamos desde a experiencia, porque non este goberno, pero Compostela xa foi candidata hai uns anos na categoría de cinema, cun proxecto que me consta que estaba moi ben elaborado e aínda así non chegou a acadar o obxectivo. Entón, entendemos desde este goberno que debemos ser rigorosas á hora de valorar as propostas e nos tempos para presentalas. Estudiemos este tipo de propostas que fortalezan a nosa industria, o noso sector cultural, o tecido productivo, o desenvolvemento urbano, pero fagámolo con rigor. Entenderán que é imposible que esta proposición saia adiante, por tanto. Moitas grazas. Señor Constenla, tempo para a réplica cando queira. Muchas gracias. Gracias, señor Guinarte, por su apoyo. Doña Miriam, mire, yo ya soy consciente que el plazo es 31 de enero y yo, como les conozco también, sé que para que ustedes puedan materializar algo hay que trabajar a 2 años vista. Entonces, bueno, yo les animo a que la convocatoria más pronto posible, si quiere podemos cambiar esto en la formulación de la moción, pues el plazo que usted necesite para esto, 2 años, 3 años, 26 años, o sea, bueno, en fin, lo que usted necesite, ¿no? Pues yo sí que es verdad que tengo en absoluta alta estima al Departamento de Cultura como al resto de los funcionarios que trabajan en esta casa. Lo que tengo es menos fe en su capacidad de dirección. Sea como fuere, señor Guinarte, sí que me parece razonable ese cambio y yo, por supuesto, que en aras del consenso que caracteriza al espíritu navideño que me preside, pues por supuesto que encantados, ¿no? Señora Loufau, pues igualmente recogiendo el guante, si usted se ve en situación de, por el tiempo que tenga de gestión, pues que le quedan 2 años, le quedan, ¿no? Pues durante estos 2 años se ve capacitada para poder impulsar esto. Si quiere, sobre la marcha hacemos una enmienda in voce y modificamos el contenido del acuerdo de resolución que diga algo así como: en el tiempo más breve posible el Concello de Santiago presentará una propuesta a la altura de la ciudad, que yo ya le avanzo que desde luego contará con el apoyo de este grupo, que se implicará para que sea una propuesta realmente buena de ciudad y a veces haciendo, como digo, imbuido del espíritu que nos caracteriza en esta época, teniendo más fe en ustedes que la que ustedes mismos nos trasladan. Muchísimas gracias. Grazas, señor Constela. Señor Guinarte. Si, eu vou ser moi breve. Eu tamén co espírito que me caracteriza non son Navidad, senón habitualmente de consenso. Eu creo que se podría resolver simplemente coa... eu ata o tiña aquí anotado, non, que é cambiar a próxima convocatoria por unha próxima convocatoria. En fin, non sei se non son propoñente nin goberno, por tanto non teño capacidade para, en fin, propoñer emenda, pero se se considera axeitado, pois a nós tamén nos vale, por suposto. Grazas, señor Guinarte. Señora Louzao. Que mágoa, señor Constenla, que ven que a vostede falando ben dos traballadores e agora este chascarrillo, porque en realidade sabe vostede que as propostas non as fai, non as elabora a concelleira. En todo caso, nos aceptaríamos eso de unha próxima convocatoria e explico por qué. A verdade é que temos que recoñecer que nos sorprendeu por unha cuestión, porque ademais de ter unha comunicación constante, prácticamente me atrevería a decir que semanal, por parte da compañeira María Rozas Oumiña cos Ouribes de Compostela, tamén hai unha mesa da Ourivería, como ben explicaba antes
o compañeiro Sindo Guinarte. E a verdade é que nesa mesa en ningún momento se tratou este tema. Nos entendemos que as cuestións hai que estudalas. Entón, a mí non me gusta comprometerme a facer cousas sin que as avalen os técnicos, porque me parece que é o relevante. Nesa mesa de Ourivería nunca se fixo esta proposta. Compostela podería, efectivamente, como comentaba antes tamén Sindo Guinarte, pois facelo noutras candidaturas. De feito, no Departamento de Cultura, durante este ano, valorouse a posibilidade da música e incluso da literatura. Pero tamén é certo que, bueno, non quedou moi boa experiencia coa cuestión do cinema, entón entendemos que habría que facer un traballo importante que, por que non, podemos valorar facer. Entón, a min gustaríame comprometerme a estudar esta proposta ou, se poñemos en próximas convocatorias, sin ceñirnos a unha, tamén nos valería, porque tamén me gustaría que nesta en concreto o falemos na mesa de Ourivería tamén para ver, pois para tratalo no foro que consideramos que é adecuado. Ben, daquela a proposta é poñer nunha próxima convocatoria, sustituir para a próxima convocatoria por unha próxima convocatoria, e con iso entendo que habería unanimidade. Sí, entonces aceptamos esa redacción que nos parece oportuna, y solo haciendo generosamente uso del minuto que tenemos, solo por aclarar el texto de la moción. Señora Loufao, el Partido Popular, desde luego, es soberano de traer a este pleno lo que entienda que es más adecuado para la ciudad, ¿no? Y entonces, igual que no le pide permiso a usted, pues lo que hace con los colectivos con los que trabaja es consultarles, pero desde luego no les pide permiso, les consulta. Para Ourives de Compostela, lo han dicho ellos esta mañana, es absolutamente esencial poder poner su trabajo internacionalmente en valor. Para esta ciudad es una oportunidad. Yo lamento su poco convencimiento en esta línea de trabajo y deseo que el nuevo año le convierta en una creyente de que podemos tener la mejor ciudad del mundo y que, bueno, que vamos a trabajar en este sentido. Gracias. Moitas grazas. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular relativa á candidatura de Santiago de Compostela como Cidade Creativa da Artesanía e Artes Populares da UNESCO. Votos a favor. Unanimidade. Aprobado. Desde o capítulo de robo, simplemente tomamos coñecemento das resolucións da Alcaldía, as concellarías delegadas e as actas da Xunta do Goberno local, e pasamos ao primeiro rogo formulado polo PSDG-PSOE relativo ao mantemento e conservación do xardín vertical do muro da Avenida de Lugo. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Un ano e 3 meses despois volvo a traer o estado lamentable do xardín vertical do muro da Avenida de Lugo a este pleno municipal. Naquel momento amosei a miña preocupación polo deterioro que estaba sufrindo e hoxe volvollo a decir, señor Domínguez, pero xa non llo digo con preocupación. Agora digo yo coa constatación de que o deterioro alcanzou un grado maiúsculo. A deixadez está provocando que se estraguen moitas das plantas, de feito, moitísimas están mortas, e, polo tanto, están botando a perder aquela inversión que fixemos no ano 2021 para tapar ese muro de formigón cunha cuberta vegetal. Pero, bueno, non sei se a vostede isto lle preocupa ou non lle preocupa, o certo é que o estado do muro é o que é. O señor Domínguez semella estar tan atareado ás veces subindo fotos de parterres abandonados deste concello para falarnos da polinización, que se cadra, igual me di tamén que as silvas e os amagos de bidueiro que afloran neste muro e que se ven a simple vista, pois tamén son en aras desa polinización. Para que quede claro, señor Domínguez, moitas das veces que vostede ve alcoubes renaturalizados, o resto da xente o que vemos son alcoubes descoidados. O muro da Avenida de Lugo neste intre non está renaturalizado, está abandonado. E teño que decir como moitas das zonas verdes desta cidade. Este rogo é para pedirlle que actúe no xardín vertical retirando as malezas e repoñendo esas plantas que están mortas, implantando un sistema de mantemento regular e que non me conteste como me contestou o 28 de setembro de 2023 que se estaban a facer as labores de mantemento como corresponde co cuidado de que non se estropeen as raíces se se fan labores demasiado continuadas. Eu con que se fagan labores, non sei se teñen que ser continuadas, periódicas ou periódicas mixtas, pero hai que facelo. Moitas grazas. Grazas, señora Castro. Señor Domínguez. Bueno, na sesión que fai referencia, pois demos as explicacións oportunas sobre as dificultades das especies vegetais para medrar nun medio hostil, cando menos,
as xardineiras son escasas, o muro de formigón, decíamos que acadaba temperaturas no verán de máis dos 30 grados, non? Como explicamos, pois naquela altura, a especie que mellor se desenvolvía é a parra virxe, unha hedra, vulgarmente chamada, non? Polo que reforzamos a súa plantación. Isto foi pois abondo notorio, xa que durante o verán pasado, pois o muro pois xa estaba tapizado pola vegetación en gran parte da superficie. Eso sí, estaba pois agostado e estresado precisamente polas condicións climáticas, non? Como se pode ver, estaba bastante mellor do que estaba anteriormente. Desafortunadamente, pois o paso da tormenta Kirk pois provocou danos considerables non só na cidade, sino tamén neste muro vegetal. Arrancou parte da malla, tirou algunha das acacias do seminario, acacias que logo tuveron que ser taladas por seguridade, algunha máis volveu a caer sobre o muro, pois arrastrando parte dese tapiz verde, desa malla, con desprendementos, non? Evidentemente, e caída de parte desa vegetación. A parte danada foi retirada, remataránse pois os labores necesarios de replantado de especies para completar e consolidar a estructura vegetal deste muro, optando, unha vez máis, por reforzalo coas especies máis resistentes, con hedras, con parra virxe, e nesa liña seguiremos traballando por manter precisamente esa estructura vegetal que nos parece de interese. Moitas grazas, señor Domínguez. Pasamos ao seguinte rogo tamén do Grupo Municipal Socialista para o acondicionamento do local cedido polo Concello a Asociación Paluso. Señora Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Comenzar dicindo que o compromiso coa xustiza social e a solidaridade pois é un dos principios que debe guiar a acción pública municipal. A Asociación Paluso axuda unha asociación sen ánimo de lucro que axuda a persoas en situación de vulnerabilidade social proporcionando alimentos, aveños e roupa, e simboliza estes valores que como cidade queremos promover. O impacto social de Paluso vai máis aló dun apoio que fai inmediato, xa que será cohesión social e un sentido de comunidade que beneficia a todas e a todos. No ano 2021, o Goberno Municipal puso a disposición de Paluso un local que foi aceptado por esta asociación, xa que respondía ás necesidades de almacenaxe e de logística que tiñan. Dende este grupo presentamos este rogo para mellorar as condicións deste espazo, tamén como recoñecemento público a esta entidade ao constante labor e as súas 3 décadas de servicios que están a realizar. Por este motivo, presentamos a este pleno o seguinte rogo, que o Goberno Municipal pois estude a posibilidade de realizar actuacións necesarias para mellorar este local que foi cedido á Asociación Palusa polo Concello de Santiago durante o pasado mandato do alcalde Sánchez Bugallo, priorizando a súa adecuación en temas de funcionalidade, seguridade e hixiene. Este acondicionamento pois deberá garantir un espazo que sea idóneo para o desenvolvemento das súas actividades, permitindo a entidade pois continuar coa súa misión social, coa calidade e dignidade que se merece, especialmente no marco do seu 30 aniversario. Moitas grazas. Grazas. Responde a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Señora Álvarez, vostede non estaba aquí no pasado mandato, mas os seus compañeiros de partido de organización sí. Eu teño que recoñecerlle a miña sorpresa con este rogo que non deixa de ser un recoñecemento de que o Grupo Municipal Socialista o pasado mandato non fixo ben as cousas, non? Cando tivo oportunidade. Porque en outubro de 2021, efectivamente, cedeuse ese local o Paluso, cedeuno a súa compañeira Mercedes Rosón, concelleira de Urbanismo, con un informe previo da súa concelleira de Servizos Sociais, Mila Castro, e cando se fixo esa cesión foron moitas as voces que dixeron que se tiña que adecuar antes de feito, entre elas o propio Paluso. E neste pleno mesmo aprobouse unha moción pedindo que se adecuaran as instalacións. E a resposta do seu partido foi a seguinte. Primeiro, que cando hai un acordo de cesión é porque ambas partes aceptan ese acordo. Segundo, que non se fixera oposición cunha cuestión tan sensible. Que cambiou de outubro de 2021 a decembro de 2024? Pois non cambiaron a situación das instalacións, non cambiou a actividade que fai o Paluso, o que sí que mudou e que vostedes agora están na oposición, e o que tamén mudou foi a situación administrativa dese inmoble. Por que? Porque non é o mesmo
facer unha actuación nun inmobre que é propiedade municipal a un inmobre que é cedido con un acordo, con unhas condicións e uns requisitos. Un inmobre que agora, insisto, non é municipal, está cedido, con todo o que iso significa. E o momento de facer as obras, señora Álvarez, eran no 2021. Dito isto, como lle trasladamos o Paluso, comprometémonos a estudar o encaixe desas obras, tendo en conta, ademais, que ese acordo de cesión remata en outubro do 2025. E miraremos tamén a forma administrativa de facelo, que non é tan sinxela como se no seu momento, antes de ceder, se houbera acondicionado. E para rematar, señora Álvarez, a dignidade e a calidade, remato, a dignidade e a calidade que merece a entidade tamén a merecía no 2021. Gracias. Pasamos ao seguinte enrogo do Grupo Municipal Socialista sobre o cuidado e protección das anátidas da Lagoa do Auditorio de Galicia. Esperen que poña o tempo, que non me sai. Ahora, señora Albal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, a Lagoa do Auditorio, un dos 5 eixes de acción do proxecto Entre Sar e Sarela, alberga unha comunidade de aves acuáticas que conta actualmente con 13 ocas, das cales 4 naceron entre 2020 e 2021 e as restantes sobreviven dun grupo de 28 introducidas no período 2012-2013. Lamentablemente, ao longo dos anos, a fauna da lagoa viuse gravemente afectada por ataques de cans e actos de vandalismo que causaron a morte de numerosos exemplares. A veciñanza da zona leva anos facendo un seguimento da situación destes animais, destacando a necesidade de mellorar as condicións de cuidado e seguridade para evitar novas perdas. Ademais, detectáronse graves deficiencias no suministro de alimentos, como que o comedoiro do Peado Grande desapareceu e estivo un mes sen ser reposto, o que obrigou a cidadanía a contactar co Servicio de Medio Ambiente. Só despois de 18 días se instalou un novo. Isto revela fallos significativos como a evidente falta de seguridade no suministro de alimentos aos animais, a ausencia de supervisión efectiva por parte do persoal de parques que non detectan nin informan de incidencias e a falta de adecuación proactiva por parte do Departamento de Medio Ambiente. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación o seguinte rogo: que se implementen medidas efectivas para protexer as anátidas da lagoa durante o proceso de restauración da cuberta, asegurando o seu refuxo e benestar, que se deseñen as illas proxectadas no estanque con pendentes axeitadas que permitan o acceso das anátidas e que se habiliten refuxos para o seu uso, que as 2 tartarugas existentes no estanque sexan trasladadas a un centro especializado, como pode ser o Centro de Recuperación de Oleiros ou un santuario, mentras se completan os traballos, que se acouten as áreas arredor da lagoa para evitar intrusións peligrosas, e se manteña a veciñanza informada, facilitándolles o acceso ao proxecto e recollendo as súas suxestións, e que se asegure o suministro regular de alimento enchendo os comedoiros polo menos 4 días a semana e se supervisen as instalacións cunha frecuencia adecuada para evitar novas carencias. Grazas, señora Val. Responde o señor Domínguez, cando queira. Grazas, alcaldesa. Nada, manifestamos xa o noso compromiso co benestar animal, polo que na xestión desta obra que fai referencia, pois manteremos a mesma preocupación polo cuidado dos anátidos da Lagoa do Auditorio. Esta actuación, como ben saben, forma parte da estrategia para a renaturalización, mellora da biodiversidade e consolidación da infraestructura verde da cidade, confinanciado e supervisado pola Fundación Biodiversidade. Os pregos de contratación foron redactados conxuntamente co Instituto de Biodiversidade Agraria e Desenvolvemento Rural, IBADER, e, ademais, o equipo redactor debe contar entre os seus perfis con persoas tituladas ou ben en Enxeñería de Montes ou Bioloxía para entender ese ecosistema e que as solucións que se prescriban sexan as máis acaídas. Polo tanto, as cuestións relacionadas coa fauna e coa flora serán o fío conductor de todas as actuacións que formen parte desta estrategia. O cuidado da fauna da lagoa é fundamental. En canto ao alimento, seguindo os criterios técnicos, proporciónaseñas 3 veces a semana, como se veu facendo nos anos anteriores. Non existe sinal evidente de desnutrición ou competición polo acceso á comida. Non se ve. Ademais, parte do alimento que consomen consegueno tamén, ademais, na propia lagoa por medios propios. No relativo aos valados ou límites, pois as propias canles de entrada e saída de auga no estanque non poden contar con barreiras físicas, con reixas, posto que son empregadas polos propios animais, polo que non é viable establecer un límite pechado.
non se debe. Debemos apostar, eso sí, por unha fauna funcional, pola convivencia de especies, sen acoutar eses espazos, non? Boa prova diso, pois é incluso a sinalización previa que pon deixadeos pasar. En canto ás aves que se poidan lesionar, pois son transportadas ao refuxio de Bando, onde se recuperan Rematou o tempo, antes de volver a soltalas no medio. Pasamos ao capítulo de preguntas. A primeira das preguntas non se vai formular porque está relacionada co proxecto Conmarket para a modernización da Praza de Abastos e está logo tamén vaise debater a raíz dunha moción do Partido Popular despois máis tarde, haberá tempo de tratar este tema polo miúdo. Pasamos a unha pregunta daquela do Grupo Municipal Socialista relativa á perda da subvención do Consorcio para os Fogos do Apóstolo 2023. Señor Muiños, cando queira. Sí, bos días, alcaldesa, compañeiras, compañeiros. Pois imos falar en este pleno de perda de cartos, de perda de fondos que o goberno local está realizando por falta de control. Desta vez, 260.000 euros polos fogos do Apóstolo. Miren, na liquidación da conta xeral do Concello no 2023, os ingresos procedentes do Consorcio para o financiamento deses fogos están en negativo. Non consta, por tanto, o ingreso da subvención que este organismo ten outorgado tradicionalmente ao Concello para asumir os gastos dos fogos con esa aportación. A perda desta subvención obrigou o Concello a asumir cos seus fondos propios o coste de iluminación do Ceo Compostelán nas noites do 24 e 31 de xullo, por primeira vez. Aparentemente, un erro de xestión do goberno local custou de novo cartos ás arcas públicas municipais, unha cuestión que de novo tamén ocorre sen explicación algunha por parte do Executivo, a pesar de que dende o Grupo Municipal Socialista xa se preguntou por esta cuestión na Comisión de Facenda do mes de outubro. Isto do descontrol da xestión faise máis difícil de justificar no caso deste novo goberno. Vostedes teñen unha maquinaria máis reforzada da que había hai 4 anos, por suposto, en recursos humanos. Teñen vostedes máis direccións de área e máis equipo asesor, pero tamén teñen unha administración máis áxil, froito da modernización impulsada dende o anterior mandato. Entón, que foi o que fallou, que ocorreu para que este goberno local votase a perder a subvención de 260.000 euros do Consorcio para a financiación dos fogos do Apóstolo. E a quen lle correspondería a responsabilidade de xustificar os trámites para o cobro da subvención? Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, bo día de novo. Como saben, para poder xustificar ante unha administración o cumprimento das condicións de case calquera subvención, é necesario ter realizado o proxecto para o que se concedeu e acreditar que o gasto correspondente está efectivamente pagado. Neste caso, non hai dúbida de que a actuación se realizou durante as festas do Apóstolo, con considerable éxito, diría eu. Non era difícil, polo tanto, contar coa documentación acreditativa deste extremo e estaba preparada. En canto ao gasto, considero que a única resposta posible é a cronoloxía da tramitación da factura correspondente. A factura entrou no Rexistro Municipal o 8 de setembro de 2023, o Departamento de Festas, responsable do contrato, tramitou a súa conformidade cos termos facturados o 6 de outubro e a partir de aí, que é o momento en que se envía aos servizos económicos, consta como contabilizada o 23 de novembro. Lamentablemente, o prazo de xustificación remataba o 1 de novembro. Isto foi o que ocorreu e nas causas están a sobrecarga administrativa que sofren os diferentes departamentos e os exiguos medios cos que é necesario afrontala. Os datos e as datas son abondo transparentes. É un problema profundo e de longo percorrido, estamos modificando as dinámicas para que isto non volva a ocorrer. De feito, neste exercicio deste ano, este mesmo caso está resolto en tempo e forma. Mais falta persoal, ferramentas eficaces, formación, protocolos. É por todo isto que este goberno adoptou decisións que se encamiñan a mudar a situación. Explotar ao máximo a taxa de reposición de efectivos, traballar na estrutura para redistribuir e ordenar tarefas, adquirir unha nova aplicación de contabilidade que sexa compatible coa plataforma de expedientes e facilite a tramitación, crear as unidades especializadas na xestión do gasto. Recoñecemos o erro, pero o importante é que se está a facer de cara a evitar outros. En todo caso, a subvención non cobrada polo Concello non é unha perda para Compostela. O Consorcio é un organismo que traballa e dedica todos os seus recursos á protección e dinamización desta cidade e do seu patrimonio. Ali están eses fondos non transferidos e ali se destinarán a outra boa finalidade. Obrigada, señora Lueiro. Tempo para a réplica, señor Muiños. Sí, mire, con todo o cariño que lle proceso, señora Lueiro, é bastante irresponsable que un representante político sinale directamente o distinto persoal técnico para non asumir un erro. Un erro
coido que grave nesta ocasión. A súa responsabilidade, señora Lueiro, é estar pendente dos seus expedientes, é saber en que estado se atopa cada subvención que percibe o seu departamento, é saber como evoluciona o pago das subvencións, neste caso, o das comisións de festas, por exemplo, ou como evolucionan as distintas contratacións. O seu traballo é controlar a súa concellaría, senón, pois, a que nos estamos a dedicar. Perder 260.000 euros, coido que é moi grave. E máis que botar valor fora, debería asumir pois esa responsabilidade que lle corresponde como política, representante cidadán, e pedirlle pois disculpas á cidadanía. Eso como pouco. Eso vos lo digo con todo o cariño que lle proceso. Grazas, señor Muiños. Tempo para a señora Lueiro, non quere intervir. Pasamos á seguinte pregunta. Pregunta do Grupo Municipal Socialista sobre a salvagarda do Parque Arqueolóxico Compostela Rupestre. Espere que poña o tempo, señora Castro, ou señora Rosón, perdón, cando queira. Moi bo día de novo. O patrimonio rupestre supón unha ponte que nos conecta co pasado remoto da nosa humanidade. Cada elemento rupestre, petroglifo ou cada grabado nos conecta cunha historia sobre como as primeiras persoas que habitaran Galicia entendían o mundo que os rodeaba. E lembranos que Santiago, moito antes de ser o centro espiritual global no que se convertiu, xa era un lugar de encontro e expresión para as comunidades humanas, e así o expresa seu enorme patrimonio rupestre. Porén, a fragilidade deste legado é evidente. As inclemencias do tempo, o crecemento urbano, a falla de xestión do territorio e, en ocasións, a falla de conocimiento sobre o seu valor ameazan con borroar esa herdanza única. Cuidar ese patrimonio significa, polo tanto, actuar con decisión, promover a súa conservación con medidas concretas que o protexan do deterioro, significa fomentar a investigación para coñecelo mellor e entender a súa relevancia, e significa divulgalo de maneira accesible para todas as persoas que poidan valoralo e respectalo. Con ese principio traballou o Goberno Socialista nos 4 anos anteriores baixo o paraguas do Parque Arqueolóxico Compostela Rupestre en colaboración coa Deputación Provincial e os concellos cos que se conforma o proxecto. Dende a aprobación do Plan Director de Compostela Rupestre impulsáronse diferentes medidas para a adopción e salvagarda destes elementos, integrándose os datos de xeolocalización dos xacementos de Compostela na sección municipal de cartografía, delimitáronse as franxas de limpeza e roza de cada unha das estacións, fíxose unha recompilación dos datos de contacto dos propietarios e tramitáronse decenas de solicitudes de autorización de propietarios para cubrir a limpeza do entorno das 34 estacións rupestres de Compostela, entre outros. Alén da asinatura no pasado mes de setembro dun convenio co ente provincial para que sexa ese quen financiase as obras de rehabilitación da antigua Escola de Feáns, en Villestro, que acolle o Centro de Interpretación Rupestre, o coñecido como CIRBI, non se coñece ningunha medida algunha que proceda do Goberno local para protexer, estudar ou divulgar e sensibilizar sobre este importante patrimonio. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal Socialista pregunta que medidas está tomando ou vai tomar o Goberno local para avanzar na limpeza e mantemento do Parque Arqueolóxico de Compostela Rupestre, e que actuacións concretas ten previstas para a salvagarda e posta en valor destes importantes elementos patrimoniais. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Responde o señor Lestegas, cando queira. Ola de novo. En relación coa limpeza e mantemento do Parque Arqueolóxico Compostela Rupestre, solicitaronse os permisos necesarios para limpar e desbrozar os terreos privados onde hai petróglifos. Disto ocúpase directamente o Concello dentro do noso termo municipal, e está previsto ter rematadas esas tarefas naqueles terreos cusos propietarios concederon autorización en abril de 2025. Entre as medidas previstas por este Goberno para contribuir a esa salvagarda dos petróglifos en Santiago, a que fai referencia ao Grupo Socialista na súa pregunta, quero destacar dúas. En primeiro lugar, modificación do catálogo do Pexón de Santiago para incorporar os petróglifos que actualmente non están incluídos nel. Con esta medida, que pretendemos? Queremos abordar un dos problemas estruturais que dificultan a salvagarda do patrimonio rupestre, que é a ausencia de moitos petróglifos nos catálogos de bens arqueolóxicos os instrumentos de planeamento, incluído o noso. De feito, no inventario do Plan Director de Compostela Rupestre figuran un total de 141 petróglifos e 3 xacementos en todos os municipios que integran o Parque Arqueolóxico, que son
somos Ames, Brión, Santiago, Teo e Valdodubra, pero os catálogos dos plans xerais destes municipios só inclúen un total de 34 elementos, unha cifra, como ven, moito menor. No caso particular de Santiago de Compostela, o catálogo do plan xeral inclúe 12 petróglifos, mentres que no visor do plan básico autonómico aparecen 57, e no inventario do plan director do Parque Arqueolóxico Compostela Rupestre hai 67. Unha diferenza tamén moi sustancial. Entón, a nosa idea é incorporar esas que faltan no catálogo do plan xeral. E, en segundo lugar, aprobación de plans especiais de infraestructuras e dotacións e obtención de terreos que alberguen petróglifos, non todos, evidentemente, porque sería imposible, pero sí algúns, para ir avanzando nesa dirección, a través de permutas con outros terreos do patrimonio municipal ou por calquera dos mecanismos previstos pola lei para obter dotacións públicas. Con esta medida tamén queremos abordar outro dos problemas de fondo nesta materia, que é a dificultade de intervir nas administracións públicas para protexer ese patrimonio que está localizado fundamentalmente en terreos de titularidade privada. Ademais, nas negociacións que mantivemos durante varios meses este ano coa Xunta de Galicia en relación coa integración urbana do Chus, lembrarán que propuxemos a creación dun gran parque arqueolóxico na contorna do petróglifo do Castriño de Conxo, un dos máis valiosos do noso municipio. Era unha actuación que melloraría a relación do complexo hospitaleiro coa cidade e que tamén contribuiría a crear unha contorna urbana de calidade, ademais de protexer e valorizar ese petróglifo. Propoñíamos concretamente que o Concello se fixese cargo da obtención dos terreos necesarios e que a Xunta asumise, en cambio, a elaboración do proxecto arqueolóxico e a execución das actuacións necesarias para crear ese novo parque arqueolóxico. Pero, como saben, a Xunta de Galicia rexeitou inmediatamente aquela proposta que teria sido, consideramos que moi interesante para a cidade. Grazas. Grazas. Tempo por se quere comentar algo, señora Rosón. Sí, bueno, alégrame que se siga traballando en liñas que xa estaban en marcha. Dende logo, esta concelleira que lles fala foi moi insistente nos grupos de traballo dos que conformábamos o parque, o convenio do proxecto Compostela Rupestre para traballar nese plan director que efectivamente acreditou que eran moitísimos máis os elementos que constaban no planeamento aprobado, urxente que se incorporen en esa modificación do planeamento para que se podan correxir e protexer. Sabemos que probablemente na xestión do patrimonio arqueolóxico é o máis difícil por la configuración do noso territorio, porque efectivamente ese patrimonio está en mans privadas e, polo tanto, cuidalo, poñelo en valor e protexelo, pois é moitísimo máis complicado. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora Rosón. Pasamos á seguinte pregunta. Pregunta do Partido Popular sobre... perdón, falta réplica. Xa o tiña aquí posto, é verdade. Grazas. Sí, supoño que cando se refire a medidas que estaban en marcha ou que se refire a limpeza de desbroce de terreos particulares, que efectivamente é unha medida que estaba en marcha, pero nin a modificación do catálogo do plan xeral, nin a aprobación e elaboración de plans especiais de infraestructuras e dotacións estaba en marcha. Isto é unha cousa que empeza con este mandato. Grazas. Grazas, señor Lestegás. E agora sí pasamos á seguinte pregunta, formulada polo Partido Popular sobre a licitación da obra de reurbanización da Rúa de García Lorca. Señora Ferreiro, cando queira. Bo día de novo a todas e a todos. O contrato para a realización da obra de reurbanización da Rúa García Lorca formalizouse no mes de xullo de 2023, pero recórdolles que o contrato da Dirección Facultativa se licitou apenas uns días despois de formalizarse o contrato da obra e a adxudicación aínda se demorou 9 meses, polo que o contratista da obra, tendo en conta a demora injustificada do replanteo, optou por solicitar a resolución do contrato en novembro de 2023, resolvéndose aínda o contrato pasado mes de xullo. No mes de febreiro, o concelleiro competente anunciaba de novo a súa licitación, indicando que apenas alteraría o proxecto inicial, manténdose as mesmas características en canto ao plan de obra e melloras, pero sí que afectaría o prezo, condicionada esta licitación únicamente á aprobación dos orzamentos do ano 2024. Sen embargo, tardouse máis de 10 meses en actualizar o novo proxecto que foi aprobado na Xunta de Goberno Local no mes de outubro.
Estamos rematando o ano e aínda non sabemos nada desta licitación. E, mentras tanto, os veciños padecen das consecuencias desta mala xestión, porque recordemos que este goberno, aparte de esquecerse de licitar a dirección facultativa, tardou 9 meses en axudicala cando só se valoraban criterios avaliables mediante fórmulas, co que se perdeu un tempo maravilloso no que a obra podería estar rematada de terse iniciado o ano pasado. Levamos 17 meses de retraso nunha rúa de Santiago que adoece urxentemente dunha reforma que mellore a accesibilidade e a renovación das instalacións, como son o abastecemento de auga, saneamento, enerxía eléctrica, redes de telecomunicacións e de gas. A vista do exposto, cal é a previsión da licitación desta obra, da nova licitación desta obra? Grazas, señora Ferreiro. Responde o señor Domínguez. Grazas, alcaldesa. Pois, como ben decía, o contrato para a execución das obras de reurbanización da Rúa García Lorca rescindiuse o pasado mes de abril. O informe proposta de resolución é do 8 de abril do 2024. Un dos motivos que alegou a empresa foi a inviabilidade de executar os traballos co orzamento previsto no proxecto, redactado no ano 2022, ao incrementárense de forma sustancial os prezos da construción nos últimos anos. Como ben indican na súa pregunta, aumentouse a dotación económica para esa operación e, tras completar o procedemento de rescisión do contrato, pois encargouse a modificación do proxecto constructivo. O obxecto do reformado non é outro que recoller a revisión dos prezos das partidas do orzamento co obxectivo de volver a licitar a obra. Por responsabilidade escollemos esta vía, aínda que isto supoña un retraso no inicio da obra, para garantir que a actuación se execute segundo o previsto polo persoal técnico, con todas as garantías e sen recortar partidas para acomodar os prezos. O proxecto modificado foi aprobado pola Xunta de Goberno local o 21 de outubro deste ano e o día 9 de decembro a mesma Xunta de Goberno resolveu iniciar o expediente de contratación das obras, polo que a nova licitación xa está en proceso. Se esta era a pregunta, xa estamos avanzando aí. Non sei se quere comentar algo, señora Ferreiro, cando queira. En primer lugar, remarcar que a resolución do contrato é de xuño, non de abril, segundo consta na plataforma. Bueno, como xa comentei noutras ocasións, pois axilicen as contratacións deste departamento, que logo hai que pagar indemnizacións, como neste caso, a anterior axudicataria tuvo que pagar unha indemnización de 15.000 euros por esta mala xestión. Repito, o concelleiro no mes de febreiro xa decía que unha vez que se aprobasen os orzamentos que xa se licitaba outra vez, pero a realidade foi outra. Levoulles a actualizar o proxecto case 10 meses. Parece que realmente esta obra non reviste da importancia suficiente para este goberno, que tardou tanto tempo aínda en sacar adiante a aprobación para a licitación desta obra. Liciten o antes posible porque a situación na que se atopa esta rúa supón un perigo para os veciños e, ademais, trátase dunha obra cun prazo de execución de 16 meses e todos somos coñecedores de que os prazos das obras case sempre se alongan, polo que canto antes se empecen mellor pola complexidade da mesma. Por certo, non sei se a entidade contratista da dirección facultativa vai continuar con esta obra ou xa renunciou ou, neste caso, resolveu o Concello, porque daqui a que obra comece seguro que van a ter que modificar o contrato tamén da dirección facultativa ou licitar outro. Rematou o tempo, xa lle deixa aí 15 segundos. Moi ben, gracias. Desexarlles feliz Nadal a todos e a todas. Moitas grazas. Señor Domínguez, cando queira. Simplemente por matizar, eu creo que me refería ao informe proposta de resolución que é do 8 de abril do 24. Pasamos á seguinte pregunta, formulada tamén polo Partido Popular, sobre o estado da licitación do servizo da Ludoteca María Miramontes e previsión de melloras no seu novo contrato. Señor Rubio, cando queira. Bo día de novo a todas e a todos. A Ludoteca Espazo Educativo de Lecer María Miramontes representa un servizo fundamental a día de hoxe xa no ámbito da conciliación da vida laboral, familiar e persoal para as familias compostelás. Este recurso municipal atende nenos e nenas de un abanico grande de idade, ofrecendo un espazo seguro e educativo no que desenvolven habilidades psicomotoras, sociais e cognitivas a través do xogo e actividades dinámicas e integradoras. A relevancia deste servizo non só radica no apoio ás familias, senón tamén no seu impacto social ao garantir que os menores e as menores teñan acceso a espazos axeitados para o seu crecemento persoal. Dende o seu inicio como proxecto piloto, esta ludoteca
A ludoteca María Miramontes consolidouse como un referente que combina a oferta lúdica coa promoción da lectura, a creatividade e a convivencia. Con todo, dende o remate do contrato de xestión en agosto do 23, este servizo opera, podríamos decir, en condicións de precariedade administrativa, o que pon de manifesto unha falta de planificación para garantir a súa continuidade. Esta situación resulta especialmente preocupante dado o alto nivel de aceptación por parte da cidadanía e a súa relevancia para o número significativo de familias non só do barrio das Fontiñas, sino de todo o concello. Dado que xa transcorreron máis de 6 meses, porque isto xa se preguntou en pleno municipal, unha pregunta formulada polo Grupo Socialista en maio deste mesmo ano, malia as demandas realizadas, non se coñecen ou non coñecemos avances na licitación, resulta para nós imprescindible o ter respostas claras que permitan garantir a continuidade e mellora deste servicio que consideramos xa esencial. A vista do exposto, preguntamos, cando ten previsto o Goberno Municipal proceder á licitación do novo contrato para a ludoteca María Miramontes e se esta nova licitación contempla incluir melloras, cales serían? Moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Contesta a señora Louzao. Bueno, moi bo día de novo. Falamos de novo no pleno da ludoteca, xa que a última vez que o fixemos foi, como vostede decía agora, no mes de maio, e alégrame facelo, porque se ven naquela ocasión tiñamos que lamentar que aínda non fóramos quen de impulsar esta cuestión, hoxe podo dicir que temos avanzado moito. Como saben, o pasado mes de outubro lanzamos a consulta pública de regulamento de réxime interior da ludoteca, un proceso que acompañamos en paralelo cos trámites para licitar o novo contrato, xa que entendíamos que son dous elementos que tiñan que ir da man. Ao longo destes 2 últimos meses elaboramos o estudo económico e os pregos técnicos e administrativo e podolle confirmar que o expediente de licitación está en contratación. A respecto da pregunta que formulan sobre as melloras, comprenderá que non é este o foro para dar conta dos detalles dun prego que aínda non é público, xa que iso iría en detrimento do proceso en tanto se trata dun procedimento garantista para todas as partes, e en particular este respecto para as empresas que poidan presentarse. Polo tanto, estou segura que entenden que sexa desta forma e que non damos detalles do prego mentras non sexa público, que será en breve. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Rubio, se quere. Sí. Eu creo que antes de traer as cousas a plenos vou a consultarlle a señora Louzao se é adecuado ou non, porque a segunda vez eu non estou dicindo que diga exactamente ou non estamos pedindo que se diga exactamente o que vai a sair nunha licitación que como as outras 3, 4, 10 que ten o seu Departamento de Educación pendentes dende fai como mínimo 1 ano e medio que levan no goberno, simplemente por saber que liña leva ou se é continuista ou non. Entendo que non se dé unha explicación pormenorizada das horas de monitorado, coordinación, materiais, cantidades económicas, pero sí que, neste pleno teñense falado noutros casos, noutros contratos, de características xerais, non? Era o que nos referíamos co de que melloras se prevían neste novo contrato. Se está en contratación, entendo que os prazos serán máis cortos, a ver si os Reyes Magos nos traen este contrato dunha vez. Moitas grazas. Grazas. Tempo para a señora Louzao. Bueno, dicía vostede, e sabe que desde este goberno se concorda en absoluto, que a ludoteca é un servizo que funciona moi ben, a verdade, ten uns estándares de calidade moi altos, polo tanto entenderán que a liña vai ser evidentemente continuista. O que funciona ben non ten moito sentido cambiálo. E a respecto dos prazos de licitación, é certo, eu non vou a negar o que é unha evidencia, e ademais eu aquí sempre o asumín, que nos tería gustado telo licitado hai bastante xa tempo, xa o dixen aquí tamén no último pleno, lembro. En todo caso, tamén é certo que o Departamento tivo un pulo importante nos últimos meses, que poderán vostedes comprobar, como di, co ano novo, e estamos seguras de que vostede, imbuído do espírito navideño que sei que lle gusta, se alegrará desta cuestión. Moitas grazas. Ben, pasamos á seguinte pregunta, a derradeira do pleno de hoxe. Pregunta do Partido Popular sobre se o Concello vai sinalizar os edificios e espazos públicos municipais e pasos de peóns con pictogramas para promover a inclusión social. Señora Barcia, espere, cando queira. Bo día a todos e a todas. Real Decreto 193/2023 do 21 de marzo, por el que se regulan las condiciones básicas de accesibilidad y no discriminación de las personas con discapacidad para el acceso y utilización de los bienes y servicios a disposición del público. A accesibilidade universal permite que as persoas con discapacidade poidan vivir en igualdade, en liberdade, de forma independente e participar plenamente en todos os aspectos da vida. É dicir,
un principio vehicular para poder facer efectivos o resto dos dereitos. Avanzar en materia de accesibilidade vai máis aló da supresión de barreiras físicas. Implica tamén avanzar en cuestións de accesibilidade cognitiva e na necesidade de adaptar o entorno para a consecución da plena autonomía, inclusión e participación das persoas. As necesidades específicas das persoas que presentan problemas de cognición que forman parte da vida colectiva da cidade fai patente a necesidade de que o Concello de Santiago de Compostela conte con instrumentos que melloren a súa comunicación e accesibilidade mediante sistemas aumentativos e alternativos de comunicación. É dicir, con formas de expresión diferentes da linguaxe oral que teñen como obxectivo aumentar o nivel de expresión ou compensar as dificultades para a comunicación que presentan algunhas persoas, facilitando deste xeito a percepción e comprensión dos espazos e servizos, polo tanto, a máxima independencia persoal e social e a participación na sociedade de maneira máis autónoma posible. Dentro dos sistemas aumentativos e alternativos de comunicación clasificados como con axuda, é dicir, os que requiren de recursos técnicos e externos para levar a cabo o acto comunicativo destaca o sistema de pictogramas. A linguaxe pictográfica é a que se expresa a través das imaxes ou símbolos, representando persoas ou obxetos, ideas ou mensaxes. Transmite unha mensaxe con simplicidade e claridade, máis aló das fronteiras culturais, lingüísticas ou cognitivas, xa que non representa palabras, senón realidades. Destaca así o carácter de linguaxe universal de pictogramas. Santiago de Compostela debe avanzar cara a unha cidade amable para a veciñanza, con accesibilidade universal para todas as persoas, independentemente das capacidades e dificultades individuais, traballando na creación de espazos accesibles, cognitivamente con elementos que identifiquen os edificios e espazos públicos, facilitando así a súa percepción e comprensión, e os pasos de peóns, identificando cando e como cruzar as vías públicas. Agardamos que o plan de accesibilidade se poida poñer en marcha xa a principios do 25, xa que é un plan moi importante e preciso na nosa cidade, e o que haya que teñan en conta todas as necesidades e barreiras de todo tipo, non só as físicas. Ten previsto o Concello a sinalización mediante pictogramas dos edificios e espazos municipais e dos pasos de peóns do termo municipal para promover e favorecer a inclusión social, a accesibilidade conectiva e a igualdade de oportunidades de toda a cidadanía? Moitas gracias. Grazas, señora Barcia. Respóndelle o señor Domínguez. Grazas de novo. Concordamos pois plenamente co interese pola accesibilidade física e cognitiva do Partido Popular. De feito, pois levamos meses traballando nesta materia. Desde a xerencia do Plan de Sostibilidade Turística de Santiago, contratouse a asistencia técnica para a redacción do Plan de Accesibilidade Universal. Está en redacción e entregarase próximamente. O obxectivo desta iniciativa é contar cun documento que, partindo dunha diagnose integral, permita planificar as actuacións a levar a cabo en materia de accesibilidade universal. Por suposto que, para alén das condicións físicas, a accesibilidade cognitiva é fundamental, pois permite a fácil comprensión, a comunicación e a interacción interpersoal, e así o recolle a Lei 6/2022, non? Con esta perspectiva, o plan analiza e propón actuacións en edificios de propiedade ou de xestión municipal, en espazos públicos nos que xa estamos actuando cun novo plan de melloras de accesibilidade, no transporte público, nos servizos e comunicacións municipais. Tanto no relativo ás edificacións como aos espazos públicos, elabóranse fichas de detalle de cada un deses espazos nas que se recollen as deficiencias co obxectivo de eliminar as barreiras físicas e instalar a sinaléctica oportuna. Para elaborar esta diagnose, foi imprescindible contar coa participación da cidadanía e das asociacións. Para iso celebrouse o Foro de Accesibilidade, no que se convidou, ademais da veciñanza, a todas as asociacións da cidade, as PANAES, FADENGA, de discapacidade intelectual, COGAMI, AMICO, FACS, de persoas xordas, FAMPAS, 11, recollendo e incorporando no documento todas as súas aportacións. Os sistemas aumentativos e alternativos de comunicacións que fai referencia na pregunta tamén están incluídos nese plan de accesibilidade, pero deberá valorarse a súa colocación e sinalización en cada caso concreto, coordinando a súa instalación co resto da sinaléptica, según o propio criterio técnico. Ás veces o exceso de información pode ser contraproducente por xerar ruído.
Por iso, unha vez que dispoñamos dese plan, pois comezaremos a estudar e a executar as actuacións que definan para cando a disponibilidade orzamentaria pois o permita. Grazas, señor Domínguez. Non sei se quere intervir, señora, cando quere, Barcia, cando queira. Meses traballando a resposta por excelencia do 2024 do Goberno do Bloque Nacionalista Galego. Querido Papá Noel e Reis Magos, neste 2025 voulle pedir que nese grande saco que tes nos poidas traer un pouco de paciencia para aguantar este goberno. Para eles, como non son egoísta, voulle pedir humildade, transparencia, educación, un teléfono para cada concelleiro para que poida atender as chamadas e uns orzamentos para que poidan pagar as súas deudas tamén. E, por suposto, como non, este plan de accesibilidade. Pedirlle tamén un pouco de paciencia para toda a veciñanza. Sei que está complicado, pero é moi urxente. Moitas gracias. Bo Nadal. Grazas, señora Barcia, igualmente. E pasamos ao capítulo de mocións. Mocións presentadas polos grupos municipais. A primeira é presentada polo Grupo Municipal Socialista para o impulso da tramitación do novo complexo deportivo de Santa Marta. Espere, señor Muiños, que poña o tempo agora. Bo día de novo. Levamos máis de ano e medio de mandato e a parálisis administrativa do Concello comeza a ser preocupante, porque claro, sabemos ben os que gobernamos do difícil que é poñer en marcha proxectos importantes e trascendentes na cidade, pero no pleno de hoxe están quedando descubertas as costuras da falta de control e os problemas da xestión que está a ter este goberno e que dificultan, por tanto, a posta en marcha deses proxectos. Ímolo ver ca perda de fondos europeos para a Praza de Abastos, 2 millóns de euros. Vímolo coa perda desa subvención do consorcio para o pago dos fogos do Apóstolo, 260.000 euros. Licitación de García Lorca, licitación da Ludoteca María Miramontes. E vémolo agora, coa perda de tempo para a creación dun novo complexo deportivo en Santa Marta. Non se entende que máis de ano e medio despois aínda non se iniciasen os trámites para sacar a licitación a creación dese novo complexo deportivo para dar servizo á zona sur de Santiago e liberar tamén aos distintos usuarias e usuarios de auga para que se poida dar mellor servicio aos distintos clubs deportivos. Non se entende porque estaba bastante feito. En abril de 2023, a Xunta de Goberno local aprobaba o anteproxecto para a construción desa nova área deportiva en Santa Marta de 6.000 metros cuadrados, equipamento que contaba con piscina, 4 pistas de pádel, sala polivalente de 2.000 metros cuadrados e outras 4 salas de actividades, e que tamén contemplaba a creación de preto dun centenar de prazas de estacionamento. Un novo equipamento que se localizaría nunha parcela sita entre a rúa de 13 Rosas e Maruxa Mallo e que se sustentaba ademais nun estudo económico financiero para asegurar a viabilidade económica dese proxecto necesario para dotar de máis servizos esa zona sur do noso municipio. Dende que rematou ese proceso de información pública, hai máis de ano e medio, nadie se sabe sobre esa nova área deportiva municipal, que estaba orzada en 7,6 millóns de euros e que se pretendía sacar a concesión para que fose a empresa adjudicataria quen afrontara a súa construción e xestión durante ese tempo. Pois por iso traímos a moción este pleno, para pedirlles se houbo avances neste proxecto. Pareceríame sorprendente que alguén de goberno pudiese estar en contra disto, que igual me sorprende, pero dende logo esa sería a única justificación que lle atopo para que non se sacara esa licitación deste proxecto. Iso, ou a falta de capacidade. Supoño que no debate desta moción quedará clarexado. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Lueiro. Ben, bo día de novo. Efectivamente, a exposición pública do anteproxecto e do plan económico financiero non se presentaron alegacións e teóricamente podría ser aprobado tal cal pola Xunta de Goberno para continuar os trámites de licitación. Mas non o fixemos nese momento co fin de analizalo no contexto do conxunto de instalacións deportivas e nas medidas de xestión e organización da acción deportiva municipal, xa que esa gran instalación terá que encaixar tamén no conxunto da oferta pública. A acelerada dinámica de prezos que non casa ben coa reflexión e os ritmos de funcionamento da Administración fixo necesario revisar e actualizar a parte económica do proxecto para o que nos puxemos en contacto cos redactores do estudo de viabilidade.
Na parte económica, a maior desviación prevista estaría no capítulo de persoal. O convenio colectivo de aplicación é o 5º convenio colectivo de instalacións deportivas e gimnasios da Comunidade Autónoma de Galiza, publicado no DOGA do 30 de marzo de 2023. De acordo co convenio, os salarios experimentaron un incremento en 2023 do 3,6% sobre o 2022 e no 2024 un 4% sobre o 2023. Tamén houve cambios nas cotizacións da Seguridade Social. No que atinxe a partida técnica, estimouse un incremento dun 4% sobre o precio das ratios por metro cadrado. Poñendo un exemplo, no cadro que nos pasaron de actualizado, por exemplo, o prezo que tiña facer o aparcadoiro exterior era de 216.800 euros e pasaría agora a 225.543. Exposto isto, diante da necesidade de aumentar a oferta municipal de infraestructuras existentes mediante a construción dun novo complexo deportivo que dé a cobertura a unha demanda latente na cidade no ámbito da actividade física e deportiva, especialmente no que se refire á posibilidade de incrementar o número de instalacións municipais vinculadas ao desenvolvemento da actividade acuática para o público xeral, continuaremos coas xestións necesarias para darlle continuidade ao expediente, estando pendentes a redacción do prego técnico e a estrutura de custos para a licitación. Como é evidente, o noso voto será favorable, pois considerámoslo un proxecto de trascendencia para o desenvolvemento da rede de infraestructuras deportivas municipais e para a implementación de novos servizos en materia deportiva. Grazas, señora Lueiro. Ten a palabra o señor de la Fuente, cando queira. Santiago ten unha grave e coñecida carencia de instalacións públicas para a práctica do deporte de agua, o coñecemos todos. Circunscritas na actualidade as áreas Santa Isabel, non chegan nin de lonxe ao que precisan os clubes e afeccionados da cidade. Moitos deportistas de Santiago teñen que adestrar en concellos limítrofes. Para celebrar eventos e competicións deportivas só contamos con Santa Isabel, agora mesmo nun estado lamentable, dado que as de Sar nin siquiera teñen gradas. Ambas son instalacións claramente insuficientes. A necesidade dunha nova instalación para deportes de agua é urxente. Tan grave, urxente e evidente é esa necesidade que no ano 2020, fai 4 anos, a Corporación tomou coñecemento de varias mocións nas que se pretendía, se pedía a elaboración dun plan para o desenvolvemento naquel mismo mandato dun novo centro deportivo polivalente no sur da cidade cunha piscina olímpica destinada a clubs de natacións, waterpolo, triatlón e abertas demandas de novos usuarios. A moción contou neste punto co voto favorable de todos os grupos municipais, polo tanto, foi aprobada por unanimidade. A pesar deste mandato, claro e unánime, a legislatura rematou sin que o goberno local, o PSOE, autor da iniciativa da moción que debatemos agora, tuvera conseguido máis que aprobar, o acaba de recoñecer o propio voceiro socialista, na Xunta de Goberno de abril de 2023, o anteproxecto para a construción da área deportiva de Santa Manta. Anteproxecto que, por un lado, incumpría o acordo plenario, por outro lado, rachaba co compromiso adquirido neste mesmo salón con clubes e deportistas da cidade e, o que é máis importante, non satisfacía, polo tanto, non satisface as necesidades que neste ámbito siguen a ter os deportes de agua na cidade. O PSOE aprobou o anteproxecto das instalacións contrario aos acordos tomados polo Pleno. O Partido Popular levou no seu programa electoral este compromiso que mantén, sigue mantendo a día de hoxe. Contemplamos no noso programa electoral a construción dun área deportiva en Santa Marta que incluía unha piscina olímpica, basicamente por 3 razóns. Primeiro, porque esa era a necesidade que tiña e que sigue tendo o deporte de agua en Santiago, unha instalación que dé resposta ás necesidades dunha cidade como Santiago, que non é só derivado da actividade, por outra parte, notablemente exitosa dos nosos nadadores e clubes de natación, senón tamén do deporte escolar, da natación con fins terapéuticos ou simplemente lúdico. E unha segunda razón importante, o noso proxecto, a nosa idea, duplica en capacidade as posibilidades, a capacidade do anteproxecto que valoran vostedes, polo tanto, multiplica exponencialmente as súas potencialidades. E, por terceiro lugar, porque ese era o compromiso adquirido no propio pleno ante os propios clubes da cidade. O BNG tamén incluíu no seu programa dotar a Santiago dunha piscina olímpica necesaria para adestramento, etc., e que mesmo podería dar servicio a parte de Galicia. Ambicioso e loable obxectivo que o BNG decidiu romper hai exactamente un ano cando anunciou, sin explicación ninguna, a asunción sin máis do anteproxecto do PSOE. Nos preguntamos tamén se asumen tamén a súa
a súa idea de privatizar esa instalación. Sería realmente curioso. O BNG incumple unha promesa electoral e a alcaldesa un compromiso adquirido como concelleira. Lamentablemente, o BNG se conforma cunha infraestructura pouco ambiciosa que só paliará en parte as carencias que sabe que ten a cidade neste ámbito. A piscina do PSOE, que agora asume o BNG, non é un proxecto ambicioso, nin siquiera acorde cas necesidades que ten a cidade, por magnitude e por localización. Non a van a situar na localización, no lugar axeitado. Santiago merece unha piscina dunhas dimensións que permitan a celebración de eventos. Remato o tempo. Pero me desconto despois? Sí, se queres, sí. Dicía dimensións que permitan a celebración de eventos de carácter nacional e internacional, porque os clubes da cidade xa demostraron que teñen capacidade para afrontar competicións do máis alto nivel. O Partido Popular de Santiago ten clara a súa aposta polo deporte na cidade, deporte con mayúsculas. Creemos no deporte como ferramenta formativa e sabemos do alto nivel de clubes e deportistas. Por eso levábamos no noso programa ese ambicioso proxecto que, como digo, mantemos. Se o BNG sigue sen ambición e pensar a curto plazo e non lle presta ao Departamento de Deportes a importancia que clubes necesitan e deportistas merecen, seguiremos sin contar con unhas infraestructuras dimensionadas á potencialidade do deporte na nosa cidade. E seguirán constrixindo o deporte nun marco que, lonxe de crear as condicións para a súa expansión e crecemento, terá que resignarse a rexestionar o día a día. O reconoce o propio proxecto. A instalación constará dun vaso de 25 por 12 metros que permitirá a práctica de actividades de ocio, un vaso de chapoteo e unha zona de spa. En realidade, isto non será unha instalación deportiva, será unha instalación lúdico-festiva. Seguir adiante con este proxecto, ademais, demostra a falta de miras do BNG. Non satisfará a curto plazo as necesidades do deporte da natación e a largo plazo será un obstáculo para a construción da instalación que o deporte con mayúsculas en Santiago necesita. Que merece e que xa demostrou que é capaz de executar. Só falta un goberno ambicioso e capaz que, polo que estamos vendo, non conta. Nós non apoiaremos esta moción porque somos bastante máis ambiciosos do que pretenden conseguir con ela. Quedanlle 8 segundos para a réplica. Señor Muiños, cando queira. Sí, agradecer o voto favorable do BNG. Atoparon na súa mesa de alcaldía chea de proxectos, de plans para a nosa cidade, morea de traballo adiantado para transformala, non? Entón, único que se aceleren eses procesos. É único respostarlle o señor de la Fuente, non? Dicirlle que, ademais, non tiña ganas hasta de lembrarlo. Durante 2 anos, o que fixo o noso goberno, mentre estábamos gobernando, tristemente, tivemos que priorizar certas cousas, foi terlle que dar de comer a xente. Non sei se vostede o sabe. Durante os primeiros 2 anos, tristemente, a máis de 600 familias tivemos que dar de comer. E ainda así, nos dou tempo para poder sacar ese proxecto e sacalo á licitación en abril do 23. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Lueiro. Ben, pois eu uso unha cousiña. Como aquí todo o mundo está pedindolle aos reis e a Papá Noel, eu tamén lle vou pedir ao apalpador e a palpadora, a ver se, xa que a Xunta non dá, a ver se dan eles. Porque pídolle, dicía antes José Ramón de la Fuente que moitos deportistas de Santiago teñen que adestrar fora. Tamén moitos de fora adestran en Santiago. Iso é o primeiro punto que queria deixar claro. E logo, o que dicía da miña carta aos Reis Magos, ao Papá Noel e a palpadora pídolle comprensión lectora á oposición e que para que o deporte nesta cidade pase a mellor vida, tamén necesitamos de outras administracións. Entón, tamén lle pido que se o señor Lete, o conselleiro de Deportes, nos contestan á petición de reunión que xa fixemos hai uns meses e reiteramos. Ben, a ver, por favor, ten 8 segundos, en canto pasen os 8 segundos ten que parar. Bueno, simplemente non queremos que o deporte pase a mellor vida, queremos que teña mellor vida, que é distinto. Vamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo PSDG-PSOE para o impulso da tramitación do novo complexo deportivo de Santa Marta. Votos a favor,
Grupo Municipal Socialista, Compostela Verde BNG, votos en contra, non hai, abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase a moción. Pasamos agora, por acordo da Xunta de Portavoces, a debater conxuntamente a moción número 4, a moción número 2 e a moción número 4, unha do PSDG-PSOE e outra do Partido Popular, relativo ao contrato de prestación de servizo da rede de centros socioculturais ou a tramitación dos novos pregos para os servizos de centros socioculturais. Comeza o Grupo Municipal Socialista, cando queira, señora Rosón. Moi bo día de novo. O que escoitamos esta mañá ao comezo deste pleno da man de Carmen Iglesias, a representante das persoas traballadoras dos centros socioculturais. Espere un minutiño, agora xa, perdón. O que escoitamos a Carmen Iglesias, representante dos centros socioculturais, foi un grito de axuda. E así debemos entendelo e, polo tanto, actuar en consecuencia. Sen estridencias nin bronca política, incluso sen reproches, aínda que poidera habelos. Desde logo, eu non vou facer desta cuestión un causa belis, porque o que precisamos aquí non é debater, é ofrecer unha solución inmediata, seguridade para o persoal e garantir un servizo fundamental para a cohesión social de todo o municipio. Todas e todos somos coñecedoras, e aquí se expuxo o comezo do pleno, das informacións que circulan sobre a saúde económica da empresa Serviplus, a que presta o servizo de animación sociocultural nos centros e que afecta ao maior número de traballadores porque, como saben, é o contrato máis grande dos que compoñen o servizo e, polo tanto, do que máis persoas dependen. A empresa, como xa se dixo, parece que solicitou a extinción do contrato e o persoal, pois, creo que tamén o saben, pois acumula 2 meses de retrasos no cobro das súas nóminas. É de extrema gravedade o que hoxe se nos dixo aquí, que o persoal pois non vai a ter paga extra, a paga extra que lle correspondería este mes. A situación de absoluta vulnerabilidade destas persoas ten que recibir o amparo do Concello. Xexa como xexa, estamos a falar dun servizo público do que tamén podería estar en risco a calidade da súa prestación. Por iso, preguntamos xa en setembro pola tramitación dos novos pregos, porque urxe sacar a licitación novamente deste servizo. Precisamos dun novo contrato, unha nova empresa que garanta a calidade do servizo e a seguridade laboral das persoas que teñen dereito á subrogación. E precisámolo xa. Esta moción, o que lles pedimos nesta moción o que lles pedimos é que se axilicen os trámites pendentes na redacción dos pregos e o estudo económico, que se publique canto antes a licitación do servizo e tamén que teñan en conta a situación de incerteza na que viven as persoas traballadoras, polo que propoñemos que durante este tempo se elabore un informe periódico sobre o estado e avance deste proceso, garantindo a transparencia e dándolle traslado deste á corporación, pero non só a nós, a corporación, senón tamén a representación sindical e a todas as persoas traballadoras afectadas. Agardo boas novas por parte do concelleiro responsable e confío de verdade na sensibilidade deste goberno con esta cuestión. Desde logo, poden dalo por sentado nos vindeiros orzamentos. Algo que non será negociable será precisamente que se reserven os fondos necesarios para a nova licitación do servizo. En este sentido, tamén pola banda que nos toca como parte negociadora darlles a seguridade tamén aos traballadores e traballadoras de que esa partida será imprescindible para alcanzar un acordo final. Moitas grazas. Grazas, señora Rosón, polo Partido Popular. Señor de la Fuente. Incapacidad, desidia e improvisación, esta es la receta que nos ofrece el bipartito a la ciudad, también en lo que a la gestión de los centros socioculturales se refiere. Gastan tanto tiempo y tantas energías en imponer a toda la ciudad su agenda política de construcción social en los ámbitos cultural, deportivo, festivo y de ocio, que por otro lado no tiene referendo popular, por lo tanto tampoco legitimación política, que no tienen tiempo para gestionar la ciudad.
En lo que a centros socioculturales se refiere, no hay planificación, no hay control, no hay determinación de objetivos, no hay búsqueda de nuevos hitos, no hay ampliación de servicios, no se ve una mejora del funcionamiento de los centros socioculturales ni de la actividad que en ellos se desarrolla. Ni siquiera hay, a la vista está, interés en que los actuales contratos se ejecuten conforme a sus propias cláusulas. Y claro, la gestión y la actividad de los centros socioculturales se resiente. No han hecho nada en estos 18 meses, 551 días hacemos hoy ya, para intentar solventar una situación que les constaba latente, que ustedes conocían, ustedes la provocaron, para intentar solventar un conflicto laboral que ahora cobra dimensión pública para quebranto económico y personal de los trabajadores de las empresas contratistas que cobran las nóminas tarde, mal y a rastro, y para riesgo de sus derechos laborales e incluso su estabilidad laboral. Y que trae causa remota pero directa del mandato de Compostela Aberta de 2015. En aquel mandato, dedicado también al diseño de un modelo de gestión de centros socioculturales partidista y sectario, se generaron los problemas y agravios de carácter laboral que hoy padecemos. Y ustedes no han hecho nada en estos 18 meses para evitar que esta situación, que conocían por ser sus causantes, contaminara la actividad y los servicios de los centros. Esta caótica situación es un calco de la situación vivida por los centros socioculturales en el mandato 2015-19, que también gestionó Compostela Aberta y que todavía se recuerda en la ciudad, lo recordábamos el pleno pasado, como la etapa negra de los centros socioculturales. Parece que van a por el doblete, segunda etapa negra de la gestión de los centros socioculturales. Aunque es justo reconocer que por aquel entonces, a diferencia de ahora, por lo menos el alcalde tuvo la valentía de afrontar los problemas generados por su concejalía y asumir en primera persona la búsqueda de una solución que finalmente no llegó. Lo estamos viviendo ahora. Tenemos hoy, por voluntad de la alcaldesa, Compostela Aberta gestionando uno de los contratos de mayor cuantía, de manejo de más personal y que afectan a más cantidad de ciudadanos de cuantos ejecuta el Concello de Santiago. Se sacudió la alcaldesa un área de gestión complicada, debió pensar, esto lo generó Compostela Aberta, que lo gestione Compostela Aberta, y llegó el momento, señora alcaldesa, de que asuma su responsabilidad. Su gobierno no funciona, no son capaces de gestionar esta licitación, a la vista está, llevan meses anunciando su inmediato inicio sin que hasta ahora tengamos más noticias que un nuevo anuncio sobre su inmediata publicación. Urgía, decían, dada la situación de los servicios prestados en los centros. Los contratos habían dejado de ser idóneos para cubrir las necesidades contractuales que debían satisfacer en la red de centros. Pero ni con esas fueron capaces de activar una urgente licitación. Su desidia enquistó el problema que ahora están pagando trabajadores de los centros, empresas contratistas y usuarios de los servicios. Si hemos de creer que se encargó la elaboración de la documentación necesaria para la licitación de esos contratos la primera vez que se anunciaron, hace ya meses, deben de llevar ya meses en poder del Gobierno. ¿Por qué no los publican? Señor Duro, ¿qué o quién les impide sacar esta licitación? ¿Qué compromisos adquirieron que ahora no pueden cumplir? Si los tienen, ¿a qué esperan para exigirlos? Los trabajadores de los centros socioculturales... Desconto, yo entiendo. Sí. Los trabajadores de los centros socioculturales no les creen, reclaman una implicación real y efectiva del Concello en la búsqueda de una solución a un conflicto que ustedes no son capaces de dar respuesta. Lo acaban de demandar hoy a las 10 de la mañana en este mismo pleno. Las empresas no les creen, solicitan la rescisión de contratos hartos de esperar el cumplimiento de la promesa del inicio de un procedimiento que no acaban de ver publicado en la plataforma de contratación. Los trabajadores de los centros socioculturales merecen una respuesta, las empresas necesitan una respuesta y los ciudadanos tienen derecho a una respuesta que el Concello se niega a dar. Es imperativa la necesidad de la inmediata licitación de estos contratos, de los contratos de esta licitación, como llevan meses anunciando. Ahí está el punto primero de nuestra licitación. Necesitamos que sea inmediato. Creemos necesario también que la licitación del expediente contemple y separe los contratos conforme a la ley de contratos y tenga en cuenta la reserva de contratos adjudicados a centros especiales de empleo. Eso motiva nuestro segundo punto. Y creemos imprescindible que el Concello se comprometa a garantizar que la prestación de servicios objeto de los contratos y, por tanto, la estabilidad de los trabajadores afectados no se vean perjudicados por su negligente gestión.
Este es el objetivo de la moción que presentamos y para el que solicitamos a todos los grupos el voto favorable. Muchas gracias. Gracias. Quedanlle 30 segundos para a seguinte intervención. Señor Duro, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Eu quería aclarar primeiro un dato que creo que non está ben expresado ou non ten todos os datos. A señora Mercedes Rosón falaba de dúas nóminas sen cobrar. Eso non é certo, están hoxe en día... Ahora mesmo están ao día nos seus pagos, porque senón a empresa non podería cobrar as súas facturas, señora Rosón. Señor de la Fuente, eu xa non sei que quere que lle diga, excepto que asusta ver a profundo descoñecemento que ten deste servicio e das súas circunstancias. Ben, en primeiro lugar, quero manifestar a miña máxima preocupación e solidariedade coa situación de incertidume que afecta aos traballadores dunha das empresas que presta servizos na rede de centros socioculturais, que representou na súa intervención ao inicio de pleno a súa representante sindical Carmen Iglesias. A interlocución da miña concellería, tanto coas representantes sindicais e os traballadores como coa empresa afectada, é permanente e sempre e únicamente co obxectivo de garantir un servicio de calidade e preservar o interese público que ten. Non hai máis obxectivos. Dicirlles tamén que a apertura dos centros socioculturais está garantida, porque estamos falando de 43 equipamentos de proximidade con características moi diversas e que acollen tamén actividades moi diversas. Hai actividades que programan directamente o tecido social, como son asociacións veciñais ou culturais, que usan os centros como contedores das súas propias propostas. Tamén hai unha programación que está impulsada polo persoal do departamento, programación que atende cuestións como as artes dramáticas, a memoria histórica ou actividades na natureza. E tamén existen, por suposto, actividades realizadas por empresas ou por persoas autónomas, que poden ser regulares ou actividades puntuais. De toda esta amplia oferta, a problemática coa empresa Serviplus afecta precisamente a estas actividades de carácter regular, tanto no relativo á animación sociocultural como ás aulas de informático. E eses son, como saben, igual o señor de la Fuente non, os dous lotes dos que resultou adxudicataria esta empresa na licitación dos centros socioculturais que se iniciou e resolveu no pasado mandato, non no 2015. E aquí quero contextualizar un pouco. No ano 22, o anterior goberno do Partido Socialista decidiu dividir o contrato de xestión dos centros socioculturais en 4 lotes e, polo tanto, contratar inicialmente a 4 empresas. Este novo contrato e nova forma de xestión foi problemática desde o seu principio, comenzando porque un dos lotes xa quedou deserto, que era o lote 4, e que tivo que montarse un negociado sen publicidade para adxudicalo xusto a mesma empresa adxudicataria do lote 1, é dicir, a empresa Serviplus da que estamos falando agora. Estes pregos e o contrato do PSOE non garantían os dereitos do persoal traballador, que denunciou e gañou xudicialmente o recoñecemento desas condicións laborais. E isto, evidentemente, afectou as condicións económicas do contrato para empresas. É certo que a empresa Serviplus ten manifestado a súa non conformidade coa xestión deste contrato que considera non rendible e ten pedido a resolución do contrato, resolución que este Concello aínda non respondeu e que aínda se atopa en prazo para a súa resposta. Mentres tanto, a pesar de que o señor de la Fuente non o sabe, estamos traballando en 3 vías paralelas para mellorar o servicio e as súas problemáticas. En primeiro lugar, e deso estou seguro que algo lles chegaría, realizamos unha reestruturación de todo o departamento, cun novo modelo de organización e novas responsabilidades, aproveitando os recursos humanos do mesmo. Estamos nun momento de adaptación a esta nova organización, pero no 2025 poderemos ver os resultados e melloras deste novo xeito de traballar. E, en segundo lugar, elaboramos uns novos pregos de todas estas prestacións, non só dos 2 lotes afectados por esta empresa, sino tamén do das bibliotecas e do atención ao público. Descónteme da segunda intervención, señora alcaldesa. Estes pregos o que buscan é garantir un bo funcionamento do servicio e ofrecer todas as garantías, tanto ás empresas adxudicatarias como ao persoal que sexa subrogado. Todas as garantías, que teña unha dotación económica suficiente para evitar os problemas que leva arrastrando isto xa desde o pasado mandato. De feito, nos novos orzamentos recollemos un aumento de alrededor dun 30% nas partidas dedicadas a estes contratos. Insisto, estamos traballando para iniciar o procedimento de licitación destes pregos que nestes momentos están pasando polos diferentes servicios municipais para a súa validación. E, en terceiro lugar, iniciamos un plan de millora dos equipamentos que foi dotado inicialmente con 570.000 euros de investimento e que vamos a
a destinar a actuacións que eu creo que son importantes. Por exemplo, as melloras no Centro Sociocultural de Vite, tanto na súa fachada como na apertura dunha saída directa á rúa desde o seu salón actos que permitirá aumentar o seu aforo. Instalaremos o ascensor do Centro Sociocultural de Aurelio Aguirre de Conxo e repararemos o da Trisca, onde tamén arranxaremos as cubertas. Estas son as primeiras obras e os primeiros proxectos dun plan que terá continuidade e que queremos por, cando menos durante este mandato, por a punto a maioría destes equipamentos de proximidade para que permitan ser o contedor dun municipio tan dinámico como o noso. Polo tanto, temos claro onde están os problemas e están en marcha as solucións para termos ese servicio de centros socioculturais de calidade e cunhas condicións dignas e non precarias para o persoal das distintas empresas. E así seguiremos traballando. Grazas. Grazas, quedanlle tamén 30 segundos. Ten a palabra a señora Rosón cando queira. Bueno, eu non diga, señor Duro, o que non dixen. Eu dixen que se acumulaban 2 meses de retrasos. E iso é así. Dito isto, esperamos que todo o que está plantexando se cumpla porque estamos ante unha situación extrema. Como dixen antes, o único que nos ocupa e preocupa o Grupo Municipal Socialista é ofrecer unha solución inmediata e seguridade para o persoal. Estamos nunhas datas bastante comprometidas, bastante complicadas e a verdade entendemos a inquedanza de tantas familias afectadas e iso penso esta corporación non o pode consentir. Nada máis e moitas grazas. E votaremos, por suposto, a favor desta moción do... Asumimos tamén os plantexamentos do Partido Popular. De acordo. Ten 30 segundos, señor de la Fuente. Sí, señor Duro, el respeto por los trabajadores de los centros socioculturales se demuestra removiendo los obstáculos que impiden que lleven a cabo su trabajo con normalidad. Y a la vista está que no está ocurriendo eso. Han tenido que venir al Pleno a manifestar su situación. No pongo en duda que desconozca o conozca el servicio, lo que sí pongo en duda es su capacidad para gestionar ese servicio. Anunció hace meses ya la inminente licitación de unos pliegos que a día de hoy no tenemos. Y la pregunta es clara, ¿por qué no los han? O seu tempo. Exactamente, tamén 30 segundos, señor Duro. Sí, a ver, e aclarar un dos puntos que ven nas dúas mocións que nos instan a tomar medidas para que o servicio poda ter continuidade, etcétera, etcétera. De darse o caso, que non estou dicindo que se vai a dar, de darse o caso de que haxa algún problema, evidentemente este goberno tomará as medidas dentro da legalidade vixente posibles para evitar os danos. Ningunha máis e ningunha menos. Gracias. Grazas. Únicamente antes de proceder á votación simplemente manifestar toda a nosa solidariedade co persoal afectado, cos traballadores e traballadoras afectados por esta incerteza e por esta situación e tamén manifestar públicamente, como xa fixemos en diferentes reunións, a representación destes traballadores e traballadoras que todo o noso esforzo e dedicación será para intentar dar resposta xustamente ás súas demandas. Recollemos as cuestións que aquí se dixeron e como xa lles trasladamos, estaremos en disposición de traballar arreo para que isto teña unha boa solución para todo o mundo. Cando queira, señor secretario, pasamos á votación. Moción presentada polo PSDG-PSOE para axilizar a tramitación dos novos pregos para o servizo de centros socioculturais. Votos a favor. Grupo Municipal Socialista, Partido Popular. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Continuación, moción presentada polo Partido Popular relativa aos contratos de prestación de servizos da rede de centros socioculturais. Votos a favor. Grupos municipais, Partido Popular e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase tamén esta moción. Pasamos á seguinte moción do Grupo Municipal Socialista relativa ás demandas da veciñanza da Almacía. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día de novo. Penso que esa intervención que fixo aí o veciño Beiroa
escusaríamos pois de presentala, non? Pero o noso deber é este, non? Como ben decía, nos anos 90 condicionouse un amplo espazo verde no Parque de Almáciga, sen dúbida, ademais, uns dos máis fermosos e tamén dos máis descoñecidos pois do noso concello. Ese parque conta con unha pista deportiva ao aire libre, un parque infantil renovado, como ben decía, no mandato anterior, así como distintas parcelas pois adicadas ás hortas da cidade. Fai uns días atrás, membros do noso grupo recolleron pois as preocupacións e demandas que tiñan as veciñas e veciños deste barrio. Nos transmitiron pois que a súa preocupación pola falta de avance, xa que se habían pois reunido e manifestadas pois ao goberno local en setembro de 2023, e máis dun ano despois, pois, eles nos estaban a comentar pois que todo seguía igual. Eses problemas de mobilidade, de accesibilidade, a necesidade de pôr en marcha pois esa liña de autobús, a falta de limpeza do parque, a reparación do pavimento de Santa Clara, incluso pois temas máis pequenos, como pode ser pois dotar dunha visera ou un pequeno voladizo á porta do centro sociocultural, ou aquí pois o engado pois que se dote pois ou se arranxe pois as escaleiras que van dentro do centro sociocultural hacia a zona de abaixo, non? Que realmente pois estaba en un estado, sobre todo cando é de noite, pois para chegarse pois ao centro sociocultural bastante complicado. Para eles a necesidade máis importante era o da liña de autobús para que chegue pois a distintos a parte superior do barrio. Certa decir que esta cuestión estaba pendente da licitación do novo contrato de transporte, pero non é menos certo, así é verdade, que xa neste mandato se puxeron en marcha novas liñas como a que é a Lanzadeira pois o aeroporto, polo que entendemos pois que si ahora sí que se podría estudar de ofrecer pois esa solución a este problema. Continuando coa mobilidade, tamén piden que se estude a posibilidade de utilizar como aparcamento de residentes as plataformas situadas detrás dos edificios da Rúa Touro. Con esta dotación de prazas podería eliminarse unha das bandas de aparcamento desta rúa, xa que a día de hoxe pois, o acceso dun camión de bombeiros pois, ou ante unha urxencia pois, sería dificultosa. Así mesmo, pois, nos solicita un maior control daqueles vehículos que cada día pois, aparcan nas zonas prohibidas. Por todo anteriormente exposto aquí polo compañeiro Beiroa, pois instamos ao Goberno municipal a atender pois as demandas da veciñanza de Almáciga a maior brevidade posible. Grazas. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Duro. Grazas, alcaldesa. Vou a ser moi breve, sobre a falta de limpeza do parque, arranxos no mesmo, etc. Está o meu compañeiro de Parques e Xardíns co tema revisando a reparación do pavimento da Rúa Santa Clara. Falei tamén co Departamento de Obras e actuarase a principios de ano sobre el. Sobre a dotación dun autobús que percorra barrio, etc. Sí, estamos traballando nesa liña, estamos barallando dúas posibilidades e no camiño de consensual as ca veciñanza, pero non se vai a poder desenvolver esta actuación hasta que se volva a abrir o tráfico na Rúa do Pombal, porque ahora mesmo temos a reorganización das líneas provisional, pois tennos un pouco tensionado o cumprimento dos servicios e non podemos ampliálo ata que rematen as obras pois a finais de febreiro, como está pensado. E, efectivamente, a Rúa de Touro é moi estreita, bastante problemática para os servizos de emerxencia e estamos, pois, barallando tanto con obras con urbanismo a posibilidade de usar esa finca ou calqueira outra caixa na zona para poder dar un aparcadoiro provisional que nos permita retirar vehículos e facilite o acceso dos servicios municipais de emerxencia. E eu creo que nada máis mantemos, pois, como sempre, unha interlocución frecuente ca Asociación de Veciños e intentaremos dar solución a todos estes problemas. Gracias. Grazas, señor Duro, por parte do Partido Popular. Señor Villas, cando queira. Bo día. En primeiro lugar, saudar a Xosé Beiroa, que fixo esa primeira intervención para contextualizar un pouco cal era esa situación do barrio de Almáciga con permiso, Mila, vou rebotar a pelota do pleno anterior, porque xa trouxemos nós este tema hai un ano, no mes de outubro de 2023, trouxemos esta mesma proposición parecida, similar, mesmo contido,
do barrio da Almáciga. Polo tanto, tampouco, non é nada novo, nada novo. Incluíanse as mesmas cousas, daquelas falei prácticamente do mismo, desa solicitude do transporte, desa solicitude de limpeza, desas queixas polo parque, bueno, en fin, o mismo que veñen a recoller agora vostedes, señores do Partido Socialista. Realmente con isto quedome cunha frase que decía Xosé, que era que non sabía, decía, non sei se a miña estancia aquí pois valerá para algo, pois estou convencido de que non. É triste decilo, pero vai a ser que non. E digo que non por varios motivos. O primeiro porque vostedes, señores do PSOE, que manteñen este goberno, agora están co borrador de orzamentos. Por lo tanto, hai moitas cousas que vostedes traen a este salón de plenos que teñen que negociar para dar ese voto favorable ou para manter este goberno aquí. Por lo tanto, non é quedar ben cos veciños que veñen aquí a manifestar as súas queixas, senón que é plasmalo en realidades, porque vostedes sí que teñen esa capacidade de condicionar determinadas actuacións. Pero, bueno, aí lles queda o recado. Por outra banda, pois, as intencións do señor Duro parecenme fantásticas, dudo bastante que lle suban o autobús por ali, por moito que rematen as obras do Pombal, basicamente porque coa flota que temos un autobús desa magnitude non ten capacidade para subir a costa ao barrio da Almáciga, nin para dar a volta, porque tal e como dixo no pleno daquele outubro de 2023 o señor Muiños, faría falta suprimir máis de 30 prazas de aparcamento para que un autobús dese a volta, por exemplo, na Rúa de Touro. Por lo tanto, teño serias dúbidas. É triste, pero é a realidade e hai que dicir a verdade a xente. Grazas, señor Villa. Tempo para réplica, señor Muiños. Sí, agradecer en este caso a celeridade con que polo menos o que está dicindo neste pleno por parte do señor Xanduro, si o galla eso, unha vez rematen as obras do Pombal, que van por, ademais iso, van a bo ritmo, pois o galla que a partir desde aí se poda solucionar este problema de mobilidade na Almáciga. Señor Villa, estou convencido de que sí, de que realmente hai que darlle a oportunidade. E, sobre todo, lle invito a que algún día, levamos 18 meses, vostedes, o seu grupo, sexa coherente e non sexa sempre poñer paus na roda, non? Fago en sí pola veciñanza para que isto poida avanzar, porque ao final non vamos a ser nós. Que van a sair beneficiados van a ser as veciñas e veciños. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señor Duro. Sí, señor Villa, como estamos en época de Nadal, eu vou tentar que se recupere desa tristeza, que sane, que cure todas esas dúbidas que teña e no vindeiro ano que teña un inicio de ano feliz vendo subir un autobús a dar servicio aos veciños de Almáciga. Gracias. Grazas, señor Villa. Serei feliz nese caso, pero xa dubido eu que despois de pasar Reis vexa subir un autobús deses por Almáciga. Bueno, dixo despois de nada. Non se interrompan, por favor. Non pasa nada, que hai tempo. Señor bueno, tamén, señor Duro, a diferencia entre outubro de 2023, cando trouxemos esta proposición da Almáciga, e hoxe, decembro de 2024, é que daquelas contestou o señor Domínguez que iban a solucionar todos os problemas, a xulgar polo que dixo Xosé Beiroa non se solventou ningún, e desta volta pasaron a pelota ao señor Duro polo tema do autobús, supoño. Entón, agora temos a promesa de outro concelleiro diferente. A ver, bueno, eu perdín un pouco a fe neste caso. E señor Muiños, de verdade, eu fixen, claro, tirei de meroteca, porque para ver, bueno, tiña claro que había dito naquel pleno, quería saber a resposta do señor Domínguez, tamén escoitei a súa. E resulta que hoxe volve a sorprenderme, non sei se está maldito a proposición da Almáciga, porque dime agora que non poñamos paus, eu non estou poñendo paus, estou contando a realidade. Este grupo ven aquí a manifestar o que lle trasladan os veciños, pero paus non se pon ningún. É dicir, aquí estamos para construir e para mellorar a vida dos cidadáns. E digo o maldito Almáciga porque é que aquel 26 de outubro pois eu decía que a Almáciga estaba abandonada, que era o que me tiñan manifestado os veciños, tamén o escoitamos hoxe, e vostede decía, bueno, pois que moderara o ton, que non embarrara, que non todo valía, e bueno, agora trae vostede esa mesma proposta e a realidade é que sigue todo igual. Si, sigue abandonada, e polo tanto, pois eu nin embarro, nin é un todo vale. O que hai que facer é solventar determinados problemas que nos trasladan tanto a vostedes como a nós. Bo Nadal, que xa non vou intervir máis, e bueno,
sobre todo para o Goberno, pedirlle ao niño Jesús que lles ilumine ese camiño que boa falta lles fai. Grazas, señor Villa. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo PSDG-PSOE relativa ás demandas da veciñanza da Almáciga. Votos a favor. Grupo municipal. Unanimidade. Apróbase. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular para que se aclaren os motivos polo que se perdeu unha subvención para o programa Conmarket e para que se adopten medidas de impulso da actividade e dinamización da Praza de Abastos. Quen a vai defender? Señora Otero, cando queira. Bo día. Pois a verdade é que me gustaría poder corresponder ao desexo manifestado por unha das concelleiras do Goberno a finalizar o último pleno mes de novembro, cando comentou con un compañeiro algo así como a ver se o mes que ven veñen con algo máis de espírito navideño. A intención era, de feito, tratar neste pleno outro asunto e, dende logo, non seremos os concelleiros e concelleiras do Partido Popular sospeitosos de non vivir con ilusión estas tradicionais festas. Pero, claro, que moi ao noso pesar, temos que volver a falar da Praza de Abastos, porque veñen vostedes de perder nin máis nin menos que 2 millóns de euros. A nosa proposta de novembro para a creación dun calendario de traballo con prazos definidos e obxectivos concretos para revitalizar a praza xurdiu despois de saber que o Concello tiña contratado un novo estudo sobre o mercado para analizar, recordemos, o papel do mercado de Abastos como centro de alimentación de proximidade, favorecendo a súa modernización para chegar a novos públicos e a súa conexión con produtores e para identificar problemáticas e potencialidades. A importancia e valor do mercado como centro de alimentación de proximidade é sobradamente coñecida, así como son tamén as súas potencialidades. Mostra disto son as declaracións do propio concelleiro de Mercados, cando alá polo mes de maio dixo que era hora de pasar a acción. Non obstante, en lugar disto, non se entende moi ben por qué, o que fixo foi alongar a xa dilatada fase de estudos. Outro exemplo de que a praza necesita a posta en práctica de medidas para a súa revitalización é o feito de que os dous grupos, hoxe no Goberno, presentaron, estando na oposición, propostas para intentar reverter a situación do mercado, si propoñen posibles solucións, sobreenténdese disto que algo coñecerían sobre as necesidades. Tal e como dixemos o mes pasado, é moi chamativo que agora que teñen a posibilidade de pôr en práctica esas medidas non o fagan e actúen como meros espectadores, contribuindo así ao progresivo deterioro do mercado. Preguntámoslles entón por isto e non só non nos contestaron, senón que ademais ocultaron o que 2 días despois se soubo, e é que perderon unha subvención de 2 millóns de euros de fondos europeos para o proxecto Conmarket. Subvención solicitada polo anterior goberno socialista que tiña por obxecto medidas como a creación dun marketplace, a instalación de armarios refrixerados en distintos puntos da cidade ou a instalación de liña wifi no recinto do mercado. Unha medida esta última especialmente urxente, pois non son poucos os postos da praza que carecen de unha axeitada conexión a internet, o que dificulta aos praceiros tarefas como a xestión do stock ou algo tan sinxelo e importante para eles como poder cobrar aos seus clientes. É dicir, a día de hoxe, os praceiros e praceiras non teñen condicións de traballo dignas. E, con todo, a única explicación que hai por parte do Goberno é que as medidas eran imposibles de executar nos plazos establecidos na subvención. Unha vez máis nos mostramos sorprendidos porque os prazos aos que se refiren son os mesmos agora, en decembro do 2024, que o eran en setembro do 23, cando as medidas foron anunciadas en rolda de prensa, e os mesmos que eran no momento en que o anterior goberno solicitou a subvención. É dicir, estes prazos eran sobradamente coñecidos. Como é que antes era posible levar estas medidas a cabo e agora non? Como é posible que se arrisquen 2 millóns de euros a que se conceda ou non por parte do Ministerio unha prórroga? Vémonos, pois, na obriga de insistir en solicitar un compromiso firme e serio co mercado de abastos. Podemos incluso, tal e como quería a concelleira do BNG, darlle forma de desexo de Nadal. Podemos formulalo do xeito que seña, pero resulta imprescindible e urxente que se avance cara a posta en práctica das medidas necesarias para revitalizar a praza, e dadas as circunstancias e a falta de transparencia, é necesario tamén que dean vostedes resposta ás demandas dos praceiros, da veciñanza e dos grupos da oposición e expliquen as causas reais que levaron a perda da subvención para o proxecto Conmarket. Descónteme, por favor. Tendo en conta o exposto, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo.
instar ao Goberno municipal a que explique de forma concreta e detallada os motivos que levaron á perda de 2 millóns de euros destinados ao proxecto Conmarket financiado con fondos Next Generation e que se leva a cabo un plan de medidas de actuación en atención a un calendario, insistimos, de traballo con prazos definidos e obxectivos concretos para acadar a dinamización e revitalización do mercado de abastos, garantindo, ademais, que se actúe con transparencia en todas as fases de dito plan. Grazas, descontareille 30 segundos. Ten a palabra a señora Castro. Grazas, señora alcaldesa. Vou empezar a decir que o señor Villa é simpático e osado, vendo que dispois viña isto aquí, falar da Almáciga sabendo que viña o proxecto Comarket, polo que preguntou este grupo municipal o anterior pleno, pero ben, eu recollo, teño cintura fácil para recoller estas cousas. Bueno, pois, quero lembrar que hai menos dun mes falábamos neste pleno municipal da situación da Praza de Abastos e da necesidade de actuar para impulsar a súa actividade e teño que lembrar que o señor Duro dixo, cando menos naquel pleno, e non exaxero porque volvín a escoitar 5 veces que estaban actuando e que estaban facendo. E eu hoxe pregúntolle que facían, ben querido Xan, en que estaban traballando. Recoñezo que foi moi revelador que vostede, ese día, respondeu a moitas das cuestións que se plantexaron aquí, pero houve unha a que non respondeu, e foi unha que lle formulou este grupo municipal, e era sobre o proxecto Comarket Santiago. Non soupo que dicir ou directamente non quixo facelo, visto que pasou despois como para facelo e contestar. O estáse facendo duroulles pouco, menos de 48 horas, recordaba ahora a voceira do Partido Popular. O día despois do pleno, insistimos, este grupo municipal, insistimos públicamente desde este grupo municipal sobre a preocupación que tiñamos por este proxecto para a modernización e dinamización da Praza de Abastos. Estábamos falando de 2 millóns de euros de fondos europeos que o anterior goberno conseguira nunha convocatoria do Ministerio de Comercio e que se complementarían con outros 500.000 euros de fondos propios do Concello. En total, 2,5 millóns de euros para impulsar o mercado como punto de referencia de venda de produto fresco, para modernizar a súa actividade cunha plataforma de venda online, como aquí se dixo, e a instalación de taquillas refrigeradas en puntos estratégicos da cidade para o seu reparto. 2,5 millóns de euros para a creación dunha oficina de apoio e transformación digital para o comercio de Santiago, para todo o comercio de Santiago, tamén para actuar nas instalacións da Praza de Abastos, renovando a iluminación ou instalando sinaléctrica digital e intelixente para consumidores e comerciantes. 2,5 millóns de euros para dotar o mercado de conectividade wifi ou para promover accións que divulgaran a dieta atlántica. E 2,5 millóns de euros que quedarán en nada. E digo yo, francamente, isto é decepcionante. Se os prazos eran axustados, por que anunciaron o proxecto nunha rolda de prensa en setembro de 2023 como un proxecto para a dinamización da Praza de Abastos e non renunciaron desde o inicio? Se tiñan pouca marxe de tempo, que fixeron nestes 9 meses de prazo? Se vían que non chegaban, que negociacións realizaron co Ministerio para solicitar unha prórroga do prazo de execución? Miren, eu non sei o que fallou aquí, e neste pleno hoxe repetiuse varias veces. Non sei se é incapacidade, se é desinterese, se non é ninguna das dúas cousas, se hai algo que se nos escapa. Eu creo que a vostedes preocupabaslle este proxecto e que non son capaces de executar as actuacións. E agora, a miña pregunta que estaba prevista para este pleno e que se xuntou ca moción presentada por o Partido Popular, a min gustaríame preguntarlle que medidas van a adoptar para remediar a perda desta subvención, e o que hoxe lles pido é que esta vez non me digan que están facendo, que están estudando, porque a última vez que o dixeron tardamos 48 horas en saber que nada tiñan feito. Mais nada, moitas gracias. Grazas, señora Castro. Ten a palabra a señora Rozas.
Moi bo día a todas e a todos de novo. Eu vou dedicar a miña intervención neste pleno a explicar o acontecido co proxecto Comarket, como xa fixen en rolda de prensa. E comezarei explicando de que estamos a falar, porque nas diferentes declaracións públicas e mesmo nas propostas e intervencións deste pleno teño a sensación de que hai certa confusión de a que se dedicaban eses fondos do proxecto Comarket. Menciónase a Praza de Abastos, cando as actuacións que aglutinaba este proxecto eran actuacións moi diferentes e non sendo a Praza de Abastos a actuación mayoritaria. As partidas máis elevadas que contemplaba o proxecto son as seguintes: a creación dunha oficina de apoio á transformación digital do comercio de Santiago, na que había un orzamento de case 700.000 euros, e, entre outras cuestións, tamén estaba o fomento do consumo de adianta atlántica, sinalética digital e inteligente, etiquetado digital ou marketplace. O que sí que se destinaba íntegramente ao mercado de abastos eran os recursos propios do Concello de Santiago, ese medio millón de euros que se executaron ao longo deste 2024 na obra que se realizou na praza. O problema deste proxecto é que se presentou a solicitude para unha concesión de 8 meses sen nada concretizado. Foi presentarse unha convocatoria de axudas primeiro para desenvolver o proxecto despois, e iso non era posible con esa marxe de tempo. E xa no informe de traspaso de poderes que o actual goberno recibiu ao comezo do mandato, sinalábase o seguinte: que a concesión da axuda do Ministerio para a execución do proxecto Comarket Santiago pode implicar problemas de execución, dado o escaso tempo que outorgan para elo. Finalmente, o 8 de setembro foi comunicada esa concesión por parte do Ministerio e daquela diferentes técnicos municipales recomendaron non aceptar a subvención, recomendaron renunciar a esa subvención, insistindo novamente nas dificultades para cumplir ese prazo de execución. E vou poñer un exemplo que creo que é bastante clarificador da situación. Como decía antes, a maior parte do orzamento, 700.000 euros, era para o proxecto da Oficina de Asesoramento Digital ao Comercio, unha oficina que para executar eses 700.000 euros tería que estar aberta 6 meses. 6 meses dun proxecto que só podía durar 8 e que só a licitación, como vostedes ben saben, dun proxecto desa contía de 700.000 euros, unha vez aprobado en Xunta de Goberno, podería levar entre 4 e 5 meses. Os prazos eran imposibles. Aínda así, a decisión política, a miña decisión política naquela altura, foi non renunciar á subvención. Foi continuar adiante, intentalo, sendo conscientes que a misión era complicada, senón imposible, e coa visión posta nunha prórroga. Traballamos con ese objetivo, elaboramos os pregos, foron informados polos diferentes departamentos técnicos do Concello, e todos eses informes advertían da imposibilidade de cumprir os prazos. Por lo tanto, solicitamos a solicitude dunha prórroga ao Ministerio ata xuño do 2025. Como explicamos, esa prórroga non foi concedida. Dende o Ministerio, con quen falamos persoalmente, trasladáronnos que estaban a denegar todas as prórrogas nesa liña de subvencións porque a Unión Europea non lles estaba concedendo ao Ministerio. Isto afectoulle ao Concello de Santiago e afectoulle ao resto das administracións públicas nesta liña de subvencións. Foi entón cando decidimos renunciar e fixémolo a tempo para non ter que hipotecar fondos propios municipais, non ter que devolver fondos xa gastados e con xuros. Creo que actuamos, de verdade, con esa responsabilidade. Eu manifesto que non estou satisfeita. A min gustaríame estar aquí dando conta doutra situación, mas sí que lles podo asegurar que se traballou co objetivo de executar eses fondos europeos e, de feito, quero aproveitar para agradecer o traballo da técnica e do persoal do Departamento de Comercio porque non desistiu en todos eses meses de facer ese traballo, malia ser consciente de ter advertido das dificultades que había para executarlo. Rematou o tempo. 10 segundos menos. Imos logo con coa réplica, señora Otero, cando queira. Ten 30 segundos menos. Sí. Señora Rozas, primeiro que nada, para evitar a confusión a que aludía na súa intervención, sería interesante que comezasen a traballar con un poquinho máis de transparencia, así co inicio do novo ano, digo. E logo, a explicación que nos dá sirve, bueno, máis ou menos, porque, insisto, os prazos xa se coñecían. Vostede mesma dou unha rolda de prensa no mes de setembro do 23, en donde falou das medidas, pero non advertía de que igual non se podían executar. Isto non nos lo contou. Entón, bueno, vamos a tirar de espírito navideño, vamos a dar por válida esta media explicación,
pero non nos explica ou non nos expón que alternativas de financiamento están a valorar para poder levar a cabo as medidas tan necesarias para o mercado de abastos. Non sei se teñen pensado pedírllelas tamén en carta aos Reis Magos, a Papá Noel ou ao Palpador, pero, bueno, contolle un segredo, eles só traen regalos se un se porta ben, e vostedes estánse portando entre mal e moi mal, porque xa non é que estean a traballar regular, é que non son capaces ni siquiera de aproveitar o traballo feito por outros. Entonces, bueno, estaría ben que de aquí a pouquiño tempo nos expliquen eso, que medidas e que alternativas valoran, porque o erro, dende logo, é grave. 2 millóns de euros son moitos cartos e a situación do mercado, sabémolo todos, moi preocupante. Moitas grazas. Grazas, señora Otero. Señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Con todo o cariño do mundo, señora Rozas, falaba de confundir. Se alguén confundiu e desinformou, foi vostede mesma. Quero decir, na rolda de prensa que vostede deu na data que dixen en setembro de 2023, falaba do proxecto Comarket como un proxecto para a dinamización e modernización da Praza de Abastos. Revise a nota de prensa que mandaron vostedes, escoítese de novo, porque eu escoiteina. E outra cousa, pensa de verdade que dicir que o proxecto non só afectaba a Praza de Abastos, senón que había 700.000 euros para o comercio local, sirve de excusa? Iso é un agravante, máis que unha excusa. E a última cousa que lle quero decir, é só por aclararlo, a nós non fai falta que ninguén nos explique este proxecto, porque, sabe, este proxecto era noso proxecto. Este foi un proxecto acadado no goberno cando estaba aquí o alcalde Sánchez Bugallo. De feito, se ve a documentación que se entregou ao Ministerio para solicitar a subvención, verá que a solicitude está asinada polo alcalde Sánchez Bugallo e a persoa de contacto que figura é a nosa xefa de gabinete. Por lo tanto, era un proxecto noso, coñecémolo ben, sí que me sirve as explicacións que está dando, pero xa digo, naquel momento, cando vostede anunciou isto, tamén pudo anunciar que non se chegaba a tempo e en ningún momento se anunciou. A min, ou a nós, o que nos preocupa neste momento é a pregunta que lle fixen con anterioridade e é que medidas ten pensado adoptar neste momento o goberno pois para paliar, para remediar de alguna maneira a perda desa subvención. Mais nada, grazas. Grazas, señora Rozas, cando queira. Ten subida na nota de prensa na web do Comercio a seguinte declaración miña de cando fixen esa rolda de prensa. O prazo para a execución destas accións finaliza en xuño, aínda que non se descarta tramitar algunha prórroga, tendo en conta que a concesión da subvención é deste mes de setembro. Si, éramos conscientes que non era posible nese tempo executar a subvención, tamén eran conscientes vostedes e por eso deixaron no traspaso de poderes contemplado, non? Pero pensamos que o tiñamos que intentar, porque senón, cales serían as súas declaracións se non o huberamos intentado? Eu, como dixen na miña primeira intervención, non estou satisfeita coa renuncia desta subvención. Non creo que sea unha boa noticia, pero sí que é certo que executar era unha misión imposible se non había prórroga. Intentámolo, igual que intentaron outras administracións, a quen tamén lle chegou denegada, tiveron que devolver os fondos. Por exemplo, Vilanova de Arousa, co goberno do Partido Popular, 1,5 millóns de euros, ou a Garda, ou Lalín, que tivo que pagar intereses, ou incluso o Partido Socialista en Vigo, que iniciou a licitación, pero quedou deserta porque as empresas que se presentaban decía que non daban os prazos. Non foi un problema só do Concello de Santiago, foi un problema dunha concesión de 8 meses que non era posible executar nese tempo. Eu reitero que lamento ter que renunciar a estes fondos europeos, pero insisto tamén que sabíamos dende o primeiro momento que tiñan dificultades para a súa execución e insistimos tamén en que non perdimos fondos propios, non tivemos que afrontar o pago de intereses. E agora, o noso compromiso é de seguir traballando para impulsar determinados proxectos que consideramos de interese que estaban nesta acción. Mais nada. Ben, pasamos daquela votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Partido Popular para que se aclaren os motivos polos que se perdeu unha subvención para o programa Comarket e para que se adopten medidas de impulso da actividade e dinamización da Praza de Abastos. Votos a favor?
Grupos municipais, Partido Popular, Socialista, votos en contra, non hai abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular para a adhesión de Santiago de Compostela á rede de cidades Fast Track por unha cidade libre de VIH-Sida. Señora Otero, cando queira. Bo día a todas e a todas. No ano 1984 prodúxose os primeiros casos de infección polo virus da inmunodeficiencia humana, o VIH, na nosa comunidade autónoma. 40 anos despois, lamentablemente, este virus persiste. Os patróns de transmisión foron mudando e as medidas de prevención tamén, pero o virus sigue presente na sociedade actual e Santiago non é allea a esta problemática. Se lemos o informe de VIH e outras infeccións de transmisión sexual en Galicia do 2023, vemos unha serie de datos que non poñen en dúbida esta problemática. Reflicte que entre 2004 e 2022 declaráronse en Galicia 3.268 novos diagnósticos de infección por VIH, sendo a provincia da Coruña cunha incidencia anual media maior á incidencia anual galega. A idade media no momento do diagnóstico ronda os 38 anos. O patrón epidemiolóxico predominante na transmisión do virus e a vía sexual. E dende 1984 a 2021 rexistráronse en Galicia un total de 3.181 mortes por VIH. Así, hoxe traemos a este pleno esta iniciativa en positivo para a adhesión de Santiago de Compostela á rede de cidades Fast Track por unha cidade libre de VIH, SIDA, outras infeccións de transmisión sexual e o estigma asociado. Trátase dunha rede internacional de concellos e unha folla de ruta estratégica para alcanzar os obxectivos de ONU-SUDA. O denominado Horizonte 95-95-95-95, é dicir, que o 95% das persoas con VIH coñezan o seu estado serolóxico, que o 95% das persoas diagnosticadas sigan un tratamento adecuado de maneira continuada, que o 95% das persoas en tratamento consigan suprimir a carga viral para que se manteñan sás e se reduzca o risco de transmisión por VIH, e que o 95% das persoas con VIH gocen de calidade de vida e vivan cero estigma e discriminación. Dende o lanzamento en 2014 desta iniciativa, moitas cidades do mundo, incluídas as cidades galegas de Vigo e a Coruña, sumáronse á Declaración de París sobre cidades de acción acelerada para acabar coa epidemia do VIH, trazando a súa folla de rutas para acelerar a resposta ao VIH para acabar co virus no 2030. O estigma relacionado co mesmo é reducir o impacto destes na calidade de vida das persoas con VIH. No 2021, a ONU publicou unha declaración política sobre o VIH, no que establece a necesidade de pasar do compromiso á acción. Así, un ano despois, no 2022, formalizouse a Declaración de Sevilla, dirixida a definir e facilitar a posición das comunidades afectadas no centro das respostas urbanas, establecendo obxectivos específicos e medibles. O obxectivo da Declaración de Sevilla é poñer fin á epidemia do VIH pensando de forma global e actuando de forma local, e pretende a adhesión das grandes cidades a esta declaración, creando un entorno equitativo e inclusivo para toda a cidadanía, incluída a máis vulnerable. Así pois, sendo Santiago de Compostela unha grande cidade, a capital de Galicia, traemos aquí esta moción para propoñer que se sume as máis de 170 cidades españolas adheridas á Declaración de Sevilla e a referida rede de cidades Fast Track por unha cidade libre de VIH. No portal web do Ministerio de Sanidade está disponible unha guía práctica publicada neste mesmo ano 2024, no que se detallan os pasos a seguir para esta adhesión. Guía na que podemos ler, abro comillas, as ciudades junto a las personas con VIH y las comunidades son las protagonistas desta estrategia e iniciativa. En palabras do coordinador comunitario desta rede en España, necesitamos curar el estigma para acabar con el virus. Así, por tanto, traballemos todos xuntos para curar o estigma, para acabar co virus. Traballemos en positivo para que a cidade de Santiago sexa protagonista e asuma o liderado na loita contra o VIH, que se converta nun referente local, autonómico, nacional e internacional neste reto. Moitas gracias. Grazas, señora Otero, polo Partido Socialista. Señora Álvarez, cando... Bo día, moitas grazas, alcaldesa. Pois, efectivamente, a iniciativa Fast Track City por unha cidade libre de VIH pois é unha rede internacional cun obxectivo claro que expuso a compañeira, que é unha resposta acelerada ante VIH, ante as infeccións tamén de transmisión sexual e unha saúde sexual a nivel municipal. O foque de España ante isto, pois desde un principio foi un enfoque de apoio
a través do Ministerio de Sanidade puxéronse a traballar nisto, facilitando o diálogo entre os diferentes actores, entre eles, pois, de maneira principal, os actores municipais. Así, na 30ª reunión da Comisión Nacional de Coordinación e Seguimento de Programas de Prevención do VIH, pois, destaca a alianza coa Federación Española de Municipios como unha fortaleza aos municipios ou como unha pieza clave para impulsar este tipo de iniciativas. Efectivamente, na página web do Ministerio de Sanidade podemos ver que son 180 entidades locais adheridas, de elas 173 entidades municipais. Añadiría tamén a necesidade de que Santiago, como dixo a compañeira, que Santiago sería importante que estuviese nesa rede tamén precisamente pola mobilidade de xente xoven que entra na nosa cidade. Por tanto, pois, dende o Grupo Municipal Socialista, pois, apoiamos esta proposta, esta moción de adhesión a esta iniciativa, en primer lugar, por un tema de sanidade pública, basicamente, pero tamén por un tema de igualdade, de promoción de igualdade e de integración social. E, ademais, tamén, pois, que é unha maneira de consolidar un marco de acción que sexa eficiente contra o VIH, enfermedades de transmisión sexual e o estigma asociado. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Ten a palabra a señora Lueiro, cando queira. Ben, pois desde este goberno temos un compromiso claro coa sanidade pública e tamén temos a convicción de que cada esforzo diario axudará a mellorar a calidade de vida das persoas que conviven co VIH e a acadar tan metas conxuntas de suprimir a epidemia. Asumimos cumprir con vistas a 2030 os obxectivos 95, 95, 95 para que as persoas diagnosticadas teñan a posibilidade de seguir un tratamento idóneo de maneira continuada e que o 95% das persoas que sigan o tratamento consigan suprimir a carga viral para manterse sás e reducir o risco de transmisión do VIH. No entanto, compre lembrarnos de que non temos competencia municipal en saúde e, aínda así, o Concello de Santiago realiza tarefas de prevención e información a través dos servizos municipais como a UMAD, que tamén inclúe nos contidos sobre a SIDA, e as enfermidades de transmisión sexual nas actividades que se ofrecen nos centros educativos da cidade. As políticas que poñemos en práctica dentro dos diferentes departamentos poñen as persoas no centro. Temos moi claro que a prevención sí é unha competencia local e dende esta tomamos e tomaremos todas as medidas necesarias para acabar cos estigmas, pois o VIH era unha enfermidade descoñecida que levou a moitas persoas a unha exclusión social que aínda segue presente. Neste sentido, o Concello de Santiago está traballando na estrategia sanitaria. Velaí o diagnóstico de saúde presentado esta semana que nos levará a ter o primeiro plan de saúde municipal e que no caso de que nos ocupa nos vai axudar a ter os coñecementos necesarios para unha transformación social positiva. Compre destacar tamén neste punto o labor das ONGs e das entidades sociais. Debemos de lembrar que foi o Goberno do PP da Xunta de Galiza que pasou de 35.000 euros a 14.000 euros a axuda para o Comité Antisida de Santiago no ano 2011, que tivo que pechar as súas portas tras 20 anos debilitando o labor de prevención e de sensibilización. Un comité que reivindicaba e demandaba a educación para a saúde, no acceso ao traballo e a necesidade de investir en campañas públicas e de sensibilización e de prevención de cara a minimizar o estigma social desta enfermidade. Mas somos conscientes de que a acción municipal nos permite ir máis alá coas entidades sociais, impulsando a formación, a concienciación e a colaboración coas institucións sanitarias para implementar medidas preventivas concretas como o diagnóstico precoz do VIH e de outras infeccións de transmisión sexual, a eliminación do estigma e a discriminación. En definitiva, rachar coas barreiras, poñer o dispor da veciñanza recursos, redes de apoio e boas prácticas son os obxectivos deste goberno. Por todo isto, e porque a saúde é un dereito, o noso voto será favorable. Grazas, señora Loeiro. Tempo para a réplica para a señora Otero, cando queira. Bo día a todos e a todas outra vez. Señora Loeiro, recoméndolle as palabras do seu compañeiro de vivir no presente e non no pasado. Moitas gracias a todos por o apoio a esta moción. Agardamos que non quede en papel mollado, simplemente reflectido nas actas deste pleno. Traballemos, por tanto, para que por este reto en común, frear as infeccións e acabar co VIH no 2030.
Acaba a miña intervención facendo referencia a unhas palabras do coordinador da rede Fast Track en España. La respuesta al VIH ha sido uno de los éxitos clínicos más importantes de la humanidad, pero tamén uno de los mayores fracasos sociales e comunitarios. Por tanto, vivamos e traballemos en positivo. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Señora Álvarez. Engadir pois que a iniciativas como estas calquera logro que se poda obter cara á prevención do VIH, cara fronte ás enfermedades de transmisión sexual, pois esan benvidas e tamén pois que é unha maneira de demostrar que tamén desde iniciativas municipais hai unha forza pola que se pode impulsar dunha maneira conxunta. Bo Nadal a todos, feliz ano e nada máis, grazas. Grazas, señora Álvarez. Señora Lueiro. Sí, dicirlle a señor Otero que compre coñecer o pasado para non cometer os mesmos erros no futuro. E dito isto, desexo a toda a corporación moitísima saúde e moito humor para 2025. Grazas, señora Lueiro. Pasamos á votación. Perdón. Espera que poño un minuto. Cando queira. Nada, por a miña parte, reiterar as gracias por apoiar a moción, desearvos a todos feliz Nadal tamén e que podemos presentar unha moción para o ano que ven o do amigo invisible para ver se así a educación e o respeto entre todos pois se fortalece. Moitas gracias a todos. Grazas, señora Otero. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Partido Popular para a adhesión de Santiago de Compostela á rede de cidades Fast Track por unha cidade libre de VIH-Sida. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos á seguinte moción do Partido Popular para solicitar unha maior difusión da programación cultural no Concello de Santiago. Señora Balear Tondat, cando queira. Bo día a todas e a todos novamente. Aínda non hai un mes que vimos de clausurar a 38ª edición de Cine Europa e gustaríame facer unha referencia ao filme Casino e a Robert De Niro. De Niro dicía que hai tres formas de facer as cousas: a correcta, a incorrecta e a miña. Polo tanto, como este é o meu turno da palabra, iremos coa miña. Ademais, estamos en vésperas do Nadal e iso debería notarse no ton e no contido da intervención. Alén disto, se mo permiten, hoxe, como lles dicía antes, é o día 19, e o 19, na táboa periódica dos elementos, é o potasio. E eu, ao preparar esta intervención, pensei no potasio. O potasio serve para manter o equilibrio normal da auga, o equilibrio osmótico entre as células e o equilibrio no pH do organismo. O potasio está involucrado na contracción muscular e na actividade neuromuscular, ou sexa que no cerebro e no corazón, no punto de equilibrio, no punto óptimo. O potasio debería ser, polo tanto, un elemento clave na propia táboa periódica deste órgano municipal. Sinalaba o cardeal Mazarino, que asesorou a Richelieu, tanto en asuntos políticos como culturais, que hai un arte para saber pedir. Mazarino dicía: procura que as túas peticións non provoquen a ruína do teu benfeitor, nin exixan destes sacrificios excesivos. Para presentar unha petición hai que saber elixir o momento. E ademais recomendaba que acomodemos a nosa conducta e as nosas palabras aquel co que estás en tratos. Os avaros fálalles de perdas e ganancias, os devotos de Deus e da súa excelsa gloria, e os mozos vaidosos dos éxitos probables e das humillacións posibles. Por iso, esta moción que traemos diante deste órgano non inclúe nada que non recollan expresamente os programas electorais dos grupos que conforman o goberno municipal. O Bloque Nacionalista Galego, no seu programa electoral, dicía no apartado Compostela Celeste que apostaba e defendía a promoción, divulgación e impulso e a creación da cultura. No apartado Unha cidade única con proxectos singulares, dicía expresamente que quería que Compostela fora un polo de atracción das novidades de cultura universal. No apartado Unha cultura integrada e coordinada para sumar forzas, falaba de mellorar, dicía expresamente mellorar as canles de información e comunicación hoxe existentes, tanto coa potenciación do portal compostelacultura.gal como pola posta en marcha de novas fórmulas como pantallas electrónicas, axendas en locais que garantan unha información e unha comunicación máis completas e fluídas, ademais de falar da cooperación da multiplicidade de iniciativas culturais que se dan en Compostela. Compostela Aberta, pola súa banda, no seu programa electoral, recollía literalmente estes puntos. No punto 17, a cultura importa, na medida 237, decía que recuperaremos a Compostelanea como unha axenda cultural que recolla a programación cultural de Santiago de Compostela, tanto a institucional como a de iniciativa privada ou social.
tamén na medida 247, falaba da necesidade de fomentar o ecosistema cultural e da necesidade de organizar festivais e eventos de grande impacto que realicen axentes culturais privados. E no apartado 18, relativo ás festas importan, sinalaba a necesidade de que o multiusos de SAR se convertese novamente en escenario de grandes eventos culturais para que Santiago volva a ser referente nas iras de artistas internacionais. Como dicía, o que estamos a pedir non lle resultará extraño a ningún grupo e, ademais, uns cunha redacción e outros con outra, todos incluímos nos nosos programas electorais a necesidade dunha xenda cultural e de traballar para garantir unha maior difusión na programación cultural no Concello de Santiago. Probablemente para uns a programación ambiciosa, a vanguarda, o impulso e a idea de que Santiago sexa un referente vaya nunha dirección e para outros noutra, pero en todos os programas se repiten estas ideas e todos coincidimos en que é unha mágoa que a veciñanza non sexa quen de coñecer as actividades culturais que teñen lugar no noso Concello. É certo que poden descubrilas a través do xornal, da páxina web compostelacultura.gal. Rematado o tempo. Sí, por favor, son uns segundiños. Da páxina web do Concello, da páxina web da Taquilla, da páxina web da Cidade da Cultura, da páxina web da Sala Capitole, de outras salas, do programa de Nadal que están a repartir, do Facebook, das redes sociais, do Facebook de algún xornalista como Ramón Castro, pero tamén é certo que poderíamos, insisto, poñérllelo algo máis doado, sobre todo porque, como di a alcaldesa en varias ocasións, é unha mágoa que por descoñecemento non asistan e, ademais, porque non poden amar, que isto é o que di a alcaldesa, o que non coñecen, nin defender o que non aman. Moitas grazas e bo Nadal para todos. Grazas, aínda vai ter tempo de réplica para desexar o bo Nadal outra vez. Polo Grupo Municipal Socialista, señora Rosón, cando que. Bueno, moi bo día, despois desta fantástica intervención da señora, da compañeira María Baleato. Bueno, quero decir que votaremos a favor desta moción. Creo que, aínda que creo que na exposición de motivos esquecese e non fai referencia de outra axenda municipal, a da web de Santiago Turismo, unha axenda que leva funcionando moitos anos, e que frente as plataformas e a axenda de Compostela Cultura e a axenda C, en dúas plataformas centradas basicamente na programación cultural que xenera o Concello, a Axenda de Turismo de Santiago incorpora case todo o que a oferta cultural de Santiago de Compostela. Pero, aínda así, penso que sí, que é necesario é preciso unha axenda completa, pero tamén lle digo que non é fácil. Eu que pertenzo ao mundo cultural, xestiono dende outra administración, cultura, foron moitísimos os intentos que fixemos non únicamente por esa axenda, senón por organizarnos, por coordinarnos, por non pisarnos, porque esta é unha cidade que ten a escala que ten e son moitas as propostas, afortunadamente, de actividades no ámbito da cultura. Non é fácil porque a recompilación, a sistematización, a homoxenización para a posterior publicación require dun esforzo moi grande, enorme, diría eu, require tamén de moita planificación, suficiente para que se poda facer esa divulgación, esa difusión, e non todos, e non únicamente do Concello de Santiago, senón de todos os axentes que operan en cultura na nosa cidade, e iso é moi complicado tendo en conta tamén a situación precaria na que vivimos de alguna maneira todos, non? Polo tanto, penso que sí que é un reto importante. Eu, como responsable no anterior mandato de Cultura, comprometínme así no ano 22, como consecuencia dunha moción de Compostela Aberta. Nese momento estábamos centrados en outras cuestións que tiñan que ver co impulso que necesitábamos e o apoio que necesitábamos darlle a todo o colectivo cultural da nosa cidade por razóns obvias. Estábamos na época post-Covid e estivemos centrados fundamentalmente no traballo para xerar traballo para estes colectivos, compañías e demais, e nas axudas. En todo caso, reitero o apoio a esta moción. Nada máis e moitas gracias,
Como non creo que teña que intervir, ao mellor teño que facelo, pero en todo caso tamén moita alegría e moi bo Nadal para todas e todos, así o desexo realmente, e por suposto tamén para todas as persoas que nos seguen a través do streaming. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra a señora Louzao. Bueno, moi bo día de novo. Permítanme expresar o enorme desconcerto tras a lectura da moción que denota un fondo de descoñecemento non só das canles e vías de difusión da Concellería de Capital Cultural e do Concello, senón tamén da complexidade, amplitude e riqueza da súa programación cultural, e tamén o desconcerto pola introdución do potasio nesta intervención. Dende logo, nunha contorna tan cambiante como a comunicación, que algo coñezo, precisas unha actualización constante e sempre hai marxe de mellora. Desde este Goberno, e constame que desde todo o persoal do Departamento de Cultura sempre estaremos abertas ás propostas para implementar cambios cara a un mellor diálogo coa cidadanía e, ademais, como lembraba vostede, vai nos nosos programas electorais. Pero confiamos tamén en que esas propostas se fagan dende o rigor e con ánimo construtivo, algo do que me vai perdoar a compañeira María Baleato, o texto de introdución desta moción, ao que non fixo moita referencia agora, carece. Neste texto, a concelleira demanda unha maior difusión da programación cultural do Concello de Santiago, suxerindo que non está á altura da cidade da Coruña, que asegura chega a toda a veciñanza e mesmo a todas as galegas e galegos, e achega como toda proba unha cuestionable comparativa dos concertos programados entre novembro e decembro en ambas as dúas cidades. Digo cuestionable porque, como exemplo desa, ao seu criterio ben difundida programación cultural coruñesa, non é quen de propor sequera unha decena de concertos, mentres que da Axenda Compostela cita 26 espectáculos. A marxe deste paradoxo argumental, a proposta é desconcertante por outros motivos. Confeso que despois dunha detida lectura varias veces da moción, seguía sen saber moi ben que quería transmitir con ese listado. Agardaba que non lo aclarase aquí, pero tampouco o fixo. O único que nos di é que o introduce para ilustrar a moción. Non sei se porque lle parecía que o texto era moi breve, se para dicir que hai máis concertos en Santiago que en Coruña, pero que non nos enteramos, se para dicir que lle gustan máis os de Coruña que os de Santiago. De verdade, con franqueza, dígolle que non me quedou claro. Ademais, é bastante sorpresiva a relación de concertos proposta, pois mestura de forma indiscriminada concertos de iniciativa privada, a maioría con outras propostas que forman parte da programación desenvolvidas desde institucións. E non sabemos se por descoñecemento nesa relación de concertos evita citar eventos capitais na programación musical desenvolvida desde esta Concellería, como é o caso ou desde outras áreas, como a Real Filarmonía de Galicia, a Banda Municipal, o Ciclo Contemporáneas, a extensa programación musical do Nadal ou as do recente Mercado da Estrela. Tamén resulta desconcertante a súa suxestión para mellorar as canles de información da programación cultural nas que aposta por introducir como novidade ferramentas que veñen sendo empregadas desde hai anos. Eu non vou intentar darlle ningún curso de comunicación ao estilo do que fixo vostede na anterior intervención, pois non é a miña forma de entender este pleno, nin sequera a vida, pero sí lle vou intentar aclarar, se mo permite, algunha cuestión. A concelleira apunta que os filtros agora existentes na web do Concello poderían facilitar a busca dos eventos culturais, pero parece descoñecer que a web de Compostela Cultura permite este filtrado dende 2018 e que dende 2019 conta cun boletín electrónico que envía puntualmente a axenda semanal a todas as persoas suscritas. A información está na web de Compostela Cultura e tamén, como dicía a compañera Mercedes Rosón, na web de santiagoturismo.com, onde, ademais da programación musical que desenvolve o Concello, engádense todos os espectáculos promovidos por todas as demais institucións e entidades da cidade. E todas aquelas persoas que prefiran unha información directa e non por medios electrónicos poden achegarse á Zona C, punto de información cultural, que é un espazo que está aberto dende o 2021 na Praza de Cervantes, na antiga Casa do Concello, onde ademais poden consultar a información, recoller os folletos ou mercar entradas, algo que tamén se pode facer tanto no Auditorio de Galicia como no Teatro Principal os días que hai evento. Descónteme da segunda quenda, por favor. E tamén levamos estes esforzos ao digital, non nomea vostede as redes sociais constantemente actualizadas. Volvendo á comparativa coa cidade da Coruña, na que puxo vostede o foco, non é para nada a intención desta concelleira facelo, permítame indicarlle que superan, nalgún caso, nun 1.000.000 ou 2, o número de persoas seguidoras dos mesmos perfis de cultura da Coruña, algo especialmente destacado se temos en conta que o censo de habitantes da cidade herculina dobra amplamente o de Compostela. Os datos están aí, se quere pasollos despois por non aburrir.
Ademais, esta programación trasládase aos medios de comunicación nun diálogo fluido e constante, roldas de prensa, notas, convocatorias, entrevistas e demais. Por iso, malia estar sempre a analizar posibilidades de mellora e agradecer as que se nos achegan, confiamos enormemente no labor que desenvolve o persoal de programación e comunicación da Concellería e do Concello. Remato dicindo que, grazas a esa labor, é posible que neste mesmo mes, en menos de 24 horas da súa posta a venda, se esgotasen as entradas para 1936, unha obra teatral que teremos no mes de abril, que haxa preto de 200 vendidas para Poncia no mes de maio, que se enchese a Sala das Máquinas coa presentación de La Fábrica Iluminata ou que xa case non queden entradas para o Concerto de Reis da Real Filarmonía. E dígolle máis, antonte anunciamos unha nova función de 1936, dado o éxito, e hoxe, cando se activaron as vendas, despachamos máis de 300 entradas en 10 minutos. Neste momento van máis de 600 de xente que chamou incluso desde Asturias, desde fora de Galiza, para decir que viría. Falolle de datos de asistencia, non de impresións, que parecen contradicir a súa percepción sobre a falta de acceso da cidadanía á información arredor da programación cultural. Moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Ten agora 40 segundos menos, cando chega a 40 segundos debería parar. Vale, cando queira, señora Valento. Grazas, presidenta. Agradezolle a señora Louzao a súa explicación. Por suposto que eu non son unha experta en comunicación, nin tampouco veño aquí a dar ninguna lección. Eu simplemente son administrativista, en este momento concelleira elixida polos veciños de Santiago, nada máis. Igual que me explicou a min, pois isto será moi bo para todos os veciños, porque así non só eu terei coñecemento do que hai, sino que eles tamén poderán coñecelo, porque así yo lo trasladarei. Moitísimas gracias, señora Rosón, porque probablemente coa súa explicación, pois poidamos entender moitísimo máis a complexidade que hai na coordinación e pois ter a información e que se poida actualizar. Agradezo yo moitísimo. E, ademais, para rematar, non é o meu obxectivo compararnos en absoluto ca cidade da Coruña, porque Santiago é 1000 veces mellor que a cidade da Coruña. Simplemente yo poñía como exemplo de xira dos artistas internacionais, nada máis. Moitas grazas e bo Nadal a todos. Grazas, señora Rosón, non sei se quere comentar algo. Non, ten 30 segundos, señora Louzao. Nada, simplemente engadir que votaremos a favor, que antes non o dixen, pois por como lle decía, queremos seguir mellorando tanto na comunicación como en todos os demais aspectos do departamento. Moitas grazas. Grazas, pois pasamos á votación, se lle parece, señor secretario. Moción presentada polo Partido Popular para solicitar unha maior difusión da programación cultural no Concello. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Moi ben, pois imos coa derradeira das mocións do día de hoxe. É unha moción do Grupo Municipal Socialista para a sustitución do patio cuberto do Centro de Educación Infantil e Primaria das Fontiñas por un pabillón deportivo. Unha moción que ten unha emenda conxunta do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela aberta e que defende a señora Abal, polo que vexo, non? Moi ben, pois cando queira. Bueno, moitas gracias, alcaldesa. Bueno, pois acabamos este pleno con algo realmente pois moi importante. É moi importante porque afecta directamente e de xeito inmediato pois a veciñanza de Santiago de Compostela, non só na zona de Fontiñas, sino me atrevería a decir a práctica totalidade do Concello polo uso que se fai destas instalacións, porque o patio de coberto do Centro de Educación Infantil e Primaria das Fontiñas é unha infraestructura esencial para o Concello. É esencial desde o punto de vista educativo, desde o punto de vista da conciliación ou desde o punto de vista deportivo. Como ben puxo de manifesto Catuxa Lombao, secretaria da AMPA Fontela do Centro de Educación Infantil e Primaria das Fontiñas, durante o horario lectivo emprégase como espacio da asignatura de Educación Física e como espazo de recreo, e fora o horario lectivo emprégase como espazo para o seu uso tras o servicio de comedor escolar ou como espazo para realizar nel as actividades extraescolares que organiza a AMPA, pois o judo, patinaxe, baloncesto. Diariamente, máis de 400 nenas e nenos empregan esta instalación, ou máis ben, diría, intentan empregar esta instalación, porque o certo é que a realidade pon claramente de manifesto que basta que caian 4 gotas para que o pabillón quede totalmente inutilizado e totalmente impracticable. Decimos o das 4 gotas porque se ven durante o mes de outubro, durante o cal asistimos a titulares tales como las goteras reinventan el baloncesto en Fontiñas, en Santiago xogamos sen correr, eran algúns dos titulares
mes de outubro, no que houve intensas choivas, a verdade, houve importantes períodos de intensas choivas. Onte, día 18 de decembro, no que choveu algo, pero miudiño, sen especial intensidade, o Clube de Baloncesto ADB de Fontiñas tivo que suspender os adestramentos neste pabillón. As consecuencias desta situación, pois deixar de impartir clases de educación física, nenas e nenos mollados, logo do recreo ou do comedor, suspensión das actividades extraescolares pola imposibilidade de realizalas, con serias e negativas consecuencias na conciliación das familias usuarias do pabillón. Recordemos, como ben nos indicou ao inicio desta sesión a secretaria da AMPA Fontela de Fontiñas, que onte, como xa puxemos de manifesto, o Clube ADB de Fontiñas tivo que anunciar, tuvo que comunicar aos pais cunha hora de antelación que se cancelaba a actividade extraescolar de baloncesto no pabillón, con serias consecuencias pois na conciliación das familias usuarias do servizo. Cada vez, cada día que pasa, cada minuto que pasa, son máis evidentes os problemas dos que adoece o equipamento. Charcos, goteiras, humidades, problemas que fan que a práctica de calquera dinámica se converta en actividade de risco debido ás altas probabilidades de escorregar e sufrir caídas. Os problemas do patio cuberto non se poden resolver con simples actuacións de mantemento, xa que afectan a estrutura da instalación. Requírese unha actuación máis ambiciosa por parte das administracións públicas. É evidente que hai que sustituir o patio cuberto das Fontiñas por un pabellón que atenda ás necesidades educativas, ás necesidades de conciliación e tamén ás necesidades deportivas, que son moi importantes. As administracións públicas con competencia na materia, que é o Concello e a Xunta de Galicia, debemos tomar cartas no asunto, xa que a instalación tal e como está pois representa un serio risco tanto para a realización de actividades escolares como extraescolares, polo que non debemos seguir mirando para outro lado. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal Socialista solicita ao Pleno da Corporación Municipal de Santiago a adopción do seguinte acordo: instar ao Concello de Santiago e a Xunta de Galicia a que conveñan de xeito inmediato, en todo caso, durante o primeiro trimestre do ano 2025, as actuacións necesarias para a sustitución do patio cuberto do pabellón das Fontiñas por un pabellón polideportivo con indicación clara dos plazos de execución, da actuación e das obrigas asumidas por cada unha das partes. Quíteme da seguinte intervención, alcaldesa, en relación coa emenda de sustitución e de adición que propón o Grupo de Goberno. Non estamos de acordo, xa llo manifestamos a concelleira de Educación, en este caso, porque realmente é evidente que hai que sustituir o patio cuberto e que hai que tomar medidas e hai que tomar cartas xa no asunto, porque está claro que o patio cuberto tal e como está pois non sirve para atender as demandas, insisto, demandas educativas, demandas de conciliación e demandas deportivas en esta zona e en todo o Concello de Santiago. Grazas, señora Váltera. Un minuto menos, ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Bueno, bo día de novo. Gustaríame comezar a miña intervención facendo miña unha frase que empregan na súa exposición de motivos e que creo que resume a perfección a problemática da que fala esta moción. Os problemas do patio cuberto non se poden resolver con simples actuacións de mantemento, xa que afectan a estrutura da instalación. Lamentamos que a Xunta de Galicia teña un equipamento educativo nas condicións nas que se atopa o patio cuberto do CEIP das Fontiñas, unhas condicións que implican, xa o dixo vostede, que o alumnado do centro faga educación física nun espazo cheo de goteiras e con graves problemas de condensación, e que, como ben indican tamén vostedes na súa moción, as actividades extraescolares que ali se desenvolven se vexan afectadas para se realizaren en condicións adecuadas. Mais tamén lamentamos que unha vez máis o Grupo Municipal Socialista elixa traer a este pleno como exixencia ao Goberno Municipal unha cuestión que é competencia da Xunta de Galicia, como xa ten feito noutras ocasións en relacións con temas educativos ou sanitarios, xa que precisamente a Xunta delega, por acción ou por omisión, moitas competencias nos concellos que supoñen para as administracións locais unha altísima presión orzamentaria e de tramitación administrativa que non debemos aceptar sen máis desde os concellos.
En todo caso, dado que temos coñecemento da situación deste espazo educativo, nós trasladamos a Xunta en todas as reunións que mantivemos co xefe territorial de Educación, como seguro que fixeron vostedes no anterior mandato, que é necesario acometer actuacións de carácter estructural neste espazo para garantir que sexa apto para acoller actividade físico-deportiva, tanto a que se realiza no marco da materia de educación física en horario lectivo como nas actividades extraescolares que ali se desenvolven. Mentres nós desenvolvemos as actuacións de mantemento ordinario que nos competen, como a limpeza de canalóns, hai outras eivas que non se solucionan con intervencións de conservación, que son as que lle competen a esta administración local, as de conservación, non as outras. Entendemos que iso é o verdadeiramente urxente e que todas estaremos de acordo en exixirlle á administración educativa que corrixa as gravísimas eivas estruturais que sofre este espazo, onde o alumnado do CEIP das Fontiñas, lembremos, ten a súa aula de educación física. Por outra banda, podemos falar dun segundo elemento que introducen na moción e que se corresponde cunha liña na que vimos traballando desde hai tempo e que implicaría, no medio prazo, actuar neste patio cuberto para habilitalo como instalación deportiva, que non pabillón. Ao longo dos últimos meses traballamos en coordinación entre os departamentos municipais de Educación, Deportes e Obras para valorar o estado actual da instalación e as actuacións que serían necesarias para ese acondicionamento como unha futura instalación de uso deportivo. Para quen non coñeza o espazo, trátase dunha infraestrutura que necesita, cando menos, intervencións importantes en 3 elementos fundamentais. Precisa cambiar o pavimento, reforzar a estrutura da cuberta e mudar o sistema de iluminación, alén da dotación de equipo deportivo como as canastras. Aínda que inicialmente se valoraba que quizáis as necesidades máis urxentes se poderían atender cunha actuación menor por volta duns 40.000 euros, a estimación a que se chegou nestas xuntanzas de coordinación coa opinión experta do Departamento de Obras e cunha visión integral é maior e require dun estudo detallado. Desde o Concello interésanos claramente, evidentemente, que se desenvolva esta actuación. En primeiro lugar, porque melloraría as condicións obxectivas da aula educativa para os nenos e nenas do CEIP das Fontiñas. Pero tamén porque contar cun espazo, e tamén en horario lectivo e en actividades extraescolares, pero tamén porque contar cun espazo en condicións suporía, como dicíamos, a posibilidade de sumalo á rede de instalacións deportivas municipais. Malia, por iso facía o matiz de pabillón, que non cumprise cos requisitos para acoller competicións ou actividades con público, sí que facilitaría o reparto de espazos de adestramento para os clubes de base. Agora mesmo, xa que non se trata dunha instalación deportiva, o Concello, résteme, por favor, da seguinte intervención, en particular, o Departamento de Deportes non pode contar, como sabe vostede, con este espazo para o reparto de horas de instalacións que se ofrecen ás diferentes entidades deportivas compostelas. É por iso que, despois de ter analizado entre os Departamentos de Educación, Deportes e Obras o estado da instalación, as necesidades e as súas posibilidades, e concordando ao 100% que é moi necesario actuar para garantir condicións de uso do espazo, demos un paso adiante e tomamos a iniciativa de redactar un anteproxecto para presentarlle á Xunta de Galicia. Daremoslle así unha parte do traballo feito e facilitaremos o camiño para que por primeira vez en máis dunha década realice algún investimento deportivo en Santiago. De todos os xeitos, mentres nós realizamos ese traballo propositivo e o tempo que seguimos desenvolvendo a nosa labor de conservación e mantemento ordinario, creemos que é responsabilidade desta corporación apoiar a moción coas emendas que presentamos para que con urxencia se lle reitere de novo e en nome do Pleno esta vez a petición que xa se lle formulou á Xunta de Galicia en moitas ocasións para que actúe nesta instalación educativa e corrixa unhas deficiencias das que ten perfecto coñecemento e que competen á Administración Educativa que é da Xunta. Moitas grazas. Moitas grazas tamén será un minuto menos. Ten a palabra o señor Ben polo Partido Popular, cando queira. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. Bueno, yo lo primero que tengo que decir es que entiendo perfectamente la intervención de Katusha Lombao como madre de usuarios de la pista, pues que quieran las mejores instalaciones posibles para sus hijos, como todos los padres queremos las mejores instalaciones posibles para los nuestros, ¿no? Ahora bien, la iniciativa que trae el Partido Socialista, a mi juicio, tiene dos palabras que la definen, y siento mucho lo que voy a decir, que es una iniciativa insolvente y una iniciativa incoherente. Me explico. Insolvente porque ustedes hasta hace un año y medio formaban parte del Gobierno de Santiago. La pregunta es, ¿qué peticiones han hecho ustedes para este cambio de este patio cubierto en Fontiñas? ¿Qué actuaciones hicieron en el mantenimiento del mismo? Las goteras han empezado en estos últimos 6 meses, el pavimento está mal desde hace 3 meses, no estaba exactamente igual de mal hace año y medio, 2 años y medio, 3 años y medio. Katusha dijo antes, Katusha ha dicho antes que hace 10 años que los problemas están ahí. Afecta a varios gobiernos, ¿no? Y digo que es incoherente
la propuesta porque ustedes han negociado los presupuestos en vigor, que están ahora mismo en vigor en el Ayuntamiento de Santiago, con el Gobierno del BNG. En algún momento impusieron como línea roja esta actuación en Fontiñas. Pregunto, a día de hoy, según hemos visto en prensa, espero que así sea, están negociando los presupuestos del año 25 con el Gobierno local. ¿Va a ser una línea roja para ustedes el cambio o el arreglo de este patio cubierta o que se cambie en un pabellón? Esa es la pregunta que yo tengo que hacer. Es decir, porque en política las palabras tienen que acompasarse con los hechos, si no, al final, pues yo creo que además ustedes, y usted en concreto, señor Abal, debería saber y sabe mejor que nadie que la acción de gobierno es la de priorizar. Sabe que el presupuesto de gastos es finito y que las necesidades que hay en toda la ciudad, podemos decir, no digo que sean infinitas, pero son inabarcables por un presupuesto, incluso en un mandato. Eso es así, hay que reconocerlo. La cuestión es que hay que priorizar y ejecutar lo priorizado. Y aquí les tengo que hacer un apunte, ya que tanto menciona la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia destina más del 75% de su presupuesto a la política de las personas. Sanidad, política social y educación. Más del 75% del presupuesto de gastos. ¿Saben ustedes cuánto ejecuta del presupuesto la Xunta de Galicia, el presupuesto de gastos? Más del 99% del presupuesto de gastos. Es decir, las prioridades que la Xunta asume, las ejecuta. Los recursos a disposición de los que dirigen la Xunta de Galicia, los ejecutan. Ustedes pueden no coincidir con las prioridades que el Gobierno de la Xunta tiene, pero ellos ejecutan las prioridades que aprueban cada presupuesto, que, por cierto, va a entrar en vigor el 1 de enero y que debía de valer de aprendizaje para algunos, ¿no? El presupuesto de la Xunta es así. El presupuesto, pero bueno, en la Diputación, por ejemplo, se ejecuta el 40% del presupuesto de gastos, 315 millones de euros en el banco. Aquí veremos cuál es el grado de ejecución del presupuesto de gastos, pero yo creo que no va a ser superior al 40% de la Diputación. Y eso trae consigo 50 millones de euros en el banco. Esa es la realidad. Los políticos tenemos que dedicarnos a ejecutar los recursos que tenemos a disposición, porque a veces entra la confusión de decir, oiga, usted tiene unos recursos, necesitamos más dinero, pero ¿más dinero para qué? Para atragantarse con él, ¿no? Entonces usted ha hablado con el jefe territorial o con la delegación, yo he hablado con el jefe territorial de Educación y me ha dicho lo siguiente, que las peticiones que le constan del equipo directivo del colegio, al que también hay que escuchar, no solo a la AMPA, que respetamos y agradecemos muchísimo trabajo, son las siguientes: mejoras de las puertas automáticas, subsanar la entrada de aguas a la biblioteca y al almacén, mejorar las aceras perimetrales, adaptación de la entrada por la calle Luxemburgo y en el patio cubierto mejora del pavimento y la construcción de unas gradas. Estas son las peticiones que tiene el equipo directivo de Fontiñas. Oiga, entonces yo entiendo que esto ojalá sea atendido a la mayor brevedad y le voy a decir una cosa, ojalá todos los CIEs y todos los CEP tuvieran un pabellón a disposición, ojalá. Y ya no digo solo eso, ojalá los pabellones que hay ahora mismo en los TEI de Santiago estuvieran en condiciones óptimas de uso o por lo menos decentes de uso, que a veces son lamentables en el estado en el que están. Entonces, ojalá llegue algún día que haya posibilidades para que, me des cuenta, por favor, para que todos los colegios, CEIP e IES tengan pabellones, tengan a disposición de la comunidad educativa y también de los clubes deportivos de Santiago, pero a día de hoy pues los recursos no son suficientes para todo eso y nosotros, entendiendo la propuesta o la intervención de doña Catuxa Lombao, siendo menos comprensivos con la iniciativa del PSOE, repito, por incoherente e insolvente en este caso, por esta cuestión, nosotros nos vamos a abstener. Nada más y gracias. Gracias, tamén terá un minuto menos. Temos un minuto para todo o mundo. Señora Abal, cando queira. A verdade é que me deixa bastante sorprendido porque non acabo de entender, empezo polo Grupo Municipal do Partido Popular a súa intervención. Nós durante o pasado mandato fixemos moitas outras cuestións en materia de educación e en materia deportiva tamén, pero sobre todo en materia de educación fixemos e abordamos moitas cuestións e non puidemos concluirlas todas, a verdade. E a necesidade en Fontiñas é evidente, senón pase por ali. A competencia esencial é da Xunta de Galicia. Sí. Dende o Grupo Socialista entendemos que o Goberno municipal ten que tomar a iniciativa ao respecto, porque a Xunta de Galicia, o Partido Popular, en isto non está ni se lle espera.
e é evidente, a pesar, insistimos, das importantes necesidades, e non só en materia deportiva, que son moi evidentes e que me imagino que teremos moito tempo de abordar ao largo desta legislatura as importantes necesidades de investimento por parte da Xunta de Galicia en materia deportiva, pero sino tamén, en este caso, en materia educativa. En materia educativa. Co cal, pois, dito isto, si nos pasamos, estamos todo o tempo pasándonos a pelota duns a outros, que é o que estamos facendo, o goberno do local está pasando, neste caso, o Partido Popular, e o Partido Popular está pasando o goberno, non se soluciona o problema, e hai que solucionar o problema. Non faga que caia este espírito navideño e faga caso cando se lle diande, faga un favor. Pero precisamente porque non decaia o espírito navideño e seamos un pouquiño consecuentes moitas veces co que decimos polas rúas e atendamos unha necesidade que é bastante evidente. Feliz Nadal, evidentemente. Non é moi de recibo. Un minuto tamén para a señora Louzao, pero tamén terá que ser permisiva, non? Non pasa nada, vou intentar ser breve. Non é unha cuestión de pasarse a pelota, señora Val, sabio vostede, é unha competencia 100% da Xunta, se nin sequera o PP indica que non é unha competencia deles, é dicir, asumamos cada un as nosas competencias e fagamos o traballo que temos que facer. Señor Ben, o xefe territorial é perfectamente coñecedor e además constame que é unha persona con memoria. Anos e anos e anos. Houbo durante moitos anos unha profesora de educación física especialmente insistente. Cada vez que se lle falaba do Colexio das Fontiñas xa era como outra vez, perfectamente coñecedor, que non nos diga agora que o director non lle pasou esa información, e supoño que lerá a prensa tamén. Entón é unha mágoa que non este aquí a señora Lombao para escoitarlle decir a vostede que o director non o comunicou. É dicir, pareceme que un pouco eso sí que é pasar a pelota. Nós, como sempre, temos a vontade de colaborar coas distintas administracións, vamos a facer algo que non nos compete, que é ese anteproxecto, que non é competencia nosa, pero unha vez máis, como pasou coa taxa, vamos a intentar adiantarlle o traballo á Xunta e estamos seguras de que por fin saldará esa débeda que ten coa cidadanía compostelá e que o ano que ven levará a cabo este investimento. Moitas grazas. Grazas, señor Ben, tamén o seu minuto. Gracias. La pregunta que me hago es, ¿cuál es el técnico que ha acreditado y certificado que los daños que tiene el patio cubierto son estructurales y no son por falta de mantenimiento a lo largo de estos últimos años? La siguiente pregunta es, ¿qué actuaciones de mantenimiento se hicieron en los últimos años? ¿Limpiar los canalones, nada más? Esa es la pregunta que me hago yo. Si usted cree que el mantenimiento de un patio cubierto es características, limpiar los canalones, pues yo creo que usted realmente, como dice aquella canción, no hemos entendido nada. Entonces yo le recomiendo de verdad que hagan ustedes las labores de mantenimiento, no solo en este patio cubierto, no solo en este CEP, en otros muchos, que llevamos años hablando del tejado, estuvimos años hablando del tejado de Quiroga Palacio, estuvimos años hablando de tantas cosas de forma reiterada y finalmente son anuncios, parola y no se resuelve nada. En todo caso, yo voy a cumplir con la señora San Martín, voy a acabar en plazo y tiempo, os deseo a todos una feliz Navidad, unas felices fiestas y que disfrutéis lo más posible con la gente a la que queréis y un feliz año 25. Gracias. Moitas grazas, señor Ben. Pasamos á votación entendendo que non se admite a emenda. Pasamos á votación cando queira, señor secretario. Moción presentada polo PSDG-PSOE para a sustitución do patio cuberto do Centro de Educación Infantil e Primaria das Fontiñas por un pabillón deportivo. Votos a favor, grupos municipais, Partido Socialista, votos en contra, non hai, abstencións, grupos municipais, Partido Popular, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pois agora sí que imos rematar esta sesión e imos unirnos ás celebracións de que todo o mundo teña moi boas festas. Verémonos na programación intensa de Nadal anunciada por todos os lugares e tamén na programación de actividades que organiza o propio Concello. Moi boas festas e moi boa entrada de ano para todo o mundo.